comeza no punto 1 pola aprobación se procede da acta correspondente a sesión ordinaria do día 21 de xaneiro de 2016. Señor Cela, vou engadir. Paco Reyes. Sí, perdón, señor alcalde, que na página 24, no segundo parágrafo, na liña 9, onde pon dunha cidade de residencia, non é residente, sino resilente con ele, un significado diferente, como iso digo. O que sí quero coñecemento a persoa ou persoas que teñen que facer a transición de todo isto, porque claramente este tema foi por toda a seguridade do problema de edición miña, e a verdade é que en todo esta cantidade de páxinas que teñen que transcribir, a verdade é que soamente un problema que ademais con toda a seguridade de culpa de quien nos expresou, pois o mínimo é recoñecerles o traballo que fan. Muchas gracias. Ocurre que un autoforzamento de buen ordenamento. Seguro que fue una autocorrección. Muchas gracias. Señor Agustín Hernández, daré acta. Unha cuestión, claro, non sei se temos que adoptar un minuto de silencio de acordo co o tema das de xénero. Sí, sí. Agradezo o recordatorio. Imos a manter un minuto de silencio. De seguir para orde do día, como sabedes, dentro do día hai unha moción para debatir os plenos e con ese tema a tratar hai unha petición do presidente da Asociación de Nais e Pais da AMPA do CIP de Lamas de Abade para intervir no pleno, por lo tanto imos a facer o que imos facendo nos últimos plenos, que permitir ao representante Antonio Barros a súa intervención e logo cando toque, que será despois do que é a orde do día ordinaria na agenda de mocións, pois poder debatir a moción correspondente. Antonio, non sei se prefires vir para aquí, para o micro libre e intervir, eu creo que ou co micro, como se aquí máis cómodo. Boa tarde. Creo que a agenda son 3 minutos, non? De maneira posible. De acordo. Primeiro agradecervos a que nos permitiredes vir aquí, e eu non veño só a falar en nome da AMPA de Lamas de Abade, veño tamén a falar en nome da Asociación de Nais e Pais e da Xunta Directiva da Escola Infantil Raiola, do Consello Escolar de Lamas de Abade, da Asociación de Veciños de Angrois, de Marrozo, do Castilleiriño e do Eixo, que mostraron, igual que esta corporación, sensibilidade a esta cuestión que é a insuficiencia de prazas no Colexio Lamas de Abade, non somente para este curso que estamos facendo o período de matrícula, que é o próximo a 17, senón para o futuro. Pois é un texto que se vos remiteu a todos os grupos presentes neste Concello, que un pouco ven a resumir
a situación actual e o que nós entendemos que son as necesidades que temos no centro, teño que dicir tamén que fruto dun amplo traballo desempeñado especialmente pola AMPA da Escola de Raiola, fomos quen de chegar con nosas demandas e con nosas situacións aos grupos parlamentares do pleno do Parlamento Galego, así como a Valedora do Pobo, e en todos os sitios fomos moi ben recibidos e encontramos unha especial sensibilidade con esta problemática. A verdad que o tema do ensino é algo que nos atañe a todos, os que temos fillos agora ou os que tivemos fai mellor un tempo, e o que sí é verdad é que demandamos unha solución non temporal, sino que se faga un análise e que seña unha solución de futuro e que permita a área de influencia que hoxe en día depende do centro escolar de Lamas de Abade, dispoñer dos espacios necesarios para que o ensino seña de calidad, seña apropiado e ao mesmo tempo permita un desenvolvemento integral da zona na que estamos. O Col de Lamas de Abade está nunha zona da cidade que casi podemos entender que é un campus de ensino en sí mesmo. É dicir, está o CEIP de Lamas de Abade, está a Escola de Hostelería, está as Panais, está a Escola Raiola, hai un instituto, hai instalacións municipais para practicar o deporte, digamos que hai un entorno que permite que o ensino se desenvolva con normalidade e ao mesmo tempo un entorno que demanda ano tras ano melloras e atención por parte dos gobernos para que ir á escola os nosos fillos seña algo normalizado e con un estándar, vamos a decirlo así, do siglo XXI, porque moitas veces cando se fala desto perdemos a perspectiva. Estamos na capital de Galicia e iso non somente é ou non somente debe ser porque teñamos enfrente un templo como o que temos, senón porque debemos dar exemplo como ciudadanía de que temos que ter uns servicios dignos para os nosos veciños. Entón, se vos parece, insisto, xa que se vos fixo chegar a todos vós este documento, basicamente as reivindicacións que temos aquí son a súa vez un problema e unha solución. Por lo tanto, cal é a demanda dos pais desta zona de escolarización de Lamas de Abade? Pois, por un lado, incorporar unha liña de primeiro de primaria, non só para este curso, que sí se vai facer, polo que temos entendido, e así nos vai transmitir a Xefatura Territorial da Consellería de Educación. Queremos que isto seña con futuro, e iso igual implica acometer obras de ampliación do centro, e o mellor implica, incluso dotar de servicios á zona. Hoxe en día, naquele colexio, no que eu teño meus fillos estudando, pois, aparte de ter necesidades propias dun centro escolar, pois temos, digamos, unha situación atípica que é un espazo do centro escolar ocupado por unha familia que leva vivindo aí desde fai anos e que ahora mesmo pois, está antepoñendo o seu dereito privado ante un interés xeral que entendemos que se debería solucionar e iso é unha competencia deste Concello. E ao mesmo tempo entendemos que todo o que se faga debe ser estudiado e tendo en conta que non se poden facer solucións a medio plazo que entendemos que son máis costosas. Por lo tanto, remítome a este documento que vos fixo chegar, agradecemos tanto eu que estou aquí, como a miña compañera que me acompaña de Raiola, o tempo que nos estades dedicando e esperemos que atopedes a mellor solución para todos. Moitas grazas. Moitas gracias a ti, Antonio, e a xente que te acompaña tamén da Raiola por a tua intervención no pleno. Este tema se ha debatido bastante máis tarde, despois na quenda das mocións, pero tomaremos nota da vosa reclamación e da vosa intervención. Pasaremos logo a seguir ca orde do día, ao punto 2, o protocolo de colaboración entre os concellos de Santiago de Compostela, Ordes, Oroso, Tordoia e Cerceda para a creación, xestión, explotación e mantemento da vía verde a Compostela, que foi debatido en comisión informativa e que vai a pasar a defender o concelleiro Sanduro. San, a túa quenda. Grazas a tal de vos todas, compañeros e compañeras de corporación. Como ben sabedes, o desenvolvemento das denominadas liñas de alta velocidade no eixo Coruña-Compostela deixou un alto número de kilómetros en desuso debido á construción de novos trazados adaptados ás necesidades técnicas do ferrocarril moderno. A recuperación destes camiños de ferro en desuso e a súa transformación en vías verdes supón unha oportunidade histórica con fondas repercusións no eido ambiental, patrimonial, paisaxístico e turístico. Son unha oportunidade de dinamización económica, de afondamento da relación entre concellos, de realización turística, de potenciación das oportunidades de lecer ata agora descoñecidas neste país. Os concellos de Santiago de Compostela, Aroso, Ordes, Tordoia e Cerceda suman 36,9 km de vías en desuso
que unha vez acondicionadas permitirían un uso peonil ciclista e constituirían un espazo de grande atractivo polo interese natural, paisaxístico e sociocultural. A transformación deste tramo convertiría a Vía Verde a Compostela na primeira Vía Verde de Galicia en longitude e tería unha grande trascendencia e repercusión no desenvolvemento socioeconómico dos 5 concellos e na promoción turística da zona, na medida que enlazaría por unha ruta alternativa a capital de Galicia con estes. O pasado 4 de marzo, Compostela, Oroso, Ordes, Tordolla e Cerceda xa solicitaron formalmente a Adif, como dona das infraestructuras, a cesión dos tramos de vía e realizaron contactos coas distintas administracións públicas para implicalas neste proxecto. Agora ben, o primeiro paso é o acondicionamento da vía, mais é vital comprometerse e asumir a xestión, promoción e mantemento da mesma. Xa no 2008 asinouse un primeiro protocolo entre Compostela, Oroso sobre este mesmo fin, pero a ampliación actual e a incorporación dos concellos de Tordolla e Cerceda entendemos que obriga a reasinar ou ampliar o mesmo. Xa con data de 25 de febreiro de 2016, o secretario do Pleno emite un informe sobre o mencionado proxecto de protocolo de colaboración e considera que non hai obstáculo legal para a súa aprobación polo Pleno, xa que o documento ten a consideración dun compromiso institucional para, no seu momento, constituir este consorcio local. Segundo o mencionado informe da Secretaría do Pleno, o protocolo que se presenta sustitúe ao sinado e acordado polo Pleno no ano 2008. Que, aínda que é sobre o mesmo objetivo, o presente vai conlevar unha maior participación polas entidades implicadas, a vez que aumenta a superficie a protexer na Vía Verde. Por todo isto, e dada a trascendencia deste proxecto, queremos someter a aprobación deste pleno o proxecto de protocolo de colaboración entre os concellos de Tordolla, Cerceda, Santiago de Compostela, Ordes e Oroso para a creación, xestión e mantemento da Vía Verde de Compostela. E sometémolo a pleno porque consideramos que un proxecto trascendental para esta cidade, consideramos que un proxecto que asuma das vontades políticas dos distintos grupos axudaría en grande medida ao seu desenvolvemento e porque realmente ao ser en colaboración con 5 concellos, cada un do seu signo político particular, pois a suma de todas estas vontades estou seguro que garantirá chegar a bo porto e poder desenvolver esta vía tal como a presentamos. Grazas. Moitas grazas a ti, Xan. Rubén Cela, a súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde, moi boa tarde a todos e a todas. Tal e como adiantamos xa na Comisión Informativa de Urbanismo, o voto do este punto, non? Xa dixemos no pleno de xaneiro que celebrábamos que este proxecto se retomase, posto que para o noso grupo é un proxecto moi importante, onde o BNG pois ten empregado tamén moito tempo de traballo, sobre todo na persoa da nosa compañeira Elvira Cienfuegos, que deixaba asinado xa a finais do ano 2010 un convenio de colaboración coa Diputación da Coruña para levar a cabo este proxecto. E parecenos tamén moi positivo que se recolla por parte do actual grupo de goberno pois algo que tamén solicitábamos a comezos deste ano, non? Que era a inclusión dos concellos de Tordolla e Cerceda neste proxecto, alén do concello de Ordes, non? Xa decíamos noutras ocasións que nos consideramos desde logo pois que é de grande interese xuntar esforzos para pôr en valor pois ese trazado ferroviario Santiago-Ordes que discorre ademais en paralelo co río Tambre, non? E que entendemos que é un espazo pois cun grandísimo interese desde unha perspectiva ambiental, patrimonial, paisaxístico, turístico, incluso tamén biosaudável, non? O alto valor desa paisaxe das ribeiras do Tambre pois unido a posibilidade de crear outro tipo de servicios e de equipamentos complementarios, zonas de lecer, rehabilitación das propias antiguas estacións ferroviarias, pois fan que a transformación dese tramo pois teña unha importante trascendencia e unha repercusión desde o noso punto de vista non só desde unha perspectiva de desenvolvemento socioeconómico, sino tamén de promoción turística da zona, non? Informábanos o outro día o propio concelleiro que hai unha predisposición por parte do Adif a
a reaxustar pois as súas pretensións económicas. Eu creo que unha boa oportunidade e que sería desde logo un bo investimento dese diñeiro público en devolver ao conxunto da cidadanía e pôr en valor pois un espazo público que pode ter unha funcionalidade, como dicía antes, pois moi importante, ¿no? Moitas gracias, Rubén Cela. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todas e todos, compañeros e compañeros de corporación. O primeiro é dar a benvida ao cumprimento dun acordo plenario. Isto se teñen que cumplir sí ou sí e non poden quedar a vontade do goberno, como ten acontecido con outros acordos plenarios nesta corporación, e recentemente ademais. Nos, dende logo, damos a benvida, primeiro porque non vou explicar cal é o interese que para o Grupo Municipal do PSG-PSOE ten a posibilidade de recuperación da Vía Verde, porque a defendimos no pleno ordinario do mes pasado precisamente cunha proposición. O que sí que nos queremos é facer tres preguntas concretamente, porque a proposta que se trae a aprobación dun convenio que a primeira das súas cláusulas é un compromiso de constituir un consorcio para a xestión da Vía Verde. Entón, hai tres preguntas que nos queremos facer. A primeira é que, como todo o mundo sabe, a Lei de Racionalización e Sostenibilidade da Administración Local o que fixo foi, entre outras cousas, limitar en boa medida o desenvolvemento e a creación precisamente das figuras dos consorcios na Administración Local. Entón, existen, ademais, dous puntos que eu quero poñer en riba da mesa. Un deles é cando, precisamente, o artigo 57 da Lei de Bases de Réxime Local, modificada pola lei anterior que comentei, di que a constitución dun consorcio só poderá ter lugar cando a cooperación non poda formalizarse a través dun convenio e sempre que en termos de eficiencia económica aquela permite unha asignación máis eficiente dos recursos económicos. É o que descoñezo se existe un informe dos servizos económicos que dé a justificación precisamente a creación deste consorcio. A segunda, que tamén é algo que temos que ter moi en conta, é que o mesmo artigo di que o consorcio non poderá demandar máis recursos dos inicialmente previstos. Por lo tanto, ten que haber tamén un estudo dos servizos económicos que estableza de maneira moi clara e sen dúbidas cal vai ser as aportacións, porque non se podería incrementar nin un céntimo máis se facemos unha lectura literal precisamente deste artigo. E por último, é algo que aconteceu despois da firma, neste caso, da proposta do Concelleiro. A proposta do Concelleiro é de 7 de marzo, pero o 15 de marzo aconteceu outra cousa que se podería ver afectada pola disposición adicional 9ª da Lei de Bases de Réxime Local, que di que as entidades locais, si teñen un plan económico financeiro ou un plan de axuste durante o tempo de vixencia, non poderán crear directo ou indirectamente novos organismos, entre eles cita os consorcios. Entón, eu o que vexo é un informe do secretario xeral ao respecto de que se podería constituir o consorcio antes de dar o voto definitivo, que foi favorable na comisión e que nós, claramente, pois estamos a favor do desenvolvemento da Vía Verde, pero non sei se o informe do secretario está a recoller estas tres cuestións ou non. Por lo tanto, se non for así, habería que complementar a documentación. O informe obviamente se remite, como di o texto do informe, a un protocolo. Un protocolo non un convenio. É unha declaración de intencións de constituir un consorcio. O consorcio, obviamente, de acordo co establece a propia Lei de Administración Local de Galicia, ten un procedimento moi específico e moi concreto que atañe aos concellos e, además, é unha organización allá aos concellos que ten que ser distinta, unha diputación, unha Xunta de Galicia, etc. Aquí o que se di é que o mero feito de pensar en plantexar unha fórmula cooperativa como un consorcio, pois non é ilegal, é unha cuestión que se pode facer. Outra cosa é que no momento que se plasme o expediente haberá que ver, por suposto, cal é a norma que rixe nese momento. Ben, polo tanto, moitas grazas, señor secretario. A aprobación hoxe desta proposta de convenio non supón ningún compromiso certo de que se chegue a constituir, dado que en calquera caso habería de cumprir a normativa que acabo de ler públicamente. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Reyes. Señor Agustín Hernández, a súa quenda. Boas tardes a todos e a todas. A verdade é que comenzou o concelleiro do Goberno justificando a inclusión deste tema no pleno pola súa importancia. Probablemente tamén porque
admitindo que non é necesario estrictamente levar esta cuestión ao pleno, pois necesitaban incluir temas por parte do Goberno ante a ausencia de impulsos máis importantes. Nós estamos de acordo coa vía verde, sí que estamos de acordo. Estamos de acordo en que é necesario asinar un convenio? Tamén estamos de acordo. Pero, sinceramente, non estamos de acordo en empezar a casa polo tellado. É necesario, na nosa opinión, traballar, planificar, atopar financiamento, nada diso está recollido neste protocolo, pero na nosa opinión non son necesarias máis fotos. Tiveron vostedes reunións, notas de prensa, 8 do 1 de 2016, 4 do 2 do 2016, 15 do 2 do 2016, e, ademais, o pleno anterior, onde tivemos unha proposición, creo que foi, ao respecto deste mesmo tema. Que non saibamos, o Concello xa publicitou esta cuestión alo menos 3 veces, sin contar, como dixe, no día da celebración do pleno. 3 notas de prensa, o 8, o 4 e o 15, sin contido, e obviamente a próxima será a sinatura formal deste compromiso, deste protocolo. Nós creemos máis, sinceramente, nos feitos que nas fotos. Máis feitos e máis fotos é o que necesita Santiago de Compostela. Agora traen vostedes un protocolo co obxectivo únicamente dunha nova foto e unha nova venda de fume. Fotos todas as do mundo. Feitos, a verdade é que ningún. Nós, sinceramente, o Grupo Municipal Popular non vai a estar neste teatro. Nós non imos alimentar compromisos valeiros de contido. Un consorcio para qué? Con que obxecto? Con que estrutura? Se non significa máis estrutura, para que o necesitamos? A creación dun consorcio, como suliñou o portavoz do Partido Socialista, debe ser obxecto dunha reflexión profunda, conveniencia, vantaxes e inconvintes. Compre ter en conta que se trata de crear un ente novo que deberá comportar un órgano executivo profesionalizado a súa fronte, o que implica, obviamente, a creación de novos cargos. Un órgano que deberá dotarse con persoal, que ten un réxime legal menos estricto que a propia Administración, por certo, con maior autonomía, e que pode comportar certa perda de control democrático por parte dos diferentes concellos que entregan o mesmo. A creación dun consorcio supón definir órganos de fiscalización, composición da mesa de contratación, regulación do réxime de persoal que vai prestar servizos no novo organismo, etc., etc., etc. Xusto cando hai unha tendencia cara á supresión de organizacións instrumentais dentro das administracións públicas, a unha maior racionalización e simplificación da estrutura, coa eliminación, reducción ou fusión deste tipo de entes instrumentais, que moitos deles popularmente e mediáticamente se teñen considerados como chiringuitos, compre valorar, creo que con algo máis de prudencia, a conveniencia de crear esta nova estrutura. Desde o noso grupo entendemos que a Vía Verde podería afrontarse sin moito problema dende un simple convenio de colaboración onde se plasmara de forma clara a vontade de actuar de forma coordinada e se fixaran as achegas e accións que lle corresponde a cada concello. O consorcio parécenos unha estrutura complexa para un asunto que nos, a verdade, que vemos bastante máis sinxelo. En todo caso, a adopción dunha nova estrutura requeriría dunha información previa que valorara a necesidade da súa creación, as vantaxes e inconvintes e os efectos que produciría. Por este motivo, aínda sendo favorables, como dixen ao principio, da creación da Senda Verde e da colaboración intermunicipal, nos, o Grupo Popular, non imos a apoiar a formulación concreta que propón o Goberno de creación dun consorcio para este fin. Sinceramente, creemos que deberían vostedes deixar este asunto en riba da mesa. Cando traian ao pleno un documento con contido, con orzamentos, cun plazo, cunha xustificación, votaremos a favor. Mentras, nos imos a abster. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Agustín Hernández. Evidentemente non o imos a deixar en riba da mesa. Señor Xanduro, quere segunda quenda? Dúas cousas moi breves. Como indica o título, o que aquí aprobamos é a vontade política dun proxecto de protocolo, non un protocolo tal cual se define. Como ben dixo o secretario, no momento que se desenvolva iso, teremos que facer os pasos que correspondan. O que realmente me parece sorprendente, señor Agustín, é esa petición de feitos por parte de Compostela Aberta. Ten toda a razón que gobernar significa actuar, e aínda que a vostede non lle pareza ou lle proa que pase,
o que estamos a facer deste goberno. Agora mesmo Compostela Aberta neste asunto en concreto ten dado máis pasos e avanzado máis que calqueira das 2 ou 3 corporaciones anteriores. E é unha realidade constatable. Se ten feito a solicitude de cesión, cousa que aínda non pasara, se ten incorporado 2 concellos máis a este proxecto, se ten buscado financiamento para desenvolver o proxecto de obra nesta ampliación, e agora mesmo estamos pendentes da resposta da DIF. Eu creo que se iso non é actuar e gobernar, non sei que poden vostedes amosar neste sentido que contradiga tal. E sobre a figura da entidade, home, un espazo como unha vía verde de 36,9 km compartida por 5 concellos, se o seu mantemento, sendo unha infraestructura fundamental como é, tanto no sentido patrimonial como turístico, como medioambiental, depende do albur ou do aire que lle dé as distintas corporaciones no momento que haxa que efectuar esas actuacións, temos este país cheo de actuacións feitas con ese sistema. Nos entendemos que unha entidade que non ten por que ser un chiringuito, non ten por que ter unha dotación de persoal de 60 persoas, pero sí que ten a obriga e o obxectivo de manter unha vía que é patrimonio de todos, non dos distintos gobernos que poden estar nun momento dado do Concello. Así que lamento a súa falta de vontade de colaboración neste punto que entendemos fundamental para esta cidade, pero bueno, cada quen é responsable das súas palabras e a cidadanía verá. Grazas. Non printín ningún... Rubén Cela, algo que engadir? Señor Paco Reyes, algo que engadir? Eu entendo polas palabras do concelleiro e pola proposta del que o que se trae aquí é aprobar unha proposta de protocolo de colaboración para, primeiro, creación, xestión, explotación e mantemento da vía verde a Compostela e, posteriormente, si é acaído, a creación do consorcio local. Eu entendo, señor Paco Reyes, que está no papel e a maior está en aclaración do secretario. Entón, eu creo que está claro. Señor Agustín Hernández, algo que engadir? Nada que engadir. Co tempo veremos quen ten a razón, veremos si, obviamente, non teño ninguna dúbida que haberá vía verde, o que teño bastantes dúbidas é se haberá un consorcio. Moitas gracias e máis nada. Bueno, señor Agustín, 1 minuto dos meus 5 minutos. Unha por alusión respecto aos acordos plenarios. Aquí se están debatindo acordos plenarios de competencia ao pleno e outros que son instar a acción do grupo de goberno. É dicir, o digo por un comentario que fixo Paco Reyes respecto ao cumprimento dos acordos plenarios. Unha cousa son acordos plenarios con competencia plenaria, que nos vinculan totalmente, outra cousa son instar, que tamén o respetamos, pero que queda dentro da autonomía. E logo respecto á cuestión do tempo, señor Agustín Hernández, non sei se a noso tempo nos dará razón, pero a vostedes en 4 anos quitoulles totalmente respecto á vía verde. Porque aquí parece que ahora vimos a escoitar que vostedes non pasaron por este concello en ningún momento. Entón, imos a pasar a votación da iniciativa, señor secretario. Votos a favor da aprobación do protocolo. Do protocolo tal como está contemplado. Votos a favor. Gracias. Entendo que 6 máis 4... Perdón, 10 máis 6, 16. Eso é. Votos en contra. Abstencións. Gracias. 9. Imos logo co punto 3 da orde do día, que é a adhesión ao pacto dos alcaldes para a enerxía sostible. Señor Xanduro, a súa quenda. Que neste pleno tócame bastantes intervencións, vou tentar ser o máis breve posible para que non vos aburrades de min. Ben, o panel intergubernamental sobre o cambio climático afirmaba no seu 5º informe de avaliación que o cambio climático é unha realidade e que a actividade humana continúa afectando o clima do planeta. Este mesmo organismo, coñecido como IPCC, segundo as súas en inglés, considera que a mitigación e adaptación son aproximacións complementarias para reducir o risco de impacto dos cambios do clima a corto, medio e longo prazo. Dentro da Convención sobre o Cambio Climático de Nacións Unidas celebrada en París no ano 2015, a coñecida como COP21, os gobernos acordaron o obxectivo colectivo de manter o quecemento global por debaixo dos 2 grados centígrados en comparacións cos niveis preindustriais. Os núcleos urbanos son responsables de entre o 70 e o 80% das emisións totais de gases de efecto invernadoiro e, por tanto, son elementos chave nas actuacións contra o cambio climático. Neste sentido, a Comisión Europea lanzou xa en 2008 o coñecido como Pacto dos Alcaldes ou Covenant of Mayors,
como unha das accións chaves na Estrategia Europea de Adaptación ao Cambio Climático, UE 2013, sendo recoñecido tamén posteriormente na Estrategia Enerxética Europea, UE 2015, para acelerar a transición enerxética. A finais de 2015, o Pacto dos Alcaldes reformulouse e os seus obxectivos pasaron a estenderse ata o ano 2030. O Concello de Santiago asinou en 2013 o Pacto dos Alcaldes, mais non chegou a enviar toda a documentación precisa, polo que realmente non se completou este proceso de adhesión. Postos en contacto co organismo xestor desta iniciativa, indicaronnos que tiñamos que retomar e formalizar este pacto xa co compromiso asumido no ano 2015. Por iso que traemos a este pleno o acordo de incorporar ao Concello de Santiago ao Pacto de Alcaldes co compromiso de reducir as emisións enerxéticas de CO2, as emisións de CO2 no territorio do término municipal de Santiago polo menos nun 40% de aquí ata 2030, especificamente a través das melloras na eficiencia enerxética e un maior uso das fontes de enerxías renovables, incrementando a súa resiliencia para adaptarse aos impactos do cambio climático. Para trasladar o compromiso e as accións, o Concello de Santiago asume os seguintes pasos, que é levar a cabo un inventario de emisións e unha avaliación da vulnerabilidade e riscos ante o cambio climático, redactar e enviar un plan de acción de enerxía sostible PAES 2030 dentro dos 2 anos seguintes á aprobación da adhesión e redactar e enviar os informes de progreso alo menos cada 2 anos a partir do envío deste PAES 2030 co propósito da súa avaliación, monitorización e verificación. E a maiores, coa intención de non adiar as medidas necesarias para reducir as emisións de CO2 durante o período previo á aprobación e envío do PAES 2030, o Concello de Santiago levará a cabo actuacións de mellora da eficiencia enerxética acorde ás conclusións da auditoría de alumiado público e da auditoría enerxética dos inmobles municipais. A respecto deste documento, o Partido Popular presentou unha emenda que quería comentar no sentido de que este grupo municipal non asume dita emenda. Por qué? Porque realmente o proceso iniciado no 2013 non se efectivizou e os seus obxectivos quedaron obsoletos pola reformulación de dito Pacto de Alcaldes no 2015. Sobre o uso do anterior PAES redactado por encargo do Partido Popular, tampouco entendemos que seña aceptable porque contempla marcos temporais distintos aos que traballamos agora, que son o 2030. Ese PAES, ou suposto PAES, marcaba horizontes do 2018-2020. Realmente este documento non está nin sequera aprobado polo Pleno, a pesar de ter sido feito en febreiro de 2015, así que en realidade non está vixente, non é un PAES, é unha proposta de PAES. Evidentemente terémolo en conta para traballar no novo, ten info válida, pero realmente non pode ser a base do PAES 2030, que xa temos previsto desenvolver en colaboración co Eixo Atlántico. Grazas. Moitas gracias, señor Sanduro. Señor Rubén Cela, a súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Moi brevemente, como comentaba o concelleiro no pleno ordinario de xaneiro de 2013, no seu punto octavo aprobase por unanimidade, por lo tanto co voto favorável do Grupo Municipal do BNG, pois a adhesión do Concello de Santiago de Compostela o denominado como Pacto dos Alcaldes, non? Polo cal o Concello que facía era comprometerse pois a elaborar un inventario de emisións de referencia e presentar tamén un plan de acción para a enerxía sostível que resumira as accións fundamentais que se prevían levar a cabo, non? Como comentaba tamén o concelleiro, a pesar desa aprobación en pleno, non se remitiu ese plan de acción e, polo tanto, actualmente o Concello de Santiago non figura formalmente como un dos concellos asinantes deste pacto, non? Polo tanto, parecenos positivo que se retome, que se envíe ese plan de acción e, polo tanto, que se actúe con todas as consecuencias, non? Daquela, en 2013, o BNG votou a favor e agora volve a suscribilo porque estamos desde logo a prol da reducción de emisión de gases contaminantes e da mellora da eficiencia enerxética, porque actuar no local tamén é incidir no global. Nese sentido, o que sí que agardamos é que este tipo de compromisos e acordos plenarios non queden só en declaracións de intencións e realmente se vai avanzando e se vai verificando no tempo avances concretos no recorte dese tipo de emisións. Moitas gracias, señor Rubén Cela. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde. Bueno, se mo permiten, con referencia á intervención do señor alcalde ao final do último punto que temos avaliado, sería bo coñecer que significa o termo empoderar o pleno.
que aparece precisamente no programa electoral de Compostela Aberta. Non estaría mal coñecelo en algún momento que o que querían decir con iso. Con respecto ao punto no que estamos neste momento, solamente quero facer dúas consideracións. A primeira, facer unha pregunta, é se o plan de acción vai incorporar tamén un plan de participación e de comunicación, que nos entendemos que iso sería esencial. En segundo lugar, lembrar que Compostela Aberta, que quen trae a este pleno este punto, é goberno. E, polo tanto, sería interesante que, ademais de presentar esta proposta, a proposta viñera acompañada dun calendario, ao menos tentativo, de cales son as previsións para poder desenvolver e realizar o que hoxe se pretende que se aprobe aquí no pleno. Polo tanto, o noso voto vai ser favorable, pero estaría ben que as propostas de goberno que se trañan no pleno pois sexen unhas propostas claramente diferenciadas das que pode facer a oposición, porque efectivamente o goberno o que pode facer é un compromiso máis serio, polo tanto sería interesante acompañar esta proposta, insisto, cun calendario a lo menos tentativo dos tempos en que pensan cumprir cada unha destas propostas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Paco Reyes, señor Agustín Teresa, a súa quenda. Buenas tardes a todos. Tenemos aquí una propuesta curiosa del concelleiro de Medio Ambiente y Convivencia. Se trae como propuesta, de acuerdo, leo textualmente, incorporar al Concello de Santiago el Pacto de los Alcaldes con el compromiso de reducir, y bueno, no sigo, lo tenemos todo delante. Cuando leí la convocatoria de la Comisión de Urbanismo quedé bastante sorprendida por esta propuesta, pensé que se trataba de un error y que el concejal desconocía que ya estábamos adheridos a este pacto. Cuando oí sus explicaciones en la comisión me sorprendí aún más porque sí que es conocedor y, como hemos oído también, pues no solamente sabe que nos adherimos al pacto, sino que sabe que redactamos un PAES. Parece que Compostela Aberta, o Open, como me dice el alcalde que diga, quieren reescribir todas las acciones de nuestro gobierno para que no quede rastro de nuestras iniciativas. Así es suyo el plan director de parques, el proyecto de colonias de gatos, el Smart Together o el premiado Tropa Verde, por poner algunos ejemplos. Por esto, y por hacer memoria de lo que se ha hecho hasta ahora, voy a hacer un breve resumen. Lo que es el Pacto de los Alcaldes se puede consultar en la web www.pactodelosalcaldes.eu. En esta página se explica cuáles son los objetivos y los pasos a dar por los socios de este club. Paso 1. Firma del Pacto de los Alcaldes. A este respecto, en el Pleno de enero de 2013 se aprobó una declaración institucional conjunta por unanimidad de todos los partidos políticos para la adhesión al pacto. Lo que parece absurdo es que hoy volvamos a traer esta propuesta. A partir de este momento hay que crear las estructuras administrativas adecuadas para cumplir con los objetivos de reducción de emisiones, porque los pactos no solo son para firmarlos y salir en la foto, y los acuerdos del Pleno no solo hay que adoptarlos y luego dejar el acuerdo en el cajón. Después hay que trabajar y dar herramientas a los funcionarios del Concello. Sobre esto habría mucho que reflexionar, porque muchas veces les pedimos a los funcionarios trabajo sin darles las herramientas adecuadas, lo que le convierte a un excelente equipo humano en un poco eficiente a los ojos de la ciudadanía. Por eso, en el acuerdo de la Junta de Gobierno Local de 10 de enero de 2003 se creó una comisión municipal de sostenibilidad y sociedad de la información. Esta comisión sirvió para dirigir al Concello el camino de la Smart, iniciando en sus senos proyectos como el PLEC, el Smartiago, las auditorías de edificios e instalaciones, la adhesión a la RECI y a la Red Impulso y, por supuesto, el seguimiento del Pacto de los Alcaldes. También se coordinaron, entre otros, proyectos en curso como Parque Atlantic. En el seno de esta comisión se decide que es necesario crear un departamento transversal, sobre todo permanente, para gestionar estos asuntos, ya que se consideró que era mucho más operativo. Y así, en enero de 2014, tras muchos esfuerzos, modificación de la RPT, dotación presupuestaria, se crea el Departamento de Innovación, al que se trasladan estos asuntos, con independencia de que, lógicamente, todos los demás departamentos deben de colaborar en lo que sea necesario. Departamento hoy liquidado por el equipo de gobierno, teniendo como consecuencia de que quien nos representa en los foros de innovación es un asesor del gobierno y no un funcionario. Paso 2. Presentación del Plan de Acción para la Energía Sostenible. Entre las tareas de esta fase está elaborar el inventario de emisiones de referencia y el desarrollo del PAES. El inventario de emisiones de referencia es un cálculo de la cantidad de CO2 emitida como resultado del consumo de todo el territorio
en un año de referencia, que es el año 1990, y permite identificar las principales fuentes de emisiones. Y el PAES es un plan de acción para la energía sostenible, que es el documento clave para el firmante del pacto, que explica cómo pretende reducir el CO2 antes del año 2020. Los firmantes del pacto pueden elegir para el PAES el modelo que quieran, siempre que cumpla con los objetivos establecidos en el pacto. Para cumplir con esto, el Gobierno del PP licita y adjudica, tras un procedimiento negociado, el Plan Director de Eficiencia, Energía y Sostenibilidad, o PAES, y resulta el adjudicatario el Instituto Tecnológico de Galicia. El Instituto Tecnológico recaba información, se reúne con los técnicos, incluso con el alcalde anterior, y que preside una reunión con los jefes de servicios para pedir colaboración, y el documento se entrega en abril de 2015. Pasa una primera revisión en la que se piden correcciones y queda pendiente de aprobación definitiva, efectivamente, cual queda reflejado en el informe de traspaso de poderes del área DUS, página 3 de 18. Textualmente dice el informe de traspaso de poderes: Plan Director de Sostenibilidad y Eficiencia Energética, adjudicado ITG, presentado el documento entregado en posesión de don Pedro Sánchez, ingeniero municipal, pendiente de su aprobación por el Concello. Pero nuestro ejercicio de transparencia y responsabilidad en la elaboración de este informe no ha servido para nada. Para lo que nosotros esperamos que sirviera para una continuidad en la gestión municipal, pero los responsables de Compostela Abierta han demostrado muchas veces que no lo leyeron. Lo que ha ocurrido después, evidentemente, no lo sabemos, lo suponemos. El nuevo equipo de gobierno no ha hecho nada hasta ahora. No ha aprobado el documento, no lo ha modificado si no estaba de acuerdo y no lo ha presentado cuando contaba con plazo hasta diciembre de 2015 para hacerlo. Paso 3. Publicación periódica de informes de seguimiento. Evidentemente, a este paso no se ha llegado. Lo que ha ocurrido ahora como novedad, y lo saco de la web del pacto, es que con el impulso del comisario Anaïs Cañete, la Comisión Europea y el Pacto de los Alcaldes han lanzado en verano de 2015 un proceso de consultas auspiciado por el Comité de las Regiones de la Unión Europea, a fin de recabar las opiniones de los interesados sobre el futuro del Pacto de los Alcaldes. Y la respuesta ha sido unánime. El 97% ha pedido nuevos objetivos más allá del 2020 y más allá de las reducciones establecidas. Efectivamente, ahora las condiciones han cambiado. La Comisión Europea ha lanzado el nuevo Pacto de los Alcaldes para el Clima y la Energía de carácter conjunto en una ceremonia celebrada el 15 de octubre de 2015 en la sede del Parlamento Europeo en Bruselas. Por todo lo expuesto, nosotros hemos hecho una enmienda en la que entendemos que no debemos volver a firmar esta petición, sino trasladar los objetivos que nosotros ya habíamos comprometido a los nuevos compromisos. Por tanto, si se acepta la enmienda, nosotros votaremos a favor y si no, por supuesto, nos abstendremos. Más nada. Moitas gracias, dona Teresa. Segunda quenda, entendo que na intervención de Xanduro non se aceptaba a emenda. Quere facer uso, Xanduro, na segunda quenda? Gracias, senhor alcalde. Eu lamento, Teresa, todo o traballo que pasáchedes, pero que quedou no aire. Nós non tomamos a decisión de si asinábamos de novo ou non, a non ser o que nos mandan da Unión Europea a facer, e temos que cumplirlo se queremos seguir. Si non se cumpliron os trámites que se deberon de cumplir para asinar isto, queda on hold, que no meu barrio significa que está apartado previsto. Unha vez que falamos con eles nos di que mellor que fagamos unha reasinatura para pasar a asumir os objetivos do 2030 e asumimos. Eu non tería ningún problema en asumir o anterior se fora caso, porque non me parece un proceso que estuvera mal feito, pero a realidade do que nos contan da Administración Europea é a que é, e por iso traemos isto a pleno, máis nada. Señor Rubenzal, algo que engadir? Señor Paco Reyes, algo que engadir? Teresa, algo que engadir? Lo que está mal feito es no acabarlo. Es decir, es encontrarse un trabajo encima de la mesa, tenerlo por escrito y no acabarlo. Yo con esto no colaboro. Gracias, Teresa. Si podes decir mal feito, tamén Compostela aberta. Todo intentalo. Señor secretario, pasamos logo a votación. Bueno, votos a favor da adhesión ao Pacto dos Alcaldes para a Enerxía Sostible tal como está formulado. Gracias, 16. Abstencións. Gracias, 9.
Ben, pasaríamos ao punto número 5, que é o acordo para a inscripción do Concello de Santiago de Compostela na rede de cidades amigables coas persoas maiores. Concha, a súa quenda para defender a proposta. Boas tardes, señor alcalde. Boas tardes, señoras concelleiras. A Rede Mundial de Cidades Amigables coas Persoas Maiores, ou Age Friendly Cities, é unha iniciativa da Organización Mundial da Saúde que nace como resposta a dúas tendencias características da población mundial contemporánea e que conocemos moi ben en Galicia e particularmente tamén na cidade de Santiago de Compostela: o envellecemento demográfico e o proceso de urbanización. A Rede Mundial de Cidades Amigables coas Persoas Maiores é un proxecto global e multisectorial que integra diferentes aspectos que afectan a vida de calquera cidade, aspectos sociais, de saúde, económicos, urbanísticos, espaciais, de accesibilidade, vivenda, transporte, espazos ao ar libre, seguridade, comunicación, acceso á información, inclusión social e respecto aos dereitos da cidadanía. Adopta un paradigma de envellecemento activo e saudable, engadindo en todo o proceso a participación activa das persoas maiores de xeito relevante, isto é, tendo en conta en todo o momento do proceso as necesidades, percepcións e opinións ante a toma de calqueira decisión que lles afecta ás persoas maiores, asumindo deste xeito o pleno protagonismo dos cambios necesarios na contorna. O obxectivo da Rede das Cidades Amigables cas Persoas Maiores é o de axudar ás cidades e municipios a aproveitar ao máximo todo o potencial que ofrecen á cidadanía as persoas maiores. Nas sociedades modernas, cada vez máis envellecidas, as persoas maiores constitúen un recurso necesario e ás veces pouco valorado para a familia, para a comunidade e para a sostenibilidade da economía, a través de traballo voluntario, transmitindo as súas experiencias e coñecementos, axudando ás familias nas responsabilidades de cuidado ou directamente comprometéndose co traballo remunerado. Trátase de facer partícipes e protagonistas ás persoas maiores do deseño e construción do relato e modelo de cidade. Están adheridas a esta rede de cidades amigables cas persoas maiores en Galicia, a cidade de Ourense e Castrelo de Miño, no mundo cidades como Nova York ou Chicago ou Jalisco, tamén Bilbao, Donostia, Vitoria, Terrassa, Tarragona, Barcelona, Madrid. Non somos pioneiros tampouco nesta iniciativa. Dicíamos que os obxectivos xerais é xerar procesos de participación comunitaria, introducir cambios nas diferentes áreas de competencia municipal a fin de mellorar a calidade de vida da cidadanía e aproveitar o potencial que representan as persoas maiores para o noso concello. Temos que suliñar que unha cidade amigable cas persoas maiores é unha cidade diseñada para todas as idades e non exclusivamente orientada a lograr melloras para a población maior. As ventaxes e beneficios dunha cidade así pensada e estructurada son gozados e aproveitados pola poboación de todas as idades. Entre os beneficios ou ventaxes de ser unha cidade amigable cas persoas maiores, temos que decir que pertencer a unha rede mundial que traballa con obxectivos comuns, que suma esforzos a numerosas cidades do mundo, como as que describimos, que se estende progresivamente esta rede, que permite cooperación e colaboración entre concellos e difusión de boas prácticas, así como contacto con persoas expertas en envellecemento activo e en cidades amigables. Tamén ofrece unha resposta local ao fenómeno de envellecemento demográfico, mellorando a calidade de vida das persoas maiores, como decíamos, pero tamén do resto da población, e permite pensar e desenvolver políticas de carácter integral para as persoas maiores, promove a participación comunitaria das persoas maiores e vai a permitir facerse escoitar e poder beneficiarse de políticas conxuntas da Unión Europea e da Organización Mundial da Saúde en materia de envellecemento activo. E se finalmente, ao final deste proceso, temos un certificado por parte da Organización Mundial da Saúde, representará, sin duda, un recoñecemento que mellorará o prestixio e a imaxen do noso concello. Entre os primeiros requisitos para sumarnos a rede de cidades amigables está a aprobación por parte do Pleno da Corporación Municipal a esta rede de cidades e é por eso que traemos esta proposición para a súa consideración e aprobación por parte dos membros da corporación. Moitas gracias.
Gracias, dona Concha. Don Rubén Cela, súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde. O Grupo Municipal do BNG evidentemente vai a votar a favor desta proposta, porque compartimos os fins últimos e porque xa se nos aclarou tamén na comisión informativa que a inclusión nesta rede non implica ningún tipo de coste económico para o Concello, máis alá das accións que se poidan acometer no futuro. En calquera caso, sí que me gustaría facer referencia a dúas cuestións. A concelleira facía referencia a que o envellecemento xeográfico é un fenómeno global, e é certo, pero que ten unha manifestación moi específica no noso país, en Galiza, motivada fundamentalmente, desde o noso punto de vista, duns problemas estructurais que veñen dados da dependencia no económico e no político. Hoxe daba o Instituto Nacional de Estadística uns datos que son absolutamente aterradores. Hai máis de 500.000 galegos e galegas vivindo fora do Estado español. A eso habría que computar todos os galegos e galegas que están noutras partes do Estado e que, por lo tanto, emigraron do país por falta de poder gañar o pan aquí. E iso leva a un problema engadido, no caso dos problemas laborais e da precariedade laboral, onde existe unha correlación directa e evidente ca natalidade. Digo isto porque, claro, hai unha diferencia entre envellecemento dun país e aumento da esperanza de vida. Evidentemente é moi positivo para unha sociedade que aumente a esperanza de vida, sempre cando, en paralelo ao aumento da esperanza de vida, aumente tamén a calidade deses anos que aumenta a esperanza de vida. Pero o que é terrible para un país é ter unha pirámide poblacional absolutamente invertida, como ten hoxe Galiza, e convertirse nun auténtico deserto de nenos e un caldo de cultivo para enviar as persoas máis formadas e máis preparadas da nosa sociedade precisamente a xerar valor, riqueza e plusvalía en países que non investiron ni na súa formación, ni na súa educación, ni na súa saúde. Dito iso, nós creemos que certamente un país de maiores tamén é unha comunidade plena en experiencia e en sabedoría, e nese sentido hai que cuidalo, e que Santiago sexa unha cidade que permita que os seus maiores se poidan trasladar con seguridade, que as súas vivendas estén debidamente adaptadas. Lembrarán aquí en algunha das ARIs que se teñen implementado en Santiago de Compostela como houbo persoas que o feito de poder instalar un ascensor permitíanlle por primeira vez en moitos anos baixar a rúa, non indiferente. E se non traballamos nesa dirección, o que estamos a convertir as cidades tamén en pequenas prisións para esas persoas. Por lo tanto, eu coincido ca filosofía de que hai que traballar nese eido, porque será bo para os maiores, pero será bo para todos e todas, entre outras cousas, porque todos aspiramos a facernos vellos e vellas algún día e a vivir con unha boa calidad de vida, pero porque esa cidade adaptada, esa cidade amável, o será para todas as persoas, para os nenos, para as nenas, para os adultos e para os maiores. Por lo tanto, imos votar favorablemente a esta adhesión á Rede Mundial de Cidades Amigables cas persoas maiores. Eu simplemente rematar comentando unha cuestión. Decía Berman que envellecer que era como escalar unha gran montaña, que mentras se sobe, as forzas diminúen, pero non en tanto a mirada que é máis libre e a vista máis ampla e serena. Por lo menos, oxalá que para o noso país que envellece a pasos agigantados, por lo menos nos permitirá colectivamente ter esa vista máis ampla, máis serena e esa mirada máis libre. Moitas grazas. Moitas gracias, Rubén Cela. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Boa tarde novamente a todas e a todos. Bueno, o Partido Socialista vai votar a favor de incorporar o Concello de Santiago a Rede de Cidades Amigables coas persoas maiores. O único que dúas consideracións. A primeira, probablemente, porque a min se me escapou mentres lía e relía a proposta do Goberno, pero o certo é que non atopei ninguna referencia ao Inserso, que en virtude do convenio de colaboración firmado no 2012 ca Organización Mundial da Saúde é o organismo encargado de promocionar e apoiar este proxecto no noso país, impulsando e coordinando a creación desta rede española de cidades amigables cas persoas maiores. Entón, sorprende que non este esa referencia ao Inserso. E, por outra banda,
decir novamente que esperemos que isto non sexa unha declaración simplemente de boas intencións e, polo tanto, votamos en falta tamén un calendario tentativo para o cumprimento precisamente do que ten que ser os 4 pasos principais do primeira fase do plan, que son para desenvolver en 1-2 anos, que son os que marca a última ou a penúltima folla da proposta do Goberno. Polo tanto, insisto, o que esperamos dun grupo de Goberno non soamente traer unha proposta como podería facer un grupo de oposición, sino un algo máis, é dicir, un compromiso máis certo, neste caso, en forma de calendario tentativo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Paco Reyes. Pepa, na súa quenda. Gracias, alcalde. Boas tardes, compañeiros e compañeiras. Ben, a Organización Mundial da Saúde no ano 2007 publicou a Guía sobre cidades globais amigables cos maiores. Esta publicación trae orixe do proxecto presentado pola Asociación Internacional de Serontoloxía e Seriatría, celebrado en Brasil en 2005, e que deu lugar ao protocolo de Vancouver de maio de 2006, dando forma así á rede de cidades amigables para as persoas maiores. O obxectivo da mesma é, de acordo coa información oficial que fornece, fomentar o intercambio de experiencia e a aprendizaxe mutua entre cidades e comunidades de todo o mundo, co compromiso de crear contornas urbanas integradoras e accesibles en beneficio da súa poboación de idade avanzada. Para conseguir este obxectivo, o protocolo de Vancouver establece unha metodoloxía de investigación-acción que deben seguir as cidades que se adiran para conseguir efectivamente o envellecemento activo das persoas maiores, poñendo ao seu servizo as políticas propias, os servicios necesarios e adecuando as contornas e as estructuras para logralo. Por tanto, pertencer a esta rede implica a realización dunha serie de actuacións de investigación que contemplan, de principio, a elaboración dun diagnóstico da cidade de acordo cos indicadores e áreas que marca o protocolo. En primeiro lugar, un diagnóstico da cidade relativo ao territorio e topografía, as características sociais e económicas da poboación, a cuantificación das persoas maiores e dependentes, a distribución de recursos na cidade e o análise do tecido asociativo que traballa coas persoas maiores. Posteriormente, a este primeiro apartado, haberá de levarse a cabo un estudio cualitativo a través da técnica de grupos focais, nos que as persoas maiores fan unha posta en común dos seus problemas específicos para identificar o binomio positivo-negativo da súa cidade. Tras esta investigación, entramos no plano das accións, coa creación dun comité de expertos para análisis das diferentes áreas e a organización de foros de participación cidadá. Con todo o anterior, haberá de elaborarse un plan de acción que recolla as propostas de mellora, os criterios de intervención e mecanismos de avaliación para un período de tempo suficiente. Tamén se elaborará un mapa de boas prácticas educativas cara ás persoas maiores. No formulario de inscripción desta rede veñen recollidos no punto 3 os compromisos a realizar pola cidade solicitante, que serán en 4 fases, para lograr os obxectivos expostos. O noso grupo apoia a práctica e a aplicación de políticas para os maiores que consigan a súa efectiva e activa integración na sociedade mediante as dotacións necesarias para o cuidado da saúde, a adaptación das estruturas para que estean libres de barreiras, conseguir a seguridade na súa contorna para que manteñan a súa confianza e todas as demais. Por tanto, non podemos estar en contra desta ambiciosa proposta, que supón a asunción de importantes compromisos. Con todo e con iso, bótase de menos, ou polo menos eu aquí non escoitei que se citara, a previsión dos recursos económicos e humanos para realizar todas estas actuacións. Igualmente, un calendario de actuacións. Sen dúbida, hai que, igualmente, establecer o modelo para a súa contratación, dimensionalas económica e orzamentariamente para implementalas, establecer as fórmulas para involucrar a poboación a que vai enfocadas, etc., etc. Non obstante esta falta de concreción, imos votar a favor desta proposta de integración na rede de cidades amigables, por entender que pode supoñer un beneficio para o conxunto dos maiores da nosa cidade, e esperando que o grupo de goberno cumpra con todas as actuacións e compromisos os que con esta firma estáse a obrigar.
Moitas gracias. Moitas gracias a representante do Partido Popular. Non sei, Concha, se queres engadir algunha cuestión. Solo unha consideración, un agradecemento por o voto favorable, a aclaración de que parte desa documentación foi entregada na comisión informativa que tuvemos previa a este pleno e que a concreción de actuacións e orzamentos farase en xunta de goberno progresivamente. Creo que sí. Algo que engadir, Rubén, señor Paco Reyes, Pepa, máis alá que es de eso que engadiches, algo que decir. Pasamos logo a votación, señor secretario. Non sei se entendín que era unanimidade, señor alcalde. Entendí ben, pois entonces xa está. Pasaríamos logo ao punto 5 da orde do día, que é a designación dos membros do Consello Municipal de Saúde do Concello de Santiago de Compostela. Concha, súa quenda. Bueno, boas tardes de novo. Como ben coñecedes, o Concello de Santiago de Compostela aprobou o texto do regulamento do Consello Municipal de Saúde no pleno da Corporación celebrado o 28 de setembro de 2000. Foi publicado no Boletín Oficial da Provincia da Coruña o 25 de agosto de 2003. A última xuntanza da que teño constancia foi o 11 de novembro de 2006. Xa na altura deste ano, o día 19 de xaneiro de 2016, esta concelleira convocou unha xuntanza co obxectivo de constituir o Consello Municipal de Saúde do Concello de Santiago de Compostela. Entendemos, e é vontade do Grupo de Goberno, dinamizar os consellos de participación sectorial como este, porque entendemos que son unha ferramenta necesaria para a participación comunitaria e para a democratización da gobernanza municipal. Neste caso, achegando iniciativa, información, orientación, consulta e seguimento da xestión sanitaria no ámbito municipal. Por iso é que propoñemos a este pleno a aprobación da designación dos membros que conforman o Consello Municipal de Saúde. Non os vou a relatar porque todos os membros deste pleno tedes constancia e coñecemento de quen conformaría este Consello Municipal de Saúde. Moitas gracias, Concha. Rubén, algo Goretti ou Rubén? Sí, gracias, señor alcalde. Eu simplemente un minuto, non? O noso grupo vai votar favorablemente a composición deste Consello de Participación. Simplemente facer referencia a unha cuestión. Eu creo que o que sí que pode ser revisable a futuro é o tema dos colexios profesionais, non? Quero dicir, a mí pareceme ben que este, evidentemente, o colexio profesional de médicos, pareceme ben que este o colexio de psicólogos, pero hai outro tipo de colexios, desde enfermería, desde traballo social, desde educación social, que tamén poderían estar, que creo que sería unha cousa de interese incluso a futuro, pues, ter en conta simplemente iso. Moitas gracias, Rubén Cela, señor Paco Reyes. Señor alcalde, simplemente decir que nós obviamente imos votar a favor, pero sí comentar que non estaría de máis incorporar nos antecedentes da proposta por parte do Grupo de Goberno, pois que foi debatido e aprobado por maioría absoluta neste pleno unha proposta do Grupo Municipal do Partido Socialista pedindo precisamente a constitución do Consello Municipal de Saúde do Concello de Santiago para este mandato. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Paco Reyes. Súa quenda. Grazas. Boa tarde. Efectivamente, a Concelleira de Saúde convocounos a unha reunión que tivo lugar o pasado 19 de xaneiro co obxecto de ter unha primeira toma de contacto dirixida á reactivación do Consello Municipal de Saúde. Sen ánimo de abordar polo miúdo todo o que ali se tratou, con propoñer que, de manifesto que inicialmente penso que se evidenciou certa descoordinación na asistencia. Asistiron persoas que sei que non estaban convocadas, outras que estaban erradamente convocadas e moitas que non asistiran. Isto non é con ánimo de crítica, é simplemente porque eu se ve que equivocadamente pensei que en efecto se trataba dunha primeira xuntanza ou alo menos dunha primeira información, non a única, antes de elevar a definitivo o que hoxe ven a pleno. Porque si lembro que nesa reunión se tratou, e así se recolle na acta, a dificultade da convocatoria.
En concreto, a que asociacións de usuarios se tiña remitido a invitación a participar no... Gracias. A que asociacións de usuarios se tiña remitido a invitación a participar, a que colexios profesionais, non quedou moi claro. Eu mesma non lembro se tamén outros asistentes suxerín que se acudise ao rexistro de asociacións. Tamén a todos os colexios profesionais no ámbito da saúde que tivesen sede en Santiago. Sabemos, efectivamente, que non todos poderían participar, pero parecía lóxico chegar a canta máis representación da área sanitaria posible, fose posible chegar a cantos máis, a canta máis representatividades alcanzase mellor. Como primeira criba, e unha vez feito isto, pois establecer uns criterios de elección e ou participación obxectivos. Aínda así, a concelleira é verdad que parece que tiña decidido na categoría de colexios profesionais a presenza do de médicos, que non asistiu, e do de psicólogos, que si estaba representado. E tamén parece que tiña decidido na categoría de asociación de usuarios a da plataforma SOS Sanidade Pública de Compostela, representada polo señor Dios. Non este señor Dios, non. Vou acabar pensando que sí que está en todas partes, un irmán, supoño. Non estou segura de que esa plataforma responda á representación que se establece no regulamento do Consello, que fala expresamente de asociacións de usuarios, entendo como usuarios doentes, obvio. Eu teño aquí a relación das asociacións, que son 25, e esa non está. Bueno, o caso é que, como digo, aínda que parecía que había decisións tomadas, e despois desa xuntanza, pois todo parecía indicar que se ia revisar a convocatoria co propósito sinalado de conseguir unha mellor, maior e obxectiva representación. De tal xeito que mesmo lembro perfectamente que me despedín da concelleira con un xa imos falando. Sen embargo, sen máis noticias, o pasado día 10 de marzo levouse a Comisión Informativa da Área do Social e Cultural a designación dos membros do Consello de Saúde. Eu non puiden asistir, pero entendín que se lles entregaría aos meus compañeiros a copia dun expediente que se elaborara a tal efecto, no que constase, pois, por exemplo, al menos de xeito resumido, un decreto da concelleira coa convocatoria pública e os criterios de elección, por exemplo, ou, se non era así, a quen se invitou, quen rexeitou, quen non respondeu, quen aceptou, en este último caso, cal foi o criterio empregado para propoñer a súa designación, que, dende logo, se resulta dunha preferencia política, eu respeto absolutamente. Absolutamente. De feito, na acta dice a concelleira dá explicacións sobre criterios utilizados de forma arbitraria. Eu non teño ningún problema con eso, pero o certo é que para que conste nos arquivos do Concello, para os que veñan ou para a historia, exista un documento, un soporte, algo que lle dé, certo empaque, certo rigor, a algo que parece importante. Pero a mí non se me deu traslado. Eu, de feito, a concelleira, nesa xuntanza, formulou unha queixa que ten toda a razón, aparte de que non estivese activado, que non había ningunha documentación do período operativo do Consello anterior. Pois para que non se repetise, non? Porque eu recoñezo a concelleira o mérito de reiniciar a actividade do Consello, vai por diante, pero non se trata de calquera maneira de facelo ben. Estivo tanto tempo inoperativo que un mes máis para traelo ben feito e vir ao pleno do mes que ven, pois non pasaría absolutamente nada. Por iso, porque eu considero que non está acreditada axeitadamente no Consello unha representatividade obxectiva dos axentes involucrados no ámbito da saúde de Compostela. Eu non acostumo a facer actos de fe, ímonos a abster neste punto do pleno. Moitas gracias, dona María. Algo que engadir, Concha? Espera, que esquecínme do tempo coa representante do Partido Popular e non me vai pasar contigo 5 minutos. Non te preocupes. Cumpliches, María? Eu creo que sí, pero dalle. Deixei unha primeira intervención. Boas tardes, aquela xuntanza foi extensa, intensa e aclaratoria, María. E efectivamente fomos falando, pero foi falando quen é secretario do Consello Municipal de Saúde e esta concelleira, e foise falando fundamentalmente vía correo electrónico con todas as entidades que ali estaban presentes e outras que non puderon participar e estaban convidadas. Entendimos que non era perceptivo que esos correos intercambiados se acompañasen a este expediente.
Logo, respecto de cuestións puntuais que aquí se falaron, teño que decir que a plataforma Só Sanidade Pública, como ben manifestou ali, é unha plataforma que aglutina a diferentes colectivos e entidades que traballan no ámbito sanitario. E eles aclararon que dentro da súa plataforma había 40 asociacións de usuarios e usuarias. E aquí, ou no Consello Municipal de Saúde, só poden ir 2. E, obviamente, eles non teñen órganos de representación. Entonces, das 40 convocadas ali a través da plataforma, máis a Asociación de Usuarios do CHUS que convocou esta concelleira, non iban proceder a elixir as 2, senón que se decidiu que se convocaba a súa sanidade pública e que eles determinaran quenes eran os seus representantes e a Asociación de Usuarios do CHUS que declinaron participar ese mismo día, xa o sabíamos. E dentro da asociación, da plataforma, decidiron que o representante era Manolo Dios e a outra persoa... José Dios, que é o seu representante. Disculpen, José Dios e a persoa que aparece aí e a outra persoa que aparece aí con nombre que... Estades obsesionados, con a persoa representante que estimaron mailos suplentes. Dito eso, sobre os colexios profesionales, só podían ser 2 colexios profesionais, é o que prevei este regulamento. E a decisión desta concellalía foi convidar ao colexio de médicos e médicas que non viñeron á reunión, pero enviaron por correo electrónico quenes eran os seus representantes e os suplentes e o colexio de psicoloxía, entendendo que a saúde é benestar físico, psicolóxico e social e que o ámbito psicolóxico quedaba mellor cuberto se viña o colexio de psicoloxía. Vale? E teño que decirlle ao señor Rubén Cela que sempre teñen que ser colexios profesionais do ámbito da saúde. O traballo social e a educación social non entran dentro do ámbito das ciencias da saúde. Si entra o de psicoloxía, o de medicina, ou de enfermería, pero aclarei antes porque se convida a medicina e se convida a psicoloxía. Dito isto, naquela xuntanza que participaron todos ustedes e que quedou, marcado unha metodoloxía de traballo, incluso unhos obxectivos de traballo, o primeiro era remodelar e actualizar o regulamento para que dera entrada a outras e mesmo a máis entidades e representantes participantes. Así que para esa volta estimaremos que ten que haber máis representantes de usuarios e usuarias afectadas e máis colexios profesionais e distintos dos que foron convidados, e utilizamos a palabra arbitrariamente, si queren, por esta concellalía. Gracias, Concha. Rubén. Eu só un minuto, non? Primeiro polo tema referido á plataforma Só Sanidade Pública, non? Eu suscribo as palabras da concelleira nese sentido, non? Unha plataforma que aglutina en concreto a 34 asociacións de doentes e sectoriais, non? E nese sentido eu entendo que hoxe é a institución, por chamala de algún xeito, máis representativa do que ten que ver cos usuarios e cas demandas en materia de sanidade na comarca de Compostela e, por lo tanto, non tería ningún sentido, non tería ninguna lógica que se obviase iso a hora de formular un Consello de Participación Cidadá onde a plataforma máis activa na defensa da sanidade pública no ámbito de Compostela non formara parte, non? Por lo tanto, eu creo que é unha incorporación correcta, non? En segundo lugar, con respecto ao tema da convocatoria da reunión anterior, eu xa o vi, son dos que penso que a auga pasada non move muillo, non? Ali xa manifestamos que certamente houbo erros e de bulto na convocatoria, o que agardamos é que eso se normalice e que a partir de agora funcione con regularidade e con normalidade o propio Consello, non? E en terceiro lugar, con respecto ao tema dos colexios profesionais, o que facía referencia, sobre todo, por exemplo, no caso de enfermería, que non deixa de ser unha decisión arbitraria. A min podeme parecer correcto, non cuestiono en absoluto, só faltaría que non este representado o Colexio de Médicos nun Consello de participación no ámbito da saúde, pero, discutible si ten que estar, si ten máis importancia que este enfermería ou que este psicoloxía. Simplemente puña eso enriba da mesa. Moitas gracias, señor Paco Reyes. Algo que engadir? María?
Gracias. Efectivamente, como explica a concelleira todo así tan claramente, pois eso trasladado non facía falla ver os correos que se enviaron a cada quen, senón esos estructurados sabemos que a plataforma pois acolla tantas asociacións, tal asociación negou, etc., porque hai algunha xente que sabe ou que coñece da reactivación do Consello e que di, pois a mí non me dixeron, pois a mí, bueno, pois que non quede eso no aire, simplemente. Despois, artellar algún sistema para que os colexios, como di o señor Cela, probablemente estén representados de algún xeito, pois rotativo, etc., pero eso supoño que poderemos abordar cando se faga a reforma, a modificación do regulamento. Nada máis, simplemente era porque fallábame pois que non houvese ese documento de partida, alo menos con toda a transparencia, con todo o rigor, e que non pase pois no futuro, como pasou do anterior, que vostede non ten ninguna información e non sabe nin que pasou, non? Algo así. No Consello anterior, no Consello Municipal da época na que estivo operativo. Mais nada, grazas. Grazas, María. Pasamos, señor secretario, a votación logo. Votos a favor da proposta de designación dos membros do Consello Municipal da Saúde. Votos a favor. Gracias. 6. Abstencións. 9. Gracias. Moitas gracias, queda logo aprobado. Pasaríamos ao punto 6 da orde do día, que é unha proposición do Grupo Municipal do PSOE relativa á creación dunha ruta literaria como atractivo turístico-cultural, que conta cunha emenda tamén do Partido Popular a súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, vaya por diante que aceptamos a emenda do Partido Popular porque creemos que amplía, completa e mellora a proposta que nos presentamos. Bueno, Santiago é unha cidade privilexiada en canto ao patrimonio que ten a nivel histórico, arquitectónico, museístico, paisaxístico ou cultural para disfrute tanto da súa veciñanza como dos turistas que nos visitan. Na proposición que presentamos hoxe, centramos a nosa atención na existencia en Compostela de moitos edificios e esculturas vencellados a escritores, escritoras e personaxes, pola emenda do Partido Popular, que, na nosa opinión, merecerían unha decidida posta en valor a través da creación dunha ruta literaria que os agrupase e dese a coñecer a través de folletos informativos, de páxinas web dependentes do Concello e das novas tecnoloxías. Bueno, esta nómina de lugares e esculturas pois aparece aí máis ou menos recollida na proposición por escrito, sen ánimo de exhaustividade, pois simplemente mencionar casas como aquí moi preto de onde estamos, na Rúa das Hortas, a casa onde viviron Isaac Díaz Baliño, onde naceu o seu fillo Isaac Díaz Pardo. Tamén aquí ao lado, na Rúa de Fonseca, a casa na que residiu Luis Seoane, na Rúa de Xelmírez, a casa natal de Bernardo Barreiro, que fora arquiveiro do Concello de Santiago, historiador, poeta, e que nesta mesma casa residiu Ramón Piñeiro, o primeiro presidente do Consello da Cultura Galega, a Casa da Concha, onde viviu Rosalía, a sede do ILGA, actualmente do Instituto da Lingua Galega, onde viviron Rosalía e Murguía, a sede da Fundación Torrente Ballester, que no seu momento foi a casa natal do poeta Aurelio Aguirre, que participou no banquete de Conxo, a imprenta de Ángel Casal, na Rúa do Vilar, 15, o Panteón de Galegos Ilustres, precisamente o lugar onde se cree que se celebrou o banquete de Conxo, que, bueno, xa foi obxecto dun acordo plenario unánime para a súa recuperación e promoción. Bueno, en canto a escultura, simplemente citar desde a escultura Cervantes, do que non quero deixar de lembrar que este ano se celebra o 400 aniversario do seu falecemento, a esculturas de Rosalía de Castro, dedicadas a Valle Inclán, a Ricardo Carballo Calero, en definitiva, que temos un Santiago literario por descubrir. Entón, coa proposición que nos facemos de crear esta ruta literaria, os obxectivos que perseguimos son claros: ampliar a oferta de turismo cultural en Santiago, axudar a desestacionalizar o turismo, porque sempre estaría aí, non sería dun momento concreto do ano, poñer en valor o patrimonio que xa temos, patrimonio urbano, escultórico, arquitectónico, e manter viva a memoria histórica destas figuras literarias homenaxeadas. É certo que xa con anterioridade no ano 2011 se levou a cabo en Santiago un roteiro literario, pero creemos que foi unha iniciativa distinta da que hoxe en día traemos aquí. No ano 2011 ese roteiro supoñía un paseo
acompañado dun escritor ou dunha escritora que facía diversas paradas en sitios emblemáticos da cidade onde se lían ou recitaban diferentes textos. Hoxe, a iniciativa que traemos aquí ten unha vontade de ser permanente, de crear unha ruta para sempre, non especificamente determinados días do ano, maioritaria para todo o público, non só aqueles que poidan facer a ruta nun día concreto, precisamente individual, porque unha vez que estea feita a ruta e se dé a coñecer, pois calquera, en calquera momento pode acceder a ela. Entón, simplemente traemos este acordo para crear esa ruta que máis ou menos contemple algúns dos lugares que se citan na proposición, non ten por que ser exactamente isto, somos flexibles, bueno, que se sinalice, que se promocione a través de todas as tecnoloxías posibles, bueno, contemplar a posibilidade de que esta iniciativa se amplíe a outros concellos da contorna, nomeadamente Padrón, porque é lugar de Camilo José Cela, a Casa Museo de Rosalía, etc. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias a ti, María Goretti, na tua quenda. Ben, boa tarde. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta proposta, tamén incluindo, xa que xa foi admitida, pois esa emenda do Partido Popular, máis para cando se desenvolva, non? Tendo en conta que o acordo é pequeno, hai algunha serie de consideracións que quería facer con espírito constructivo para intentar mellorar nalgún sentido, non? Algúnas cuestións relacionadas, non? Con isto, non? Por un lado, que se entende edificios en sentido amplo, porque claro, as casas tiveron unha referencia fundamental, foron unha referencia fundamental en épocas determinadas, hoxe en día xa non son tantas. Logo vou poñer algún exemplo de persoas que esta cidade ou nesta ruta literaria deberían estar, buscar unha casa de referencia difícil, porque a mellor eu coñezo 5 ou 6 e debería de ser outro espazo, así que se entende edificios en sentido amplo, pode ser un convento, pode ser un local sindical, pode ser unha biblioteca, pode ser un parque, non? Que se entenda en sentido moi lato. E logo que na nómina do que se poña unha cuestión que sempre aparece ao final, parece que existiu Rosalía e logo Baleiro arredor, non? Eso é un problema grande. Está Ruth Matilda Anderson aí citada, importantísima, está claro para nós, pero mesmo non con ese toque de persoa de fora. O certo é que case non aparecen aquí mulleres, non? Tamén habería que facer un pouco de estudo de memoria porque esas mulleres non aparecen cas súas placas, non hai esas esculturas, non hai, pero esas mulleres hainas, entón esta iniciativa debería servir tamén para unha pescuda inicial sobre mulleres importantes e tamén para traelas a nós, non? Hai mulleres importantes relacionadas con Santiago, desde logo máis relacionada que Ruth Matilde de maneira directa, non? E que están ademais aí no esquecemento e que pagaba a pena tamén que as súas palabras fosen coñecidas, non? Desde unha persoa, non? Por iso comentaba antes, desde unha persoa que ademais había o compromiso xa aquí de dedicarlle un parque, unha praza, un algo como Begoña Camaño, dicía por iso tamén o das casas, non? Viviu en 4, 5, 6, polo menos que coñece eu, igual máis casas desta cidade, entón, pois, era lóxico xa que nun momento determinado se aproveitase, pois, para facer ese parque, poñerlle ese espazo da cidade onde fose o seu referente, ou senón, pois, é evidente que é fácil porque sería, pois, toda a zona de San Pedro, o Parque de Belvís, os lugares polos que máis transitaba. Pero tamén está Rosa Basabe, non? Unha persoa vinculada ao sindicalismo anarquista, bibliotecaria nesta cidade durante tanto tempo, polo tanto, podría ser, pois, a biblioteca da Facultade de Matemáticas nunha que fose a referencia, ou a Biblioteca Concepción Arenal onde se lle fixo unha homenaxe no seu momento, pero é unha muller que tamén non ten que estar nesta ruta literaria, como podería estar, aínda que o mellor o lugar escollido para ela pois é un lugar que xa fose referencia para nós, Belén Feliu, unha rapaza que morreu moi nova, todas estas tres mulleres que digo todas truncadas, pero unha narradora excelente con moitísima obra inédita nestes momentos e que a quen lle deu un ataque de asma na Praza da Quintana e faleceu dali a uns días, no ano 97, tamén na cidade de Santiago, así que sería bo que a xente que lle soase un nome absolutamente esquecido, non? Hai outras persoas que se viviron máis anos, outras mulleres que foron referentes importantes e que podíamos ligar a un xornal, Concha Castroviejo, escritora en La Noche, unha muller independente, singular, María Regué,
muller, a activista a prol da universalidade da educación, ou, se queremos, podemos ir moito máis atrás. Unha muller absolutamente importante, non? María Antonia Pereira de Andrade, non? No século XVIII, non? Que foi pois, a fundadora, non? Do convento das Carmelitas Descalzas, non? Que nos levaría a Santa Clara, se queremos, e neste gusto, non? Que tamén hai na moción que se nos presenta por falar de Aurelio Aguirre como Espronceda galego, pois esta tamén foi alculmada como a Santa Teresa galega, non? Así que tamén podemos non ter unha mística, non? E presumir diso, non? Así que eu o que digo é que se incorpore cando se faga, non? Que se isto finalmente é aprobado, que se incorpore unha pescuda previa de investigación tamén sobre a memoria de outras persoas que poidan ser referentes e fundamentalmente que se incorpore tamén a pegada de moitísimas mulleres que están aí no anonimato e no descoñecemento máis grande cando teñen ademais moitísimas cousas que nos achegar nesta altura, non? Moitas gracias, Goretti. Señor Brunete. Gracias, señor alcalde. Boa tarde. O Grupo Popular vai votar favorablemente a esta proposición do Grupo Socialista, pois, ao fin e ao cabo, é unha proposición filial dunha idea formulada polo propio Grupo Popular. No pasado pleno, como acreditará a correspondente acta plenaria, este concelleiro de PP falou da posibilidade de pôr en valor a secular dimensión literaria de Santiago de Compostela. Así, por unha banda, aludimos ao libro Compostela, 1000 anos de literatura, do funcionario municipal Jesús Curros, libro no que se daba conta da iniciativa de crear un paseo literario na Alameda, paseo extensible a outros lugares do casco histórico relacionados coa literatura. Paseo xa iniciado, por certo, coa instalación de algunhas placas coas correspondentes pasaxes literarias sobre a cidade, e paseo que ademais é susceptible de ser completado cun modesto orzamento. E por outra banda, este concelleiro no pasado pleno se referiu á posibilidade de que a través das novas tecnoloxías e sinodamente a través dos códigos QR se puidese ofrecer información sobre os vínculos de determinados espazos, non solamente casas, como decía a señora San Martín, senón espazos máis amplios de Santiago coa literatura, tanto cos autores como con personaxes. Recoñecendo o labor recopilatorio de autores feitos pola señora Tobar, o que hai que decir aquí a proposición do Grupo Socialista non engade esencialmente nada novo ao formulado polo Grupo Popular. A verdade é que este concelleiro se siente moi recoñecido a comprobar que o Grupo Socialista se inspira no Grupo Popular, non? Sentímonos moi recoñecidos ao saber que de cando en vez, non sempre, pero bueno, todo a empezar, que de cando en vez nos convertimos no numen, nas musas ou na fonte de inspiración do Grupo Socialista. Esta é unha senda razonable que poden vostedes seguir a percorrer, non? É moi esperanzador para a cidade que o Grupo Socialista se acabe inspirando no Grupo Popular. Señora Tobar, nós, como lle decía, valoramos e respetamos a súa inspiración, xa non respetamos tanto que opten, como fixeron no pleno pasado, pola opción do plaxio, pero esta opción da inspiración é unha opción perfectamente respetable. Obviamente teríamos agradecido que na súa proposición se recoñecese que a mesma é unha concreción dunha iniciativa do Grupo Popular, pero tamén intuímos que a dirigencia socialista non lle permitiría facer o máis mínimo recoñecemento a este grupo. Como vostedes xa anunciou, presentamos unha emenda de adición que vostedes aceptan e o valoramos, unha emenda de adición a fin de incorporar, como apuntaba antes, que as novas tecnoloxías se podan incorporar a este proxecto, achegando información e facendo, polo tanto, menos efímero o paseo pola cidade, dotando a cidade dunha maior densidade literaria. E tamén presentamos a emenda a fin de que o paseo non estea solamente referido a autores, senón que tamén estea referido a personaxes. Sendo moi exhaustiva e moi traballada a relación que fixo a señora Tollato e a señora Tobar, podería obviamente completarse. Pensamos, por exemplo, nunha alusión que é merecida a Méndez Ferrín, que ten obras que son claramente compostelanas, como No ventre do silencio ou con Pólvora de magnolias, e que ademais suporía un chisco literario aos seus compañeiros políticos das mareas. En fin, na definición desta iniciativa agardamos que non se abra unha polémica sobre o cano literario, sobre todo agardamos que o goberno de Compostela Berta ao final non inclúa autores diletantes ou autores menores pola súa mera ascripción ideolóxica. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Brunete. Votaba así de menos. Señora Brancano Boneira, a súa agenda. Bueno, boa tarde. Compostela Berta, inspiradísimos polo Partido Socialista e polo PP, imos votar a favor tamén desta proposta, non?
Efectivamente, este ano 2016 é un ano esencialmente literario e o Goberno deseñou neste senso unha ampla campaña gráfica sobre a obra de Rosalía, concertos e diversas actividades sobre a obra de Manuel María, e proxecta unha exposición no espazo público para conmemorar o centenario dun movimento cultural e político de inmensa trascendencia como son as Irmandades da Fala. É dicir, que a literatura volve a ocupar un lugar central, e isto é esencial para ter unha visión completa na que fundar unha xenda cultural de referencia. Ademais, este ano Compostela é cidade convidada á Feira do Libro de Bos Aires, e nos imos viaxar coa palabra dos nosos autores e levaremos un mapa. O mapa literario de Compostela, que recollerá información moi valiosa como son as librerías da cidade, as numerosas editoras e tamén lugares literarios como casas de escritores, pero tamén lugares como refería Goretti, non? Efectivamente, Santiago en si mesma é unha cidade literaria construída polos escritores, eso penso que xa non é necesario polo en valor, todo o mundo coñece, non podemos deixar de pensarnos sin a palabra dos nosos escritores. Efectivamente, Compostela Aberta pensa en Compostela como un territorio literario, entón neste mapa integra textos sobre os lugares, textos que son fragmentos da palabra dos nosos autores que construíron a cidade en paralelo os arquitectos coa mesma intensidade. E as compostelanas e composteláns non podemos, como vos decía, pensarnos e sobre todo colocarnos no territorio sen a palabra activa dos nosos autores, porque é unha palabra que transforma a mirada sobre o noso territorio. Polo que a construción dunha ruta que conecte os lugares coas palabras é esencial para construir con coherencia a cidade como un territorio literario. Así que deseñamos un mapa en papel en 3 idiomas, galego, castelán e inglés, e tamén unha app, unha aplicación para que quede, para poder xeolocalizar os lugares e as palabras, e para aprofundar e tamén posibilitar outra forma para coñecer a cidade. É unha posibilidade, unha chega literaria tamén para os visitantes, é dicir, un recurso turístico. Este é tamén un obxectivo prioritario deste mapa. Pensamos que expandirá a cidade coa palabra dos nosos autores, tamén dos vivos, porque a literatura tamén é vida, non exclusivamente a palabra dos escritores que xa faleceron e que efectivamente que construen a nosa mirada presente, que nos orientan cara ao futuro. Entón, os nomes dos autores que construirán este mapa serán diversos e respetarán a diversidade da creación literaria que sucede na cidade, e irán dende Torrente Ballester a Diego Ameixeiras, dende Vidal Bolaño ata Bernal de Bonaval, e tamén estarán Teresa Moure e tamén Lupe Gómez, entre outros moitos. E, bueno, para pechar, pois, decir que a palabra sobre a cidade é a nosa proposta para trazar unha ruta literaria e tamén para seguir construindo Compostela coa palabra dos nosos creadores e creadoras. Gracias. Moitas gracias a ti, Branca. María, non sei se queres engadir algo. Sí, moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, agradecer a todos os grupos da corporación o seu apoio. No caso do Bloque Nacionalista Galego, consideramos moi acaída, a verdade, a proposta de visibilizar a pegada das mulleres intelectuais, moi boa achega, moitas grazas. No caso de Compostela Aberta, grazas, é unha aposta compartida de considerar Santiago como un territorio literario, gustoume esa metáfora, esa identificación. Bueno, e no caso do Partido Popular, simplemente dicir pois que nos entendemos que o apoio á cultura está por riba dos intereses partidistas. Sexa o Códice Calistino, sexa a Catedral, sexa a figura dos intelectuais e da súa obra, perténcenos a todos, non son nin de PP, nin de PSOE, son de todos.
Entón, bueno, considerar que a literatura é algo compartido. E en canto á inspiración desta proposta por parte do Partido Popular, se vostedes tivesen presentado esta proposta, nos, desde logo, contarían con noso apoio, con noso voto a favor. Vexo que na orde do día simplemente aparece unha proposición hoxe do Grupo Municipal do Partido Popular. Bueno, pois o mellor hai que aplicarse, neste caso, neste mes, o que tantas veces se ten dito de outros partidos políticos, de que o mellor, pois este mes faltou algo de traballo. Moitas grazas. Moitas grazas. Goretti, algo que engadir? Pois deixamos logo... Señor Brunete, quere engadir algo ou non? Quere engadir algo, sí. Sí, bueno, efectivamente, a verdade é que non quixemos sobrecargar este pleno porque pensábamos que o Partido Socialista sería coherente, tería votado en contra do pleno de orzamentos e que hoxe habería pleno. Entón foi por unha cuestión simplemente de prudencia. E despois, por outra parte, señora Tobar, volvo a insistir, e nós o que non facemos, claro, é traer aquí mocións ou proposicións que son plaxios, non? E non facemos pasar por unha imitatio do Renacimento o que é un plaxio empobrecedor. Nada máis, grazas. Branca Novanera, algo que engadir? Non. Moi ben. Pois agradecese, señor secretario. Creo que unanimidade co engádego da emenda do Partido Popular. Queda logo aprobado a moción. E pasaríamos ao punto 7, que é unha proposición do Partido Popular relativa a unha actuación integral no Parque a Praza da Constitución. Moitas grazas, señor alcalde. É obvio que a percepción do nivel de calidade de vida dun concello está relacionado, entre outras cuestións, co número e grao de coidado dos seus parques, xardíns e zonas verdes. Santiago mantén hoxe, é certo que grazas ao esforzo de moitas persoas e de moitísimos anos, un nivel moi importante en número e calidade de espazos públicos para lecer e goce da veciñanza. Segundo as estimacións, contamos con máis dun 100 deste tipo de espazos públicos que ofrecen unha media de 24 metros cadrados por habitante, cifra que en pouco tempo, e gustaríame saudar esta iniciativa da Xunta de Galicia, co Bosque de Galicia se achegará aos 27 metros cadrados por habitante. Unha cifra que, por certo, supera amplamente as recomendacións dos organismos internacionais que falan de entre 10 e 15 metros cadrado por habitante e por riba tamén da media das cidades españolas e, en particular, a inmensa maioría das urbes de tamaño igual ou superior incluso á nosa. Dispoñer dun ratio tan positivo, máis que un motivo para a autocompracencia, debe ser un estímulo para o seu cuidado e a súa conservación para que sigan a ser motivo de orgullo e tamén de gran utilidade para todos os veciños. Valorados no seu conxunto, podemos considerar que os nosos parques, os nosos xardíns están en liñas xerais nunha situación aceptable, coa maioría deles ben atendidos e algúns é certo que presentan aspectos que compre mellorar. Hoxe mesmo imos debater unha moción do Grupo Socialista ao respecto da Alameda. Unha desas áreas precisadas de millora, a parte da Alameda da que falei agora mesmo, é precisamente da que trata a proposta que traemos a este pleno relativa ao Parque e a Praza da Constitución, que se sitúa entre a Avenida de Lugo e a Rúa Ramón Piñeiro, na zona popularmente coñecida como Transparlamento, que conta cunha superficie conxunta próxima aos 7.000 metros cadrados. Neste ámbito atópanse dúas instalacións públicas que xeran un importante tránsito diario de persoas, unha escola infantil e os Rexistros de Santiago, que conflúe coa estancia e coa actividade propia deste espazo, no que, obviamente, de acordo con esas actividades se combinan lecer, descanso e mesmo deporte xunto con esa actividade da escola infantil e dos Rexistros. A situación desta zona presenta na actualidade unha problemática complexa que, na nosa opinión, a opinión do Grupo Popular, é preciso resolver. Dunha parte, as condicións de seguridade, de mantemento e de ornato deben de ser melloradas. Existen infinidade de pintadas que afean o conxunto, nas paredes, no mobiliario, nos cartéis informativos e mesmo sobre o monumento que lembra as mulleres vítimas de violencia de xénero. Tal e como detallamos na iniciativa presentada, tamén se botan en falta traballos de mantemento nos elementos de madeira, mesas, bancos, que van camiño algúns deles de estragarse. Detéctanse fallos no relativo á accesibilidade, é preciso repoñer o volardo que impida o paso indiscriminado de vehículos a motor dende a rampla da Rúa Ramón Piñeiro ou resolver o problema de acceso para as persoas con mobilidade reducida dende a Avenida de Lugo.
Constátase a ausencia de elementos de protección, deficiencias na iluminación, superficies de tránsito irregulares e asistencia de pasos soltos, desplazados ou estragados en escadas de acceso. Ademais das evidentes carencias e faltas de mantemento do conxunto, a propia praza principal representa para moitas das persoas usuarias un espazo conflictivo dado que nel conviven actividades dificilmente compatibles. Na actualidade é frecuente que esta esplanada onde radica o parque infantil sexa empregada pola mocidade para patinar e practicar skate ao considerar que reúne millores condicións que a próxima habilitada especificamente con ramplas para este deporte. Tamén é frecuente observar como algunhas persoas con cans percorren a zona alta do parque na que se sitúan xogos, bancos e mesas e onde un cartel advirte da lóxica prohibición cando teñen un lugar amplo dedicado e sinalizado para este fin. Estas situacións de difícil convivencia que xeran non poucas tensións poderían resolverse realizando unha millora na planificación e delimitación das habituais actividades que aí se realizan, mesmo contemplando a posibilidade de intercambiar os usos de maneira que se mellore a convivencia. Por outro lado, na parte central desta área que conduce precisamente ás instalacións do Rexistro de Santiago existe unha extensa zona ocupada por numerosos aparatos para a realización de exercicios, unha cantidade e un emprazamento que, tendo en conta a experiencia e a opinión das persoas usuarias do parque, parece excesivo e pouco aceitado para unha mellor ordenación e aproveitamento do recinto. Por último, as baixadas de acceso ao aparcadoiro subterráneo á propia caseta de información trasladada no seu día dende a Praza de Galicia non ofrecen a imaxe que sería desexable nun contorno público como ese. Respecto desta última instalación da caseta de información, sería conveniente dotarla de algún uso que facilitara o seu cuidado e evitara o seu estrago, como, por exemplo, a cesión a alguna organización de interese social e sin ánimo de lucro das que actúan no termo municipal. Por exemplo, Compostela Solidaria tiña feita unha petición ao respecto. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta para a súa consideración e se procede a aprobación polo Pleno da Corporación o acordo que insta ao correspondente órgano do Goberno local a que proceda a un tratamento integral no tocante a limpeza, mantemento, millora e ordenación do espazo público conformado pola Praza e Parque da Constitución na zona coñecida como Transparlamento entre a Rúa Ramón Piñeiro e a Avenida de Lugo. Moitas grazas. Moitas gracias a usted, Agustín. Señor Rubencel, a súa quenda. Moitas gracias, señor alcalde. O Grupo Municipal do BNG vai votar favorablemente esta iniciativa do Partido Popular porque certamente o estado no que se atopa a praza e o Parque da Constitución pois é realmente lamentable, non? Facía o voceiro do Partido Popular referencia a unha serie de cuestións. Eu creo que pola primeira que hai que comezar é polos propios accesos, non? Traes aquí unha imaxe de como está o acceso desde a beira rúa ao propio parque e evidentemente isto non é unha cuestión de recibo, incluso un problema de seguridade, xa non só de accesibilidade, pois evidente que hai que correxir o antes posible. É evidente tamén que esa situación de degradación do propio parque non é consecuencia destes últimos meses que ven de atrás, pero non é menos certo que actualmente a quen lle toca solucionar este tipo de problemas é a actual equipa de goberno e, polo tanto, creo que ha caído traer isto ao pleno e creo que é positivo que se aprobe, non? Co que non concordamos, ou polo menos creo que sería máis matizable da proposición do Partido Popular, é co que ten que ver ca confluencia de actividades no parque, non? Nos creemos que un parque é suficientemente grande para que sexan perfectamente compatibles diferente tipoloxía de usos, non? Desde o tema biosaudável para persoas maiores ou non tan maiores, a práctica deportiva, como pode ser o tema do skate, onde, por certo, señor alcalde, hai unha petición por parte dos grupos de skate de Santiago precisamente de mellorar esa instalación, a parte dedicada especificamente a skate, para a xente que entende, sabe e practica ese deporte, pois non é a máis a caída e ao final acaban facendo skate noutras partes do parque, por lo tanto debería ser unha das cousas que tamén se podería analizar, non? En calquera caso, eu creo que é compatible o uso de xogos por parte da mocidade ou do espazo infantil co uso de persoas maiores e o disfrute en xeral de todo o que ten que ver co parque, non? E por último, facer unha pregunta, non? Ou unha observación tamén
a que facía referencia xa tamén na súa intervención o voceiro do Partido Popular, non? A nós sempre nos chamou moito a atención o traslado no seu día do que era a oficina de Incolsa de Información da Praza de Galiza a ubicación actual, que non ten moito sentido, en frente da residencia estudantil militar, non? E eu creo que o Concello debería tomar unha determinación sobre iso, ou vai ter uso, ou non ten uso, ou non ten moito sentido que aquelo este ali posto, non? Entonces, nese sentido, creo que tamén era importante buscar unha solución definitiva, non? Moitas gracias, Rubén Cela, Mila, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros de corporación. Efectivamente, Santiago de Compostela é unha cidade exemplar respecto á ratio de metros cadrados por habitante de espazos verdes, de espazos públicos de lecer, pero neste intre vanme permitir que, sin inspiración do Partido Popular, é de xusticia sinalar que este logro acadámolo grazas a unha boa planificación urbanística e a sensibilidade que durante moitos anos amosaron os gobernos progresistas deste Concello. Dende o Grupo Municipal Socialista, creemos que e participamos da idea que suliña a importancia que ten para considerar o nivel de calidade de vida dun concello o feito de manter en bon estado as dotacións e os equipamentos dos seus parques e das súas prazas. E máis, nós pensamos que son estas as cousas que precisamente dan identidade e carácter a unha cidade. Son as cousas que permiten recoñecela e que permiten vivila. Un municipio con número de zonas verdes, parques infantís, parques biosaudables, lugares de lecer e de esparcemento para os cidadáns como ten Santiago, axuda a mellorar considerablemente a calidade de vida cidadá. Parques e prazas, como a da Constitución, son espazos de encontro e de intercambio interxeneracional. En isto concordamos co voceiro do BNG. Enriquecen as prácticas urbanas e alentan a participación dos cidadás e o seu interés polas cuestións comunitarias. Unha cidade sin espazos para o encontro casual non só sería pobre ambientalmente nin ecolóxicamente, senón tamén nos aspectos sociourbanísticos. Espazos concebidos como lugares da expresión e apropiación social por excelencia, lugares que acollen o cotía transcorrir da vida colectiva. Pero todos estes equipamentos dos que estamos a falar necesitan día a día, sin dúbida, do mantemento e da adecuación ás novas demandas da veciñanza, porque os parques degradados, mal coidados, producen exactamente o efecto contrario do que estamos a decir e dañan a imaxe da nosa cidade. A este pleno tráense hoxe dous exemplos claros da necesidade de abordar con mimo e dedicación o mantemento de dous dos nosos parques, o Parque da Alameda, do que falaremos un pouco máis tarde, e o Parque da Constitución. Este último, situado no ensanche, e como xa se dixo, contando con algo máis de 7.000 metros cuadrados, está integrado por un parque infantil, un parque biosaludable e unha pista de skate. Na actualidade, o mobiliario, tanto mesas como bancos, como papeleiras, atópase en xeral en moi mal estado. A isto debemos engadir innumerables pintadas, luminarias que non funcionan, problemas de accesibilidade en todo o ámbito, falta de mantemento do pavimento e, con frecuencia, falta considerable de limpeza. Por todo isto, nos acollemos con agrado e unha dose importante de sorpresa esta proposición presentada polo Partido Popular. E decimos o da sorpresa porque nos últimos 4 anos de goberno do Partido Popular, cando a responsabilidade de mantemento corría pola súa conta, non houbo ningún tipo de actuación ao respecto neste espazo. Unha vez dito isto, o Grupo Municipal Socialista vai votar a favor desta proposición co fin de que o Goberno local proceda á mellora do mantemento e limpeza do Parque da Constitución e inicie procedimento para aprobar un plan integral de mellora e reordenación do mesmo, no que se inclúa a reposición do mobiliario urbano e a eliminación das barreras arquitectónicas existentes, convertindo nun parque accesible para todas e para todos. Do mesmo xeito, pediríamos tamén que se incrementase, na medida do posible, a vixiancia no parque para que non se produzcan actos pouco desexables.
Así pois, reiteiro nosa postura a favor desta proposición. Moitas gracias. Gracias, Mila. Xanduro, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. É certo que o Parque da Constitución presenta conflictividade polo uso solapado de espazos por actividades non de todo compatibles, particularmente, como xa indicou Rubén Cela, o conflito entre practicantes de skate e o resto dos usuarios. Estas persoas practicantes de skate non empregan as rampas que teñen ali exprofeso porque, segundo indican ou denuncian, causan danos sobre os seus monopatíes, incluído a rotura de rodas. Esta falta de adecuación do equipamento fai que, en vez de empregalos, opten equivocadamente, sen dúbida, por trasladar a parte superior do parque, onde se ubica o parque infantil. Tamén compartimos, sen dúbida, a apreciación sobre a situación ornamental debido á incidencia de grafitis indiscriminados que deterioran a imaxe do mesmo. E, por suposto, estamos abrallados e fascinados pola capacidade de deteriorarse deste espazo en 8 meses. Mesmo cumpriríanse sudos estudos deste singular fenómeno. Seguro que hai material para teses e tesiñas abundantes. En todo caso, conscientes destes problemas, este goberno xa empezou a traballar na súa solución. Desde a Consellería de Deportes e a miña propia, e en coordenación con estes colectivos de skaters, estamos buscando espazos alternativos con elementos axeitados para poder trasladar o parque de skate da súa actual ubicación a petición dos propios skaters. Tamén en relación aos grafitis, nos vindeiros días presentaremos tamén un programa en colaboración a concelleira Noa Morales e máis eu, o programa de concienciación denominado Rúas, Regeneración Urbana Arte Santiago, sobre o grafite entre os colectivos, chamémoslle practicantes, entre a xente nova da cidade e tamén entre a cidadanía en xeral, co que imos traballar na procura de establecer a distinción entre o muralismo e o grafiti sin natura e a súa conflictividade patrimonial, así como a recuperación de espazos degradados mediante obradoiros e outras actividades formativas e de participación. En definitiva, non temos problemas en votar a favor desta moción, porque na realidade é que xa estamos a traballar no que se propón. Moitas gracias, Anduro. Señor Agustín, algo que engadir? Sí, moitas grazas. Brevemente, en primeiro lugar, agradecer o apoio de toda a corporación. En segundo lugar, suliñar que poderíamos debater ao longo de moito tempo sobre o que se fixo ou non se fixo nas zonas verdes, nos parques, no emprego, en infraestructuras durante os derradeiros 4 anos, durante os derradeiros 16 anos, pero a realidade é que iso foi debatido o día 24 de maio, e nós o que non imos facer é renunciar ao noso traballo de fiscalización e de pedir cuestións que creemos que son beneficiosas para a nosa cidade, e, por tanto, continuaremos realizando ese labor, aínda que o Partido Socialista non pois o vexa con agrado e Compostela Aberta pois tampouco. Moitas grazas. Moitas gracias. Algo que engadir, Rubén? Algo que engadir, Mila? Xan? Vale. Entendo que por unanimidade, señor secretario. Pasaríamos logo ao punto 8, que é a proposición do PSOE relativa á regularización catastral. Señor Paco Reyes. Grazas, señor alcalde, pero se mo permite como presidente da corporación por alusións gustaríame respostarlle unha cousa ao señor Brunetti e dicirlle que se o Partido Popular en algún momento tivo a expectativa de que o Partido Socialista podería se inspirar nas filosofías das políticas de emprego e das políticas sociais do Partido Popular, tendo en conta que a política do emprego, a súa filosofía era precisamente non crer en políticas activas. Señor alcalde, é que isto non é, a resposta non se incardina, é dicir, eu non fixen ademais ninguna alusión explícita ao señor Reyes. Home, está no seu tempo para falar do contido da súa proposición. Remate rápido, señor Reyes, e non sexamos susceptibles, porque tampouco paga a pena, non? Para decirlle que se pensa iso, que por certo esas políticas tiveron pegada negativa nesta cidade os últimos 4 anos, 8.100 persoas no paro segundo a última enquisa de poboación activa, ou pensan que imos inspirarnos na súa filosofía de servicios sociais, que o que fixeron foi mudar dereitos... Alcalde, cuestión de orde. Alcalde. Señor é o alcalde quen decide, obviamente, quen manexa o pleno, pero, home, penso que hai que estar, na miña opinión, alcalde, hai que estar no tema.
Señor Agustín, señor Reyes, faga a presentación da moción, non me xenere tensión nin conflictividade, por favor, simplemente cos compañeros do que o Partido señor Popular. Brunete nese tema pode atopar unha boa oportunidade para entrenar a súa paciencia porque vai ter que pasar moito tempo. Dito isto, como todo o mundo sabe, segundo a lei do catastro, todos os propietarios teñen a obriga, obviamente, de declarar ao catastro para que sirva, obviamente, de base imponible para os impostos, entre eles o imposto de bens inmobles, pois as novas construcións e ampliación, rehabilitación, reforma, demolición ou derrubo das xa existentes, xan estas parciais ou totais. Non se consideran tales as obras e reparacións que teñan por obxecto mera conservación e mantemento. É certo que para moitas persoas é difícil identificar por elas mesmas que son obras e reparacións de mera conservación ou que poden ser obras de rehabilitación ou de reforma. O certo é que tamén poderían os concellos, sempre e cando estivera incluído na ordenanza fiscal, poñer en coñecemento do catastro inmobiliario estes feitos, actos ou negocios que son susceptibles de xerar altas, baixas ou modificacións catastrais. Cando se fai, obviamente, despois do tempo de declaración, se ten que facer unha regulación catastral, podese facer, segundo a lei do catastro, de maneira voluntaria, o que significa, entón, que non terían que facer fronte a unha sanción que pode chegar ata 6.000 euros, pero sin terían que facer fronte aos xuros e aos recargos, precisamente, polo que se chama a demora na presentación voluntaria, unha regularización voluntaria, declaracións extemporáneas. Tamén pode ser de oficio, naquele entón sí que teñen que facer fronte non soamente aos xuros, senón aos recargos da regularización de oficio máis unha sanción. Na lei do 16 do 2012 se fixo unha modificación da lei do catastro na que se establecía un procedimento de regularización catastral de oficio extraordinario para o período 2013-2016. O que se establecía nesta regularización era, primeiro, que a regularización sería de oficio, que nesa regularización non cabería a posibilidade de sancións, de aplicar sancións, pero non deixaba clara a súa redacción si se tiñan que facer fronte a xuros ou se tiñan que facer fronte aos recargos. O que si é certo é que en calqueira caso a regularización ten que dar lugar sí ou sí o pago do imposto de bens inmobles que non se tiña pagado por non ter declarado esas reformas, esas rehabilitacións ou esas novas construccións e, dende logo, eso pode ser cara aos últimos 4 anos anteriores, porque é o máximo que marca precisamente a Lei Xeral Tributaria. Dito isto, o que aconteceu é que o proceso de regularización de oficio vai comenzar a partir do momento no que se publique no Boletín Oficial do Estado que ese concello vai ser sometido a esa regularización de oficio. A partir do momento no que se publica no Boletín Oficial del Estado, e isto foi para o noso concello o Boletín Oficial do Estado publicado o luns 22 de febreiro de 2016, o que acontece é que non existirá sanción, pero sí que haberá que pagar unha tasa de 60 euros. A partir dese momento é independente que a regularización sexa de oficio ou que a regularización sexa voluntaria. Haberá que pagar sí ou sí a tasa de 60 euros. Nós o que plantexamos aquí no pleno nesta proposición son 3 cousas. A primeira, gustaríanos coñecer, porque é así, que antes da publicación no BOE a Dirección Xeral do Catastro comunica con meses de anticipación ao Concello que vai sair publicado o inicio da regularización do oficio, cando se recibiu neste Concello a notificación de que ia comezar esa regularización do oficio. Porque a partir dese momento e ata que saíra publicado no Boletín Oficial do Estado o inicio do proceso, calqueira veciño ou veciña, se tivera comunicación de que eso se ia producir, podería ter regularizado voluntariamente as súas propiedades e, polo tanto, non tería que pagar a tasa. Polo tanto, cando se recibiu a notificación da regularización neste Concello. Segundo, nós o que pedimos é coñecer cal é a situación con respecto a esta regularización do oficio das obrigas dos obrigados tributarios a pagar os xuros ou os recargos por demora, porque se ben é certo e moi claro
que non teñen que afrontar unha sanción, non está claro no texto que non teña que afrontar os xuros e os recargos. Polo tanto, queríamos sabelo. De feito, se non lembro mal, onte a concelleira de Facenda daba unha rolda de prensa na que anunciaba que tivo precisamente nese día unha xuntanza ca Dirección Xeral do Catastro e manifestaba que garantía o catastro que non habería cobro de xuros nin de sancións polo procedimento, pero non se di nada con respecto aos recargos, polo tanto, saber se iso tamén se extende aos recargos. E, por outra banda, tendo en conta que a obriga tributaria destes propietarios que sexan agora regularizados ten que ser, obviamente, pagar o imposto dos bens inmobles que tiña que ter pagados ata os últimos 4 anos, o plantexamento, porque moitas das familias que poden facer fronte neste momento, por mor da situación de crisis económica, poden estar nunha situación económica difícil, a posibilidade, que se evalúe a posibilidade de que estes titulares podan voluntariamente acollerse a unha posibilidade de fraccionamento de pago destos IBIs debidos e non pagados no seu momento. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Paco Reyes. Señor Rubén Cela. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Como comentaba o voceiro do Partido Socialista, a primeira consecuencia do proceso de regularización de bens inmóveis que está a desenvolver o Ministerio de Facenda, pois será o incremento do resultado final a pagar por moitas vivendas que ven actualizados os seus valores nun momento que podemos considerar pois o menos oportuno para as economías familiares, sobre todo en Galiza, onde estamos ainda moi lonxe da recuperación da crise que empobreceu e que distanciou tanto as clases sociais, non? Neste caso concreto, alpendres, pendellos, naves, granxas, invernadoiros e outro tipo de instalacións agrogandeiras pasarán a engrosar o censo catastral e a pagar contribución, cuestión que ata agora non viña ocorrendo, non? Certamente, como dicía o voceiro do Partido Socialista, a concelleira de Facenda daba a coñecer en roda de prensa pública que na interlocución que tivo o Goberno Municipal de Santiago co catastro, o propio catastro garantiu que non haberá cobro nin de xuros nin de sancións neste procedimento, que o que sí que vai facer o catastro é cobrar unha tasa administrativa pola xestión dese proceso. Evidentemente, parecenos ben que non haxa cobro de xuros, parecenos ben que non haxa sancións, pero non nos parece suficiente, non? Desde o BNG defendemos que o que habría que demandar é a inmediata paralización do proceso e, ademais, no caso de non ser eso factible, instar a manter a exención da tributación do IBI para instalacións que sexan necesarias para actividades dunha explotación agraria ou gandeira, non? Creo que tamén hai que solicitar que as revalorizacións dos bens inmóveis pois se faga tendo en conta o seu valor real e en función do dinamismo demográfico e do mercado inmobiliario, cousa que non sempre está garantido, e que en ningún caso as resultas deste proceso de revalorización se impute ás persoas propietarias pagamentos correspondentes aos 4 exercicios anteriores nin as tasas por revalorización, non? E por último, algo que pode pasar moito máis desapercibido, pero que lles podo asegurar que non é menor, non? Que todo isto non compute na baremación dos limiares patrimoniais de bolsas de estudo, non? O sea, que iso pode ter repercusións moi negativas, non? É a primeira vez que persoas, estudantes, perden o acceso a unha bolsa educativa precisamente por pasarse nos baremos patrimoniais de leiras e agora mesmo incluso de leiras que por ter un pendello aumentan o valor catastral e polo tanto que unha persona pois poida perder o acceso a unha bolsa educativa por unha cuestión deste tipo, non? Moitas grazas. Por parte do Partido Popular, Manuel. Alcalde, concelleiros, concelleiras, vou ser breve na miña intervención. Nos cando limos esta proposición do Grupo Socialista, nun primeiro momento, temos que decir que, sin entrar a valorar o que é o tema da regularización catastral, porque isto faise directamente pola Dirección Xeral do Catastro e aí o Concello non ten ningún tipo de actuación, hai que decir que dudamos da efectividade deste tipo de actuacións, non?
Hai que ter en conta que un dos aspectos que se pide nesta proposición do Grupo Socialista é o relativo ao fraccionamento, que se permita o fraccionamento das débedas que se van xerar como consecuencia deste tipo de actuacións. Débedas que, con respecto ás mesmas, hai que decir que a propia lei do catastro inmobiliario recoñece que son deudas de carácter tributario. Por lo tanto, ella é de aplicación directa tanto a Lei Xeral Tributaria do 2003 como o Reglamento Xeral de Recaudación. E esa normativa é que recolle expresamente o que os supostos tasados de aplazamento ou de fraccionamento. Neste sentido, pedir que se permita por parte do equipo de goberno algo que eu non teño tampouco por que defender o equipo de goberno, pero vamos a ver, é que isto a mí parece unha cuestión puramente técnica, non? Cando se habla do que son as situacións de fraccionamento, o artigo 65 e 82 da Lei Xeral Tributaria, así como tamén a propia ordenanza do Concello, establece unha serie de supostos tasados. E dentro destes supostos tasados, nos que non se pode conceder ese fraccionamento, non está en ningún caso este tipo de actuacións. Por lo tanto, isto que se pide por parte do Partido Socialista non o vemos de ningún xeito asumible, non? E nos de solicitar o que é un informe xurídico ao secretario para ver se é posible levar a cabo que a posibilidade de non cobrar os posibles xuros de demora nin os recargos de extemporaneidade do IBI, pois, home, se a concelleira xa manifestou en rolda de prensa que non se iban cobrar, pois, que é o que máis se quere decir. De todas maneiras, hai que decir que desde un punto de vista xurídico, neste punto sí que temos bastantes dudas, sobre todo tal cual está configurado o que é a posibilidade dos intereses de demora na Lei Xeral Tributaria, cando fala que son aqueles que se exixen obrigatoriamente cando finaliza o prazo para presentar unha declaración sen que esta fora presentada, e hai que ter en conta a obriga de que os particulares están obrigados a dar de alta no catastro as novas edificacións e modificacións. De todas maneiras, como é a propia Dirección Xeral do Catastro que vai establecer a base impoñible, pois, se así o comunicou a Concellería, pois, benvido sexa para os cidadáns de Santiago. En todo caso, será a Secretaría, no seu caso tamén a Tesorería, a que resolverán sobre este tema, pero nos creemos que este é un tema puramente técnico que non forma parte do debate político que se debe traer a este pleno, máis aló de que se trouxera unha posible modificación da ordenanza fiscal reguladora da xestión recaudatoria deste Concello, entonces sí que habería que facer algún tipo de modificación, pero máis aló desto, isto é unha cuestión puramente técnica. Cando se presente unha petición ten que ser a propia Xunta de Goberno a que decida cos informes técnicos e aplicando a normativa xeral tributaria, que é unha normativa neste punto para mí e para nós bastante clara. Moitas gracias. María Rozas, a súa quenda. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, como todos sabedes, a Dirección Xeral de Catastro, dentro do seu plan de regularización catastral 2013-2016, está a facer regularizacións catastrais en todas as cidades e vilas do país. Agora lle toca turno a Santiago, lle tocou antes a Ames, a Teo, a Lugo, a Ferrol. A todas estas cidades entendo que se enterarían da mesma forma que Santiago, a través desa publicación, sabendo que hai un plan do Ministerio, que di que todas as cidades pasarán por unha regularización catastral, non? A competencia de catastro, de regularizar, non é unha competencia do Concello de Administración Local, é unha competencia da Dirección Xeral de Catastro. E a regularización catastral o que supón non é unha actualización do valor catastral, senón aflorar inmobles que ata o momento pois non estaban a tributar, non estaban a corrente das súas obrigas tributarias, o cal pois eu entendo que é unha injustiza que as veciños que estean pagando os seus recibos e outros non. Onte mesmo, como xa se comentou aquí, tivemos unha reunión coa Dirección Xeral de Catastro, que é a quen lle compete este procedimento, e a que establece a tasa de 60 euros, na que nos fixo un primeiro achegamento da situación de Santiago. A situación de Santiago son, sobre todo, pequenas construcións, non hai explotacións gandeiras, son moitas piscinas, moitos garaxes e algunha vivenda unifamiliar que levan anos construídas, pero que levan anos en pagar o IBI. O Concello o que fai de oficio, inda que non ten competencias na inspección, o que fai de oficio sí que cando detecta algunha infracción, algunha irregularidade, é notificar a eses contribuintes esa irregularidade. Hai casos ata que se lles chega a notificar ata 8 cartas e non se presentan, moitos outros sí que se presentan para regularizar de forma voluntaria a súa situación. Dito isto, gustaríame facer un apuntamento importante, porque creo que esta proposición proposta polo Grupo Municipal Socialista será unha alarma innecesaria.
será unha alarma innecesaria nos veciños e veciñas de Santiago, porque aquí, e leo literalmente, di: o incumprimento destas obrigas considerase infracción tributaria e sancionase con multas de ata 6.000 euros por cada irregularidade detectada. E máis adiante tamén di que se lle cobrarán xuros que se neren ao respeto. O di esta proposición e o dixo o voceiro do Partido Socialista en diferentes declaracións nos medios de comunicación. Penso que se debe ter cuidado cando se fala este tipo de cuestións, en que sirva de precedente. Estou de acordo co voceiro do Partido Popular, son cuestións técnicas, hai que ter os datos pois ben contrastados, non? A página web do catastro di, a resolución sacada para este plan de regularización 2013-2016 o di, non contempla sanción, non contempla xuros, non contempla recargos. Está o acceso de todos os interesados, non? Entonces, facer este tipo de declaracións pode dar lugar a que moitos veciños e veciñas de Santiago se vexan preocupados de cal vai a ser o seu futuro, non? Creo que nese sentido temos que ser responsables. Relacionado cos acordos que propón o Partido Socialista para que neste pleno se sean aprobados, eu penso que non teñen lugar, porque non se está propoñendo nada que dende o Concello podamos acordar. O primeiro acordo di: o Goberno municipal estude xurídicamente a posibilidade de non cobrar os posibles xuros de demora nin os recargos de extemporaneidade do IBI ocasionados por esta regularización catastral. Non hai nada que estudar polo Goberno municipal, o di a normativa vixente, o di a legislación, está na Dirección Xeral de Catastro recollido que non se van a cobrar xuros nin demora, nin recargos de demora. O segundo punto di, de acordo, leo tamén literalmente, que o Goberno municipal permita o fraccionamento do pago dos importes do IBI dos inmobles que os titulares deixaron de ingresar polas edificacións regularizadas durante os exercicios non prescritos, é dicir, os últimos 4 anos. Como o Partido Socialista sabe, ou debería saber, hai unha ordenanza no Concello de Santiago, a ordenanza 0.00, que regula pois a xestión e a recadación. E o que di esa ordenanza no seu artigo é que se contempla o aprazamento e fraccionamento para aqueles contribuintes con problemas para asumir as contías económicas dos recibos. Aprazamentos de ata 2 anos, fraccionamentos bimensuais ou trimestrais. É dicir, este segundo punto que se trae aquí, a aprobación deste pleno, neste acordo plenario, está recollido nunha ordenanza do Concello de Santiago desde xa fai bastantes anos, non? Penso que non ten lugar esta proposición, máis nada. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Sí, moitas grazas. Bueno, con respecto á intervención do Partido Popular, gustaríame preguntar unha cosa, porque fixo unha afirmación que di que vostedes dudan de efectividade deste tipo de actuacións. Non sei se se refire a nosa proposición ou a lei do Partido Popular o 2012 que abre este proceso de regularización de oficio extraordinario. Non sei, ten que aclararlo, non? Con respecto a que son supostos tasados, mire, fai vostede referencia a unas declaracións da Concelleira de Facenda que efectivamente as fai, pero se fan despois de que o Partido Socialista tivera presentado por rexistro esta proposición. Por lo tanto, é a partir do momento que o Partido Socialista plantexa que existe este problema que o Goberno dá unha resposta. Con respecto aos plantexamentos de Compostela Aberta, mire, primeiro, eu sigo preguntando se houbo unha comunicación previa á publicación no Boletín Oficial do Estado da apertura deste proceso de regularización no noso Concello, porque, por exemplo, nun Concello limítrofe como é Ames, a resposta é sí. Se foi así, quen gobernaba naquel momento? E quen gobernaba naquel momento, que comunicación lle deu aos veciños e veciñas de que se abría este proceso de regularización e, polo tanto, que poderían facer a regularización voluntaria e antes da publicación no BOE da apertura do oficio poderían ter evitado o pago dos 60 euros de tasa. Con respecto a que son inmobles que teñen que, obviamente, que declararse, pero que non solamente son os inmobles, que iso é evidente, é que, insisto, son rehabilitacións, son reformas, son demolicións, e non se consideran tales obras ou reparacións que teñan por obxecto a mera conservación. Non todo o mundo
sabe diferenciar o que a lei do catastro quere decir neste caso. Polo tanto, non saben diferenciar se esas obras se teñen, polo tanto, que comunicar ao catastro para que se incorpore na base imponible ou non. Polo tanto, de aí ven precisamente o problema. Cando fai referencia a que nós o que facemos é alarmar, eu lle diría que lese o parágrafo dentro do contexto, porque cando falamos das sancións fai referencia ao que di o texto refundido da lei do catastro inmobiliario de maneira xenérica e non, polo tanto, da apertura deste proceso de regularización extraordinario. Polo tanto, non alarmamos a ninguén. Ademais, aclaramos, o aclarei neste pleno e o aclarei tamén na miña rolda de prensa, que por este proceso de regularización non se tiña que pagar as sancións, pero que descoñecíamos a interpretación que se facía e o que nos pedimos que os servizos xurídicos deste Concello estuden a interpretación que se pode facer da norma. Vostede preguntou con respecto concretamente aos xuros e deu información onte, pois, polo tanto, que se faga ese estudo para decirlle verdadeiramente aos veciños e as veciñas se teñen que pagar ou non os xuros. Porque é certo que iso aparece na Lei Xeral Tributaria, señor concelleiro do Partido Popular, no artigo 26 os intereses de demora, no artigo 27 os recargos por declaraciones temporáneas, no artigo 28 os recargos por período executivo, pero polo que se ve, por ser un proceso extraordinario de regularización, o que está a decir a lei do catastro e o que dixo a concelleira, non van ter que pagarse. Polo tanto, non diga que isto non facía falta aclararlo. Dende logo, vostedes dende o goberno non o aclararon para nada. E segundo, con respecto á ordenanza que conteu o aplazamento e fraccionamento ata os 2 anos, pois simplemente dicirlle que clarifiquen os veciños e as veciñas en que casos, dende o punto de vista da situación económica difícil, estas persoas que se atopan nunha situación na que van regularizar os bens catastrais, pois poden acollerse a este fraccionamento. Moitas grazas. Gracias, señor Paco Reyes. ¿Algo que engadir, Rubén? Señor Martín, ¿algo que engadir? Simplemente para contestarlle ao voceiro do Grupo Socialista, que nós non é que dudáramos da lei pola que se implantou esta regularización catastral, o que dudamos é da súa proposición. E xa dixen anteriormente, se un lee a ordenanza no tema relativo ao fraccionamento de pago, que además a concelleira fixen referencia aos supostos que están marcados na Lei Xeral Tributaria, pero a concelleira fixo referencia aos supostos que están recollidos dentro do que é a ordenanza xeral deste Concello, pois é moi claro o tema do fraccionamento. Por lo tanto, parece ser que cando se redactou isto, nin siquiera se leu a ordenanza. E en segundo lugar, sí que vou facer referencia ao tema da regularización catastral. É unha lei do PP? Vale, sí, é unha lei do PP. E é tan mala que permite que mediante o pago de 60 euros a xente non pague 6.000 euros, pero estamos falando tamén de xente e de inmobles que non están regularizados e que a xente non regularizou incumprindo as súas obrigas e, polo tanto, en contra de todos. Porque cando unha persona incumpre as súas obrigas tributarias, o que está é facendo que se recaude menos e, polo tanto, que se poidan destinar menos recursos a financiar outra serie de servicios públicos como poden ser os servicios sociais. Moitas gracias. María Rozas, a súa quenda. De forma breve, simplemente para contestar algunha das alusións. As declaracións pola miña parte que se fan nos medios de comunicación fanse despois, fixéronse no día de hoxe, despois da reunión mantida onte ca Dirección Xeral de Catastro, porque a min gústame facer declaracións con datos correctos e contrastados, o que debería ser algo común, pero que parece que non o é, lamentablemente. Dende Compostela Aberta pensamos que esta moción non aporta nada, polo tal, votaremos en contra, máis nada. Señor secretario, pase a votación. Votos a favor da proposta do Grupo Municipal PSOE relativa á regularización catastral. Gracias, 4. Votos en contra. Gracias, 10. Abstencións. Gracias, 11. Imos a facer tamén a petición do señor secretario un receso de 10 minutos. Como levamos bo ritmo, 10 minutos, poño o reloxo e retomamos, vale?
Son divertidos estos socios. Eu teño pena de que é que non deixo para os caer atrás de mí, non? Que dá xogo.
Imos a ires comenzando, donas, cabaleiros. Lo de mañana debe ser un fracaso. Ok. Lo de si baja aquí mañana acá me encuentro por el cambio, por aquí no es nada. Pero no debe ir ni Dios. No debe ir ni Dios, no sé. Tengo una putada, porque a mí debe vender a mí no me vende Dios. Bueno, imos a continuar logo co punto 9 da orde do día, que era unha proposición do BNG para dotar de cafetería a estación de autobuses, Auditorio de Galicia e o Museo da Cidade das Peregrinacións. Hai unha emenda de Compostela Aberta que imos a retirar, Rubén. Vale. Entón, se defende esa moción. Sí, moitas gracias, señor. Moitas gracias, señor alcalde. Esta iniciativa do Grupo Municipal do BNG en forma de proposición realmente unha reiteración, non, a respecto de unha problemática e dunha petición que temos trasladado xa no anterior mandato en reiteradas ocasións neste pleno municipal, non? E ten que ver ca situación de 3 cafeterías que teñen unha dependencia pública e que desde o noso punto de vista teñen tamén un interese público, non? A cafetería do Auditorio de Galiza, a cafetería da estación de autobuses e a cafetería do Museo da Cidade das Peregrinacións. As dúas primeiras son competencia do Concello, a última, a do Museo da Cidade, pois como saben está nun edificio pois que foi construído polo Consorcio de Santiago e que actualmente está baixo titularidade e xestión da Xunta de Galiza, non? Por lo tanto, son reximes diferentes nestas cafeterías, non? Facémolo, ademais, ás portas da Semana Santa, non? E creemos que é un momento pois especialmente bo para por outra vez en riba da mesa esta cuestión, non? Porque en poucos días serán milleiros as persoas que van a visitar Santiago de Compostela e se atoparán pois con un servicio e con unha imaxe que non é propia nin da capital dun país, nin dunha cidade que é patrimonio da humanidade, nin da principal referencia en materia turística de Galiza, non? En concreto, o tema da estación de autobuses, non? Este mes de marzo vanse cumprir 2 anos desde o peche da cafetería da estación de autobuses e para nós eso ten un triple problema, non? Ten un problema a respecto a perda de postos de traballo concretos, con nomes e apelidos, familias pois, que perderon o seu emprego e que pola súa idade pois, teñen unha especial dificultade de reincorporación ao mercado laboral. En segundo lugar, é un problema a falta da prestación do servicio, non é de recibo que na capital de Galiza non haxe un sitio onde quentar un potito para un bebé. Cando calquer estación de vila intermedia ou pequena ten un mellor servicio de restauración que a estación de autobuses da capital de Galicia, como decía antes, pois de un centro absolutamente referencial en termos turísticos e non só turísticos, non? E en terceiro lugar é un problema porque levamos 2 anos sin ingresar nas arcas públicas o canon que se veña ingresando en base á explotación diso, non? Por lo tanto, entendemos que non ter este servicio pois é un triple problema, non? E no caso da estación, ademais, ca peculiaridade que ten Santiago, que un número de turistas importantísimos que entran ou saen a través da estación de autobuses, un número de universitarios tamén moi importante que entra por esa estación de autobuses, un número moi importante de traballadores públicos, sobre todo os servicios centrais da Xunta de Galiza, que entran por esa estación de autobuses, e un número moi importante de traballadores e traballadoras do resto da comarca que entran ou salen por esa estación de autobuses, non? A segunda das cafeterías, a do Auditorio, pois tamén é unha casuística diferente, pero volvemos ao mismo. Non é normal que
que alguén de fora de Santiago veña a escoitar a Real Filarmonía, que veña a calquer evento cultural dos que se programan no Auditorio de Galicia e non haxe un servicio mínimo de restauración. Non hai nin onde ir a tomar unha manzanilla, un auga ou un café. E, sinceramente, non é de recibo que fagamos unha programación en xeral boa, expositiva, cultural, de artes escénicas, musical, e que non este eso complementado cun servicio mínimo de restauración. E no caso do museo, pois é unha cafetería na que se gastou bastante diñeiro e que non se chegou a por operativa, non? Cunhas vistas impresionantes, por certo, e con outra panorámica diferente da Catedral de Santiago, e tampouco parece moi de recibo que se gaste o diñeiro dos contribuintes en dotacións dese tipo e que despois non revirtan nin en servicio nin en ingresos para as administracións públicas. Por lo tanto, o que pedimos con esta iniciativa é que no que dependa do Concello se faga todo o posible para revisar os pregos de licitación, porque é evidente que o problema está aí e que o antes posible pois se poidan poñer en marcha de novo as cafeterías tanto do auditorio como da estación de autobuses. A nós non nos vale como excusa a estación intermodal. A estación intermodal esperemos que sexa unha realidade moi pronto, pero ese moi pronto serán varios anos como mínimo, e polo tanto eu creo que sin establecer ningún canon abusivo, ningún investimento en inmobilizado como había nos anteriores pregos ou demais, o que importa, o que prima para o Concello, aínda que ingresara 0 euros de canon, o que importa é que se preste o servicio, un servicio mínimo. E en segundo lugar, que se insta a Xunta de Galiza pois tamén axilizar o máximo posible ese servicio tamén de restauración no marco do Museo da Cidade das Peregrinacións. Moitas gracias, Rubén Cela. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Como moi ben ten expresado o voceiro do Bloque Nacionalista Galego na defensa desta proposición, non é aceptable que a estación de autobuses da capital de Galicia non teña unha cafetería en condicións para os viaxeiros e os seus acompañantes que esperan a saída do seu autobús ou que acaban de chegar a alguna das súas dársenas. Non é admisible na capital de Galicia que o servizo de cafetería e restauración fose sustituído por unhas máquinas expendedoras. O mesmo sucede coa cafetería e restaurante do Auditorio de Galicia. Non é admisible que non preste un servizo de restauración desta naturaleza e de calidade. O Auditorio é un referente da nosa cidade e non pode estar desabastecido dun servizo complementario á súa actividade principal, pero que é moi valorado porque acode a gozar dun evento cultural. No caso do Museo das Peregrinacións, a cafetería ou o restaurante é un servizo complementario que, por certo, está incluído nos criterios de valoración de calidade do conxunto dos servizos que ofrece un museo e que está promovido ese criterio de valoración polo Ministerio de Administracións Públicas e que, ademais, pode supoñer un aliciente engadido para achegarse ao museo. O gran problema que efectivamente afectou aos traballadores que perderon o seu emprego ven determinado, efectivamente, señor voceiro do BNG, por uns pregos de contratación obsoletos ante a nova situación de perda de renda individual e familiar propiciada pola crise económica e que non permite manter os niveis de canon que se fixaron baixo outras circunstancias socioeconómicas. A cafetería da estación de autobuses, do auditorio, do Museo da Cidade da capital de Galicia non poden estar condicionadas por un afán de lucro por parte das administracións. O primordial neste caso é manter o servizo e as súas prestacións de calidade. O voto do Grupo Municipal do PSDG PSOE de Compostela vai ser a favor desta proposición do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, señor Paco Reyes. María Antón. Moi boa tarde a todas e a todos. Nós tamén concordamos co Bloque Nacionalista Galego na necesidade de atopar unha solución pois a estes dous equipamentos que dependen do Concello, que por diferentes razóns, como ben xa se dixo, atopanse sen concesionar e, por lo tanto, sen prestar o servicio para o que foron concebidos e sen ter utilidade para o conxunto da cidadanía. Tanto nun caso como noutro, estes servizos foron obxecto de atención por parte do Goberno do Partido Popular dende a finalización das respectivas concesións. No caso do Auditorio de Galicia, o servizo de cafetería foi licitado 2 veces quedando deserto en ambos casos por falta de proposicións. Este feito fixo que analizáramos a fondo esta cuestión con 2 conclusións.
A primeira conclusión é que hai un problema relativo á obsolescencia do equipamento e á falta reiterada e sistemática de mantemento por parte dos chamados gobernos de progreso. Por eso, o goberno do PP de GAP programamos e executamos a través do Consorcio de Santiago un proxecto de urxencia para eliminar as humidades e filtracións que afectaban tanto a cafetería como a sala de exposicións. Ademais, elaboramos un proxecto tamén da man dos técnicos do Consorcio moitísimo máis ambicioso para o conxunto de edificio, para todo o que afecta a envolvente, pois calquera que vaya hoxe en día ao auditorio pode ver o pernicioso efecto das humidades do mesmo. A segunda conclusión, abordada ao mesmo tempo, foi traballar nun prego para unha nova licitación cun concepto máis aberto e flexible do que debe ser, na nosa opinión, un servizo de restauración dun centro como é o auditorio. Todo isto quedou a disposición do Grupo de Goberno no despacho da Concelleira de Acción Cultural, que pode dar testemunha, e no propio auditorio, particularmente no que a orientación do novo prego se refire, xa que foi a subdirectora no seu momento, a directora en funcións neste momento, quen participou activamente na súa elaboración, mais nada sabemos dende o mes de xuño. No caso da estación de autobuses, efectivamente, hai unha realidade que non podemos obviar, que é o personal da antiga empresa adxudicataria, algo que no caso do auditorio foi resolto judicialmente. Pero o resto é sustancialmente diferente, porque hai que pôr en cuestión nesta licitación o marco temporal no que en principio estaría xuxeita, como xa tamén comentou o voceiro do Partido do Bloque Nacionalista Galego, que non é outro que o tempo que reste ata o traslado da mesma a intermodal, algo que en principio, se os prazos se cumpren, sería no ano 2019-2020. Pero, como saberán, o maior problema desta licitación deriva dunha herdanza do Goberno de Progreso, xa que a cafetería non contaba con licencia de apertura. Eso sí que non é admisible, señor Reyes. E para salvar este requisito, suporía un investimento, segundo o estudo encargado no seu momento, de entre 74 e 171.000 euros. Algo inasumible, evidentemente, para un novo concesionario, tal e como se demostrou tanto no ano 2013 como 2014, cando quedaron desertos os procesos de licitación. Tamén neste caso nos tiñamos algunhas ideas ao respecto e pensamos en posibilidades diversas, como implantar un sistema de vending, inda que o señor Cela non lle parezca axeitado, abrir unha zona do espazo que ocupaba a cafetería como área de descanso, en fin, solucións que permitisen ofertar un servizo a todos os viaxeiros que son usuarios da nosa estación. Finalmente, a proposición fai referencia á cafetería do Museo de Peregrinacións de Santiago, como saben, é un museo estatal de xestión autonómica. Constanos que a Xunta de Galicia está traballando na elaboración dese futuro prego para poñer en valor un espazo singular como é a instalación do museo. Se coñecen este espazo, estarán conmigo que non hai nada doado para a súa explotación, xa que hai que conxugar moitos factores, fundamentalmente, garantir a seguridade do museo ao tempo que permitir unha rentabilidade do servizo para que sexa atractivo para calquera empresario e todo sen perder eficacia e eficiencia en calidade de servicio. De calquera forma, efectivamente, corresponde ao Grupo de Goberno tomar iniciativas e decisións que considere oportunas para que antes posible se presten estes servizos, pero que non deixa de ser paradóxico que sexa o Bloque Nacionalista quen solicite estas actuacións que, para ser exitosas, como ben vemos de decir, requerirán algún investimento máis por parte do Concello para que sea atractivo e os licitadores poidan concurrir, xa que coa súa abstención no pasado pleno veñen de refrendar un orzamento donde non se contempla ningunha partida para este fin. Nada máis, moitas grazas. Señor Jorge Duarte, a súa quenda. Moi boas tardes a todos e a todas. Pola nosa parte apoiaremos esta moción presentada polo Bloque, porque sí que a señora María Antón fala do pasado, de cales foron as actuacións do goberno anterior, recollendo aqueles defectos que igual tiña na súa licitación inicial a cafetería da estación de autobuses, e digo que votaremos a favor porque estamos traballando desde fai 8 meses, que é o tempo que levamos neste goberno, precisamente para poñer en marcha as dúas cafeterías das que estamos falando, que son de titularidade municipal. Con respecto á cafetería da estación de autobuses, eu entendo como o señor Rubén Cela que é un servizo imprescindible e que, ainda que non houbera ningún tipo de canon, solo con prestar o servizo e con crear algún posto de traballo sería suficiente.
Por lo tanto, o que levamos facendo desde que nós estamos no goberno e desde que a xestión de TUSA depende de nós, pois é darlle voltas e non conformarnos con ter en riba da mesa un informe que nos diga que para a reforma integral da cociña, cafetería e comedor fan falta 172.000 euros e de 74.000 euros para a reforma da cafetería. Desde entón, e despois de diálogo e conversas cos antigos traballadores da empresa, con distintas empresas e buscar distintas solucións para poder ter a licencia de actividade que nunca tuvo esa cafetería e que creo que hai que poñer no debe dos gobernos anteriores, pois atopamos solucións para poder buscar unha solución que permita conseguir a licencia de actividade para este espacio de cafetería sin asumir unha inversión como esta. Solucións que creo que igual que busca este goberno podían ter buscado gobernos anteriores. Por eso, nós en 8 meses buscamos solucións que desde o ano 2014 que rematou a anterior concesión o anterior goberno non atopou. Por lo tanto, sí podo decir que en próximos días sairá os tempos do Concello sabemos que os tempos do Concello sabemos como son. Mira para min. Pero sí que xa estamos traballando desde TUSA, non, claro, os tempos do Concello son os que son. Entón, sí estamos traballando no prego para sacar a contratación, a concesión por un prazo, neste caso de 3 anos prorrogable anualmente, sería un prazo que fixaría o horizonte de 2019, que sería o que si todo vai como sería desexable, teríamos a estación de autobuses ubicada no espazo da actual estación de ferrocarril, formando parte de eso que todos queremos que algún día sexa a estación intermodal. Por lo tanto, sí estamos traballando porque hai unha solución para poder conseguir a licencia de actividade sin a cal non pode haber cafetería. Por lo tanto, para nós, o canon ahora mismo non é nada, con poder prestar ese servizo e con poder crear algún posto de traballo e dar o servizo aos viaxeiros, creo que sería suficiente. Por lo tanto, estamos traballando nese campo. E con respecto á cafetería da estación, perdón, do auditorio, si é certo que o goberno municipal está traballando. Non sei por qué, dice que había unha proposta desde o mes de xuño e quedou aí, porque a mí o que me gustaría recordar é que a concesión venceu no ano 2014, houbo dous procesos de contratación que quedaron desertos porque os pregos non eran asumibles por ninguna empresa e tamén porque contemplaban a subrogación de persoal e contemplaban que había que facer unha actuación sobre as instalacións que sufrían un grave deterioro. Por lo tanto, para poder iniciar un novo prego de contratación, deberíamos de resolver os dous problemas que tiña a cafetería, que son o problema de filtracións e mantemento e aclarar cal era a situación laboral do persoal da antigua concesionaria para que en caso de un novo prego de contratación ver si habería que asumir ou non a subrogación dos anteriores traballadores. Por lo tanto, podemos decir que o 30 de novembro do 2015 resolveuse o último contrato dos traballadores absolvendo ao auditorio e fixando a indemnización que lle correspondía pola liquidación do traballador, pero sabendo que no novo prego non habería, en teoría, que contar con subrogacións. E tamén podemos decir xa que o 16 de febreiro do ano 2016 foron entregadas as obras de reforma da cuberta e mantemento, de tal forma que na actualidade podemos decir que temos unha cafetería que sí pode sair a contratación porque se cumpriron cos dous obstáculos que había, que era ver se hai problemas de subrogación ou non e ver que para poder sacar a concesión algo é necesario que este en bon estado. Por lo tanto, houve que esperar esos prazos e na actualidade estáse traballando para sacar a contratación ese prego. E no que respecta a cafetería do Museo da Cidade, evidentemente son desos cidadáns que recoñece a capacidade espacial dun espacio de singular valor, cunha visión que abrirá unha visión da catedral diferente, e tamén hai unha xestión nos últimos anos, creo que a contratación saliu por concurso por 2 veces por parte do consorcio, na cal a primeira quedou deserta porque as condicións que tamén se fixaban eran inasumibles por ningunha das empresas que podían optar nesta cidade non se presentaron. En a segunda había unha proposta de
facilitar o mobiliario de cociña por parte do consorcio. Ao final, ese concurso, esa dotación económica para acabar ca dotación da cociña de 120.000 euros foi empregada en outros usos por parte do consorcio, polo tanto quedou aquela adxudicación tamén pendiente, e constame que na actualidade si se está traballando para sacar a concesión. Evidentemente, naquel momento, desde o consorcio entendeuse que había outras prioridades. Eu creo que ahora mismo é prioritario tamén poñer en uso a cafetería do Museo da Cidade, e creo que descubrirá non só para os visitantes, creo que tamén para todos os composteláns, un espazo dun gran valor arquitectónico. Por lo tanto, nós evidentemente votaremos a favor desta proposta, e temos que decir que o tempo que pasou desde que estamos aquí sirve para desbloquear algo que o anterior goberno, no caso da estación de autobuses, non fora capaz de facelo. Gracias. Rubén Cela, a súa segunda quenda. Sí, eu moi breve, señor alcalde, porque en calquera caso pareceme correctas as explicacións que acaba de dar o señor concelleiro. Eu cagardo que se materialicen, non? Congratulámonos de que haxe unanimidade na corporación de entender isto como algo non accesorio, sino algo importante para a cidade, e sobre todo porque creo que todos e todas compartimos unha visión estratégica de como hai que entender estes servicios, non? E no sentido de entender que non hai que avalialos desde unha perspectiva ou polo menos que non debe ser a perspectiva fundamental a vía de ingresos para as arcas públicas, senón o dun servicio público, non? E entón, nese sentido, comparto e compartimos desde o BNG esa orientación de que prestando servicio, aínda que teña ingreso cero para o Concello, e sabendo que eso axuda a crear postos de traballo, non hai máis que discutir. Sempre será preferible ingresar cero de canon que ter unha cafetería parada, non crear postos de traballo e non dar servicio, non? Por lo tanto, canto antes se poidan ter operativas as 3 cafeterías, pois mellor que mellor, non? Moitas gracias, señor Paco Reyes. Algo que engadir, non? María Antón, algo que engadir? Si, eu quería facer 3 breves intervencións. A primeira, non sei se o señor Duarte estaba cando eu expliquei o procedimento do auditorio, porque el volveu a decir o mesmo que dixen eu, que foi o que fixo o Partido Popular, porque todas as actuacións que vostede nomeou de eliminación de humedades foi un contrato do Partido Popular a través do Consorcio de Santiago. As 2 licitacións foron unhas licitacións do Partido Popular que quedaron desertas, e a estudar os pregos pois tamén os estábamos a facernos. O que pasa é que nos soemos traballar en paralelo. Mentre se faen unhas obras, preparamos uns pregos, non esperamos a acabar as obras, preparar os pregos, porque así efectivamente pasa o tempo, e pasa o tempo sen facer nada. Como nada está a facer no que se refire á estación de autobuses. Acaba de decir que leva 8 meses dándolle voltas. E pode seguir dándolle voltas 8 meses máis, pero realmente dalle voltas en segredo, porque no Consello de Tusa, de onde esta concelleira tamén forma parte, en ningún momento se trouxo ningunha proposta, valoración, intención, aproximación, etcétera, etcétera, e iso que vamos a Consello por semana. Nalgún deles, algunha cousa podería ter falado vostede, porque a mellor algunha idea tamén poderíamos achegar. E finalmente, no Museo de Peregrinacións, como é un tema da Xunta, eu non me vou a meter, só lle pediría que lle informasen por parte do consorcio realmente como foi o procedimento, porque non o ten vostede moi claro, simplemente para que teña maior coñecemento a próxima vez que veña a debatir o pleno. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Quere decir algo? Sí. Sorprendeme escoitar que a rehabilitación do auditorio fixera o Partido Popular. Eu creo que a rehabilitación fixo o consorcio, igual que ahora. Bueno, as cousas claras, quero decir, que está claro que todos, usted dixo que aquelo quedara parado, non quedou parado, acabouse de resolver hasta saber se había subrogación ou non había subrogación de persoal, porque eu creo que é fundamental. Mentras non hai resolución dos recursos dos traballadores, non podemos abrir un prego de contratación sin saber se hai subrogación ou non hai subrogación. Por lo tanto, ese prego de contratación do auditorio está en marcha, en estudio, e con respecto ao tema do Museo da Cidade, evidentemente, naquel momento houve unhas prioridades, o concurso quedou por 2 veces quedou sin resolver, polo tanto, non,
quedou por dúas veces o concurso sin resolver e eu creo que é algo que temos que facer. Pero non é unha cousa, é dicir, é que están as quendas tasadas e as intervencións, entón isto é así, acaba, Jorge. Non, solo aclarar eso, nada máis. Señor secretario, pasamos a votación. Sí, votos a favor da proposición do BNG sobre as cafeterías. Bueno, unanimidade, gracias. Bueno, o punto número 10 e 11 e o 12 son dacións de contas, o 10 de persoamento, sentenzas e outras incidencias en recursos contenciosos administrativos. O de persoamento habería que correxilo, non, Goretti? Era isto. Habería que correxilo por... Vale. Ben. O punto 11 tamén a dación de conta do informe anual de queixas e suxestións correspondentes ao ano. E o 12 tamén a acción de conta das resolucións da alcaldía, das concellerías delegadas e acordos da Xunta de Goberno da cidade, que como en cada pleno ordinario están á disposición do conxunto de homes e mulleres desta corporación. Pasaríamos logo ao punto 13, que rogos e preguntas, comenzando por un rogo do BNG respecto á exención do IBI para centros socioculturais propiedades da veciñanza. Se fan defensa... Sí, moitas gracias, señor alcalde. Segundo a ordenanza 1.01 do imposto sobre bens inmobles, os inmobles previstos no artigo 62.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, pois segundo ese apartado, eses edificios gozarán da excepción fiscal, non? Dentro deses inmobles atópanse, entre outros, os centros socioculturais do noso concello, agás, segundo os nosos datos, o Centro Sociocultural de Arins e a Casa Agraria de Meixón Frío, non? A diferencia entre os inmóveis dedicados á actividade sociocultural que están exentos do pagamento do IBI e os que teñen que pagar é que os primeiros son propiedade e titularidade do Concello de Santiago de Compostela e os segundos da propia veciñanza deses ámbitos, non? O Grupo Municipal do BNG, diante das queixas recibidas polas asociacións veciñais afectadas polo pagamento dese IBI, considera que debe darse unha solución e nese sentido o que propomos é que desde a Concellería de Facenda se conceda a exención no pagamento do imposto de bens inmobles aos centros socioculturais de Arins, a Casa Agraria e os que se puideran atopar no presente ou no futuro nunha situación análoga, e ademais naqueles casos nos que o Concello faga programación neses centros que de algún xeito se pode habilitar algunha fórmula de colaboración do propio Concello con esas entidades no que son os custes de gastos correntes de funcionamento, sexa luz, auga, calefacción ou demais, non? Entón, nese sentido, creemos que é unha reivindicación xusta, que é factible facela, e se estamos todos de acordo, creo que sería unha cousa positiva e que agradecerían ambas entidades asociativas da cidade. María Rozas. Boas tardes de novo. Compartimos o fondo expresado neste rogo polo Bloque Nacionalista. Compartimos a necesidade que hai de buscar unha solución para estes centros socioculturais que, como decía Rubén, están a nome da veciñanza, mais fan un servizo público. Compartimos o fondo, mais dubidamos da fórmula que se propón. Dubidamos da fórmula porque este artigo que aquí se menciona, o 62.1, o que di é que teñen exención aquelas que sexan propiedades do Estado, de comunidades autónomas ou de administracións públicas afectados a determinados usos socioeducativos ou outro tipo de usos, non? Entón, nese sentido, aí está a diferencia, e sabemos que a normativa relacionada cas ordenanzas fiscais, que é estatal, non é moi flexible nese sentido, lamentablemente non é competencia da Concellería de Facenda, mas, como decía antes, compartimos totalmente esta petición do BNG, así que tomamos nota e traballaremos para buscar algunha fórmula alternativa e darlle unha solución a estes veciños que están facendo este servizo público a través dos centros socioculturais. Gracias, María. O segundo é un rogo do Partido Popular para dotar os alcorques da Rúa Quiroga Palacios dunha cubrición de gravo, material drenante similar. Sí, señor Agustín Hernández. Gracias, señor alcalde. Boas tardes. O proxecto para a millora da avenida Quiroga Palacios foi aprobado e adxudicado polo Partido Popular, estando no goberno, señor Duarte, a verdade é que foi así.
dentro do programa Urbana Norte Santiago. As obras de Quiroga Palacios, nas que se investiron alrededor de 550.000 euros, permitiron afrontar unha actuación integral nese espazo da nosa cidade. A rúa presentaba moitas deficiencias, como é coñecido, no pavimento, nas beirarrúas, no escaso número de pasos de peóns, en ausencia de elementos de protección ao longo do seu trazado. As obras realizadas supuxeron unha importante millora do firme das beirarrúas, dos servizos e, en xeral, da accesibilidade, e tamén significaron unha millora ambiental ao manter as árbores en bo estado, incorporando outras novas. Esta actuación ten engadido unha maior calidade de vida á veciñanza, que celebra o resultado final segundo puiden comprobar persoalmente con varios residentes. Con todo, tamén podemos recoller algunhas queixas sobre o resultado final no tocante aos alcorques, que coa terra á vista contribúen a ensuciar o novo pavimento, especialmente en días de choiva, coa maniobra dos vehículos e, lóxicamente, cando facendo esas maniobras transitan por riba dela, cuestión que parece que acontece con certa frecuencia. A vista desta situación, propoñemos unha solución doada, habitual no resto da cidade, que lle dé a satisfacción ás demandas veciñais e perfeccione a millora realizada. Aproveitaría neste tempo que me resta para pedir un segundo rogo dentro do rogo, que non me digan que non estaba previsto no proxecto e que o proxecto foi redactado polo Partido Popular. O que pediría é que me dixeran que é unha cuestión sinxela e que se pode acceder a ela. Moitas gracias e máis nada. Moitas gracias, señor Agustín Hernández. Xanduro. Sinto non darlle satisfacción, simplemente estudiarémolo. O terceiro rogo do Partido Socialista sobre a instalación nas pistas de tenis de Rodríguez de Viguri, dunha iluminación axeitada. Gonzalo Moiños. Boa tarde, alcalde, compañeiros e compañeiros. O Concello de Santiago dispón dunhas pistas de tenis gratuitas situadas na rúa Rodríguez de Viguri. Esta infraestructura foi acondicionada nos últimos anos, foron sustituídas as redes, os cables, os tensores e pintado do pavimento. Na actualidade atópanse en moi bo estado para a práctica deste deporte, un deporte cada vez máis demandado na nosa cidade. O Concello de Santiago non dispón de moitas pistas para a práctica do tenis. Estas carecen da iluminación adecuada para o desenvolvemento deste deporte, tal como se poideron apreciar nas fotografías que axuntamos con este rogo, non? Máxime se temos en conta que en períodos invernais, pois ás 6 da tarde xa é noite. Por todo iso, o que presentamos este pleno é que o Goberno Municipal instale nas pistas de tenis de Rodríguez de Viguri unha iluminación axeitada para a práctica deste deporte e así conquerir un maior aproveitamento desta infraestructura deportiva. Moitas grazas, Gonzalo. Xanduro. Por seguir sendo ecuánime, estudiarémolo tamén. E o cuarto rogo do BNG sobre a seguridade na rúa de Amio e a sustitución da rede de abastecemento de auga. Sí. Empezo polo final. En vez de estudialo, intenten executalo, que vou comentar. Mire, o Grupo Municipal do BNG recibiu múltiples queixas, non, acerca da continua ruptura, non, da rede de suministración de auga na zona da rúa de Amio, non? O que supón, ademais, nesa zona, pois, unha situación, pois, de perigo, tanto para os vehículos como para a seguridade cidadá, polo que consideramos que é unha rúa que necesita unha actuación integral e urxente, non? As averías na rede de suministración de auga son frecuentes, polo que xulgamos que se debe avaliar a posibilidade de sustituir na súa totalidade para evitar rupturas e, ademais, porque son de fibrocemento, non? Un material que está prohibido e do que teremos ocasión de falar nunha moción que debatiremos posteriormente, non? E, por outra banda, tamén hai unha demanda veciñal a respecto á necesidade de instalar beirarrúas, porque dende que se urbanizou o polígono da Sionlla, a rúa de Amio soporta máis paso de automóviles que con anterioridade, o que converte pois, o paso para os peóns en perigoso e incluso tamén para os propios vehículos, non? Ademais, o muro de contención da ponte sobre o río do Porto precisa tamén dun arranxo inmediato para evitar accidentes. Por lo tanto, nos o que solicitamos con este rogo é que o grupo de goberno teña en conta desde na priorización de actuacións que esta é unha rúa que necesita un arranxo integral e que é unha cuestión pois, que paga pena, entre outras cousas, porque ao final acabamos gastando colectivamente máis en pequenos parcheados da rede de suministro de auga cando posiblemente pois, esa a medio prazo pois, máis económico e máis eficiente a sustitución do conxunto da rede. Gracias, Rubén. Señor Xanduro. Ben, como xa comentou, logo falaremos do tema do fibrocemento e, mentras tanto, como non hai 2 en 3, pois tamén o estudaremos.
Moitas grazas, señor Sanduro. Pasaríamos logo ás preguntas para respostar oralmente no pleno. A primeira pregunta oral do Partido Popular sobre as labores de promoción e colaboración coa Semana Santa de Santiago, señor Agustín Hernández. Sí, grazas, señor alcalde. Esta pregunta foi formulada hai casi 20 días. En este tempo, a verdade é que comprobamos que as reticencias iniciais do goberno local para apoiar e colaborar coa Semana Santa de Santiago foron esvaecéndose e houve unha especie de conversión do grupo de goberno para acabar participando na promoción desta celebración na que se xuntan arte, historia e tradición, como é coñecido. Con todo, votamos en falta unha maior implicación e dilixencia tendo en conta que onte mesmo, a 4 días do inicio dese período, puidemos constatar, de xeito persoal, que nas instalacións de turismo de Santiago, na oficina de Incolsa, non dispoñían aínda de ningún programa específico para as persoas que así o solicitaban. Confiamos en que, aínda que sexa con retraso, pois a verdade é que é habitual neste goberno, esta eiva se solucione. Tamén votamos en falta maior implicación do Concello nas cuestións da Semana Santa, aínda que imos preguntar pola cuestión concreta do que fixo respecto da declaración como festa de interese turístico de Galicia. A verdade é que aproveitamos para denunciar e lamentar dentro desa ansia de revisionismo ao abandono do programa de músicas contemplativas creado, por certo, por un goberno, nos decimos socialista, o señor Reyes din de Progreso, en 2006, que nos mantivemos na nosa etapa na alcaldía. É unha pena que perdamos esa marca cultural, é unha lamentable perda que creo que vai significar que Santiago non poida, entre outras cuestións, celebrar os 10 anos dese festival. En todo caso, o que nos traemos hoxe ao pleno é precisamente preguntar cales foron as xestións do goberno respecto dese acordo plenario que adoptamos o día 7 de decembro, posto que, como saben, creo que saberán, a propia Xunta de Galicia publicou unha orde de axudas para precisamente achegar recursos económicos a aqueles concellos ou asociacións que pediran ese tipo de axuda para as festas declaradas de interese turístico de Galicia. Creemos que dende o día 7 de decembro ata o día 20 de xaneiro podería dar tempo para ter realizado alguna xestión que non saibamos, descoñecemos cal é a situación dese expediente, se é que existe, e por iso preguntamos ao respecto das xestións ou pasos que se teñen dado ante a Xunta de Galicia para poder obter a declaración de festa de interese turístico de Galicia, tal e como demandou coa maioría este pleno no pasado pleno, valga a redundancia, do día 7 de decembro. Moitas grazas. Marta Lois. Sí, boas tardes, señor alcalde, boas tardes a todos e todas, compañeros e compañeiras da corporación. Respecto aos pasos dados para obter a declaración da Festa de Interese Turístico de Galicia para a Semana Santa de Santiago, gustaríanos en primeiro lugar facer unha serie de consideracións. O Partido Popular, hai que lembrar, gobernou a cidade entre xuño de 2011 e xuño de 2015. Hai que lembrarlo, sí, señor Agustín Hernández. Nestes 4 anos, os seus 3 alcaldes tiveron tempo para participar en distintas procesións de Semana Santa na cidade, pero parece que non tiveron tanto tempo para deseñar un proxecto que presentara a Xunta de Galicia para que esta celebración puidese obter a consideración que ahora solicitan con tanto interés de Festa de Interese Turístico de Galicia. O pasado 7 de decembro, o Pleno Municipal aprobou unha proposición pola que se acordaba que o Goberno do Concello solicitaría á Xunta a declaración de Semana Santa da cidade como Festa de Interés Turístico de Galicia. Curiosamente, esta proposta ven do Partido Popular que en 4 anos no goberno da cidade non tivo tempo para levar a cabo por si mesmo esta iniciativa. Dende o Goberno de Compostela Aberta non consideramos prioritaria, como así o indicamos nese pleno, esta demanda e así o amosamos asténdonos na votación da proposta o pasado 7 de decembro. Sen embargo, somos consecuentes cos acordos do Pleno Municipal e tamén tentamos ser o máis eficaces posibles no desempeño das nosas responsabilidades. Por iso, nestes 3 meses temos feito máis por conseguir a declaración de Festa de Interese Turístico para a Semana Santa de Santiago que o Partido Popular en 4 anos. Neste sentido, estamos traballando en 2 liñas paralelas e complementarias. Por unha banda, xa no mes de decembro mantivemos unha primeira reunión coa Xunta de Cofradías na que se plantexou a necesidade de coordinarnos dende o Concello e a propia Xunta de Cofradías para presentar a solicitude ante a Xunta de Galicia. A partir desa reunión comenzouse co traballo de recollida de documentación para justificar esta solicitude.
Hai unhas semanas tivemos outra reunión con esta xunta para ver as diferentes posibilidades e quedamos en que tras Semana Santa, pasado todo o traballo organizativo das procesións, fixaríamos un calendario para traballar conxuntamente na elaboración e presentación da proposta. Por outra banda, mantivemos diferentes contactos coa Dirección de Competitividade e Turismo de Galicia para adecuar o máximo posible a solicitude que presentemos dende o Concello ás características requeridas pola Administración Autonómica para conceder o título de Festa de Interese Turístico de Galicia. En calquera caso, este proceso pode prolongarse máis do que nos gustaría, ou lle gustaría tamén ao Partido Popular seguro. Estímase que o proceso completo, con todos os prazos e requisitos que marca este decreto 4/2015 de 8 de xaneiro, polo que se regula esta declaración, pode ter unha duración superior a un ano. Como exemplo, pode servir o proceso de consecución da declaración de festa de interés turístico de Galicia para o entroido dos Xenerais do Aulla, que tivo unha duración de 2 anos. Ben, respecto a outra pregunta, respecto ás medidas de promoción e colaboración dende o punto de vista turístico para tentar potenciar o atractivo da Semana Santa, podemos destacar importantes novidades. Por unha banda, reforzamos a colaboración entre Turismo de Santiago e a propia Asociación de Hostelería de Santiago de Compostela para promocionar conxuntamente a nosa cidade como un destino diferenciado en Semana Santa. En concreto, por primeira vez, coorganizamos o programa Santiago Paixón 12. No, fixen unha única pregunta. Está contestando dúas cuestións e superando ampliamente o tempo, pero bueno. Oi, Marta Lois, se o que pregunta non ten interese en coñecer a resposta, rematamos ca resposta, porque non xa coñecemos. É certo que hai 3 minutos, pero eu era por ser diplomático con quen pregunta e respetuoso. Se non ten interese, seguimos ca seguinte. Pasaríamos logo á segunda das preguntas, que é a pregunta oral do Partido Socialista, sobre se o Goberno Municipal ten pensado celebrar a Gala do Deporte 2015. Gonzalo Moiño. Boas tardes, novo. Vime obrigado a facer esta pregunta debido a que xa fixen esta pregunta no pasado 2 de febrero de 2016. En si a resposta que se me dá foi entregada 11 de marzo de 2016. Nos presentamos isto 9 de marzo, non? E solamente supoño que aquí non haberá que facer ningún estudo, e solamente quero que se conteste se realmente se vai facer pensado celebrar a Gala do Deporte 2015, sí ou non? Mais que nada porque 2015, máis que nada porque distintos colectivos, asociacións deportivas, clubes, institucións, periodistas en xeral, pois queren saber. Noa Morales. A Gala 2015 xa non, a 2016 pois é probable que sí. Bueno, moi ben. Pasaríamos logo ao punto 14, e antes do punto 14, señor secretario, que toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais, creo que hai 2 declaracións institucionais que conviría dar lectura, sobre todo se non quere ler a totalidade na parte resolutiva, se non sei se teñen parte resolutiva. Está complicado, non? Pois de lectura as dúas, sí, ten razón. Sí, pois veña. De lectura. Vamos a ver. Declaración institucional dos grupos municipais do Concello de Santiago pola que se opoñen á expulsión colectiva de persoas refuxiadas a Turquía. A Comisión Mixta para a Unión Europea, reunida o 16 de marzo de 2016 no Congreso dos Deputados, adoptou por unanimidade unha declaración institucional pola que se opón ao preacordo anunciado entre a Unión Europea e Turquía para a expulsión colectiva de persoas refugiadas ao territorio turco ou a calquera Estado non membro da Unión Europea. Con esta declaración, o Congreso expuso que Europa asiste a unha grave crise humanitaria motivada polo desplazamento de miles de persoas que fuxen do terror e da guerra nos seus países de orixe e buscan un espazo de protección, seguridade, liberdade e respecto aos dereitos humanos. Esta crise demanda da nosa acción conxunta, sensible, solidaria e responsable. A política de asilo e migración debe ser unha política común no marco da Unión Europea que conta co compromiso de todos os Estados membros, a colaboración con países de tránsito e orixe e a coordinación con terceiros Estados.
O Estado español debe continuar demostrando a súa disposición a contribuir na acción conxunta da Unión Europea fronte a esta crise, tanto nos compromisos de reubicación e resentamento, como nos esforzos da Unión para definir uns procedementos acordes coa situación ou incremento de fondos destinados a este fin. Todo isto no marco do compromiso do Estado coa defensa de paz e dos dereitos humanos e co cumprimento da legalidade como base para a efectividade de todos os dereitos. Esta postura encontrou respaldo unánime no Congreso dos Deputados na anterior legislatura, cando se pactou en setembro de 2015 unha posición común de todas as forzas políticas con representación parlamentaria en torno á crise das persoas refuxiadas. Esa é a postura que se ven mantendo dende entón. O pasado 7 de marzo de 2016, os xefes de Estado do Goberno da Unión Europea aprobaron unha declaración na que acordaron traballar nas negociacións co Goberno turco sobre a base dunha serie de principios. Estes principios incluían cuestións relativas ao entorno, resentamento, a aceleración da folla de ruta para eliminar a exigencia de visado de curta duración á cidadanía turca no espacio Schengen, a preparación da apertura de negociacións de varios capítulos de acordo de adhesión de Turquía á Unión Europea e a exilización do desembolso dos 3.000 millóns de euros previamente comprometidos, así como a vontade de facilitar financiamento adicional para a xestión das crises das persoas refugiadas en solo turco. En dita declaración, os xefes de Estado e de Goberno da Unión Europea conferiron un mandato ao presidente do Consello Europeo para que concretara os detalles coa parte turca con vistas aos traballos do Consello Europeo no mes de marzo e engadíase que estes traballos respectarían o dereito europeo e internacional. Por todo isto, o Concello de Santiago de Compostela manifesta a súa oposición á adopción de calquera acordo con Turquía que estableza expresa ou indirectamente a posibilidade de proceder a expulsións colectivas a territorio turco ou a calquer Estado non membro da Unión Europea. Considera imprescindible que a declaración ou acordo garantice de xeito expreso que calquera expulsión a Turquía só será posible cando a mesma sexa adaptada tras a conclusión definitiva do correspondente expediente de asilo individualizado con todas as garantías. Solicita que os acordos sobre control de fluxo de persoas refuxiadas cara a Grecia que se alcancen con Turquía conteñan garantía do cumprimento da legalidade internacional e de respecto aos dereitos humanos, incluídos os requisitos de legislación europea de asilo. Dita legislación exixe, entre outros, que exista certeza de que respecta o principio de non devolución, que as persoas poidan solicitar o estatuto de persoa refuxiada e, no caso de selo, recibir protección de acordo á Convención de Ginebra ou con garantías equivalentes mediante o dereito interno, o que inclúe tamén o acceso aos dereitos económicos e sociais garantidos pola Convención. Exixe que se reforcen os mecanismos de control sobre o efectivo destino das axudas económicas a favor das persoas refuxiadas. Solicita ao Goberno Central que se continue coa posta en marcha, en colaboración co resto dos Estados membros, de accións necesarias para a efectiva reubicación das persoas solicitantes de asilo ou refuxio, en atención aos compromisos adquiridos por España en 2015 no seno da Unión Europea. Dita reubicación deberá levarse a cabo de xeito solidario entre todos os Estados membros, independentemente da nacionalidade das persoas refuxiadas. Solicita ás institucións públicas competentes que se estude unha revisión da cantidade de persoas refuxiadas a acoller pola Unión Europea en función da evolución da crise dos últimos meses, en liña coa solicitado polas distintas organizacións non gubernamentais internacionais. Demanda que se promova o establecemento de vías adicionais seguras de chegada e reasentamento das persoas refuxiadas, tales como visados humanitarios, reagrupación familiar, becas, etc. Considera imprescindible que a Unión Europea axude aos países europeos de recepción e de tránsito, garantan vías seguras e legais, aumente operacións de rescate e salvamento no mar. A situación das persoas migrantes varadas na fronteira entre Grecia e Arín require actuacións urxentes. Considera necesario que se promova no seno da Unión Europea o establecemento de maneira urxente e efectiva de medidas de protección para individuos en risco, especialmente menores en familiares que se encarguen deles ou mulleres vítimas da violencia sexual ou de xénero. Demanda que no vindeiro Consello Europeo no conxunto institucional da Unión Europea se consensúe a política de asilo, converténdose así nunha política europea común e que se desenvolva o sistema europeo de asilo. Insta ao Goberno de España a que acudan unha posición consensuada a xuntas de alto nivel sobre responsabilidades mundiales compartidas a través de vías para a admisión de persoas refugiadas sirias que terá lugar o día 30 de marzo en a que deben ser concretadas os compromisos de cada país. En Compostela, asignado a 17 de marzo de 2016,
por os 4 voceiros municipais dos distintos grupos municipais. Isto en canto, señor alcalde, de Turquía. Declaración institucional do Concello de Santiago de Compostela no Día Mundial dos Dereitos das Persoas Consumidoras. É a nosa obriga destacar o traballo que levan a cabo as asociacións das persoas consumidoras e usuarias. Queremos manifestar o apoio do Concello de Santiago para que con elas e o compromiso desta corporación co seu impulso e fomento, pois este é o mellor xeito de fomentar unha cidadanía empoderada. Dende o Concello de Santiago facemos un recoñecemento e manifestamos a nosa vontade de colaborar coas asociacións presentes na nosa cidade. A Unión de Consumidores de Galicia, de ámbito autonómico, nacida en Santiago de Compostela hai xa 28 anos, e a DICAE de ámbito estatal, que está presente en Compostela dende hai máis de 5 anos, xa que, ainda que non tiña presencia física, atenderon aos consumidores en casos como foi unha finsa xa fai 10 anos. Facemos unha aposta pola defensa do produto local e especialmente polos nosos sectores productivos, como é o caso da acuícola, gandeiro, lácteo e pesqueiro. Asema de en colaboración coa cidadanía organizada, instar e promover liñas de apoio e fomento do comercio de proximidade, peza clave do crecemento económico local que precisa dunha estrategia tendente a lograr un comercio eficiente e competitivo para que resulte atractivo para as persoas consumidoras. O Concello de Santiago de Compostela, neste 15 de marzo de 2016, queremos por de manifesto a necesidade de seguir traballando pola defensa dos dereitos das persoas consumidoras, xa que isto é sinónimo dunha sociedade máis xusta para todas as persoas que a compoñen. O Concello de Santiago comprométese a traballar para frear os abusos que cada día sofren as persoas consumidoras e usuarias por parte das grandes corporacións que controlan os servizos financeiros, as telecomunicacións e a enerxía. Debemos traballar para mellorar os servizos que se prestan ás persoas usuarias, tanto dende as entidades públicas como privadas. En especial, debemos lograr que estes servizos que se prestan en espazos tales como as estacións de servizos das autoestradas deben de estar atendidas por profesionais. Este tipo de servizos, xa que as instalacións desatendidas representan unha ameaza para a seguridade e os dereitos das persoas consumidoras e usuarias, así como a perda de postos de traballo. Por último, todas as persoas que formamos parte desta corporación queremos mostrar o noso compromiso coa defensa dos dereitos das persoas consumidoras e usuarias, xa que son sinónimo dunha cidade máis xusta e igualitaria onde priman as persoas sobre os intereses dos mercados. Dito en Compostela, 17 de marzo de 2016 e asinado polos voceiros dos grupos municipais. Moitas gracias, señor secretario. Pasaríamos logo a toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais. Algúnha dela, como é a de Compostela Aberta, en principio non se vai a debatir. Non falo da de Turquía, falo desta última declaración institucional. Pero vamos a pasar, simplemente decir que conste en acta, que como en cada pleno ordinario non é necesario someter a vía de urxencia e a motivación, porque enténdense por acordo de xunta de portavoces que imos a tratar a totalidade das mesmas. E a primeira das mocións sería unha moción do BNG por orden de rexistro de entrada para a sustitución das instalacións de fibrocemento. Si fan defensa. Como? Como? Que? Estábamos comentando, señor alcalde, que por deferencia podíamos empezar pola tema do Colexio de Lamas da Abade, pero non están. Non están. Pois entón, pai por orden. Eu creo que non están. Non. Pois vamos a polo vamos a polo fibrocemento. Non están. Empezamos pola moción do BNG para a sustitución das instalacións de fibrocemento. Se fan defensa. Sí, moitas grazas, señor alcalde. O amianto ou asbesto é o principal canceríxeno laboral, non? Segundo a Organización Mundial da Saúde, todos os anos falecen no mundo máis de 100.000 persoas por cancro de pulmón, mesoteliomas ou cancros de membranas pulmonares e asbestose, provocadas pola exposición laboral ás fibras do amianto, non? A carga de enfermidade e morte causada pola exposición ao amianto seguirá aumentando nos próximos anos, mesmo nos países onde foi prohibido, dado que o longo período que transcorre entre a exposición e a aparición desas enfermidades, pois así o provoca, non? Segundo a Unión Europea, daqui ao ano 2030, 500.000 de persoas morrerán en Europa
por cancros ocasionados por exposicións ao amianto ocorridas nos anos 80 e 90 do século pasado. O número de falecidos e falecidas crecerá con forza naqueles outros países onde segue sendo legal o seu consumo. Europa foi o epicentro desta epidemia mundial de cancros profesionais. O Estado español non é unha excepción. O consumo de amianto no Estado intensificouse nos anos 70 do século pasado até chegar ao seu máximo a mediados dos anos 70, data dende a que foi descendendo ata a súa prohibición por unha orde ministerial en decembro do ano 2001. Entre o ano 1975 e o 2010 faleceron no Estado 6.037 persoas que se saiban por esta causa. A distribución xeográfica dos falecementos mostra unha clara asociación coa situación das fábricas de amianto cemento, dos estaleiros e das empresas dedicadas á fabricación de freos e embragues e de material ferroviario, principais sectores nos que se produciron a exposición ao amianto. As últimas estimacións sinalan que máis de 1.000 persoas falecerán no Estado español por un mesotelioma pleural entre 2016 e 2020 e que as defuncións por cancros por amianto se prolongarán ata o ano 2040. A prohibición do seu uso eliminou unha parte importante do risco, pero non significa que o amianto desapareza do territorio. Toneladas de fibra seguen nos nosos edificios, nas tubaxes, as que nos referimos antes, e tamén nos teitos de uralita. As vítimas do amianto no Estado español son por partida dobra, ademais. Ademais de perder a saúde e falecer por unha causa evitável, son vítimas da falta de recoñecemento do noso sistema de seguridade social. Só o 6,4% dos homes e o 4,4% das mulleres que faleceron entre 2007 e 2011 foron recoñecidos como enfermos e enfermas profesionais pola seguridade social. A incidencia retardada implica que seguirán producíndose novos casos de enfermidades relacionadas co amianto debido á exposición que tivo lugar no período álxido de consumo do amianto. A inhalación de fibras de amianto non produce ningún efecto nocivo inmediato, polo que non se adquire conciencia do seu perigo. Cinxíndonos ao noso entorno, a nosa cidade, motivo polo que traemos esta moción ao pleno, consideramos que compre eliminar toda a fonte emisora deste material prohibido dende o ano 2001 e sendo conscientes da complexidade do problema e que será necesaria unha citada planificación e tempo e recursos para a sustitución das instalacións de fibrocemento, perseguimos a longo prazo a eliminación destes materiais do noso municipio e a curto e medio a localización para unha maior prevención a través do seu inventario. Nese sentido, pedimos primeiro eso, a localización da totalidade do fibrocemento que hai no termo municipal de Santiago. Nese sentido, o propio concelleiro hoxe xa me adiantaba, non sei se a localización, pero si a extensión de nada máis e nada menos que 98 km no termo municipal de Santiago e a... E en calquera caso o que amosa pois que temos un problema que non é menor, non? Outros concellos teñen este traballo, desde logo, moito máis adiantado. E a partir de aí, pois, elaborar un plan de sustitución das tubaxes de fibrocemento, da rede de abastecemento de auga potable e un compromiso de eliminación de calquer outro produto relacionado co amianto, non? O fibrocemento en sí non ten problema nesa rede de auga, pero ten problemas cando rompe, non? Cando rachan as tubaxes e, polo tanto, se converte nun perigo de saúde pública, non? E, por último, tamén, engadir que hai unha problemática tamén específica co tema da uralita, non? Co tema da uralita non é fácil, non hai un punto limpo onde levar uralita, hai que contratar empresas especializadas, teñen uns custos que non son precisamente baratos, e o que atopamos no rural de Santiago, como moitos outros concellos, é que a xente, pois, fai buratos e enterra uralita, non? Co dobre perigo que eso, non? E, por tanto, eu creo que tamén debería pensarse desde o Concello unha actuación específica tamén para facilitar a veciñanza de Santiago que queira cambiar os tellados de uralita, facilitarlle esa operación e reducirlle os custos, non? Gracias, Rubén Cela. Compañeiros do Partido Socialista, Gonzalo Muiño. Boa tarde, novo alcalde. Compañeras e compañeros de corporación, as placas de fibrocemento foron empregadas no seu momento, xa que engadirlles o amianto resultaban impermeables e sinxelas de cortar, perforar, eran estables químicamente, lixeiras e dun custo baixo.
non só foron empregadas, como ben decía Rubén, no sector de abastecemento de auga, senón tamén se empregaron no sector da automoción, construción e na industria ferroviaria. O problema do fibrocemento é que realmente é peligroso cando se fractura. Entón, cando se liberan esas fibras de amianto, pola súa pouca densidade, quedan suspendidas no aire e por iso deben tratarse como un residuo perigoso. Asociado a elo está regulado na Lei 22/2011 do 28 de xullo de residuos e solos contaminados. Outro aspecto importante, como ben decía a moción, é o da seguridade laboral, regulado baixo o Real Decreto 396/2006, polo que se establecen as disposicións mínimas de seguridade, de saúde, aplicables aos traballos con risco de exposición ao amianto. Na nosa cidade é difícil saber a ciencia certa cantos metros ou kilómetros de tuberías hai, aínda que nos lo vai ben a decir pois o compañeiro Sanduro, non, desos 98 kilómetros, non? O que é importante que se traballe pois esas cas distintas asociacións veciñais e coa empresa pois Viacua que poderán axudar pois a realización dese inventario. Igualmente apoiamos ese plan de sustitución das tubaxes de fibrocemento e obviamente, por exposto anteriormente, eses traballos terán que ser realizados por empresas especializadas. Nada máis e moitas gracias. Gracias a ti, Gonzalo. Por parte do Partido Popular, Teresa. Bueno, como dice la exposición de motivos, el amianto es una sustancia considerada peligrosa porque su presencia en el aire genera graves problemas de salud. Pero en nuestro país la prohibición de su uso no data de 2001, como dice el BNG en su exposición de motivos, sino que desde la orden del 21 de julio del 82, el Ministerio de Trabajo y Seguridad Social, en el Estado se han sucedido normativas cada vez más restrictivas con la manipulación de sustancias. Yo tengo hasta 11 recopiladas antes de esta del 2001. Unas eran específicas sobre esta sustancia y otras generales sobre residuos. De hecho, la citada orden del 7 de enero de 2001 es una modificación del anexo 1 del Real Decreto 1406 del 89, por el que se imponen limitaciones a la comercialización y al uso de ciertas sustancias y preparados peligrosos en general, y concretamente especifica lo del amianto. En la parte específica del amianto, esta orden lo que hace es sustituir el concepto genérico de fibras de amianto por cada una de las sustancias que la integran. Precisamente en la disposición final de esta orden, en los apartados 4.1 y 4.2, que hacen referencia a cada una de las fibras que son peligrosas y que está prohibido su uso y comercialización, añade: el uso de productos que contengan las fibras de amianto mencionadas en los puntos 4.1 y 4.2 que ya estaban instalados o en servicio antes de la fecha de entrega en vigor de la presente orden, seguirá estando permitido hasta su eliminación o el final de su vida útil. Y esto es muy importante porque realmente no hay ninguna obligación legal de sustituir las tuberías que están en correcto uso en su vida útil. Esto es así porque las fibras de amianto, incluidos en los productos como tubos, bajantes, depósitos y sobre todo chapa ondulada, no son peligrosos en estos elementos. Lo peligroso es su manipulación o rotura, porque es entonces cuando se liberan las fibras, y lo peligroso es que se respiren estas fibras, que es cuando atacan a los pulmones. Lo que es esencial, lo que es importantísimo, es que los trabajos de manipulación de estos elementos se realicen con respecto a las prescripciones establecidas en el Real Decreto 396 del 2006, por el que se regulan las disposiciones de seguridad y salud. Y, por tanto, estos trabajos no pueden realizar nadie más que por las empresas inscritas en el registro de empresas con riesgo de amianto. Sabemos, las personas que hemos trabajado en obras y en la construcción, sabemos que esto es carísimo, pero es que mucho más cara es la vida de las personas. Entonces, yo creo que ser rigurosos en esto y saber que es esencial que estos trabajos los hagan estas empresas especialistas que tienen todas las garantías de que no van a sufrir las personas que emplean, yo creo que esto es lo más serio de todo, mucho más que pretender sustituir todas las tuberías que tenemos en el concello y que no son, en este caso, nocivas. Especialmente es preocupante no para los trabajos realizados por empresas constructoras, sino por los trabajos realizados por particulares, porque muchas veces la mayoría de nuestras casas, bueno, sobre todo en las aldeas, tienen muchas chapas onduladas y efectivamente lo que tú has comentado es facilísimo que digan, ¿cómo voy a pagar? Tal. Entonces, yo creo que esto sí que la concienciación sobre esto es mucho más importante que pretender hoy por hoy renovar todas las tuberías que tenemos.
Por esta razón, los acuerdos presentados a nosotros en este caso nos parece innecesario adoptar estos acuerdos. El inventario entendemos que es un trabajo muy amplio y que tampoco tiene gran utilidad, sabiendo además que muchas instalaciones están en el ámbito privado, especialmente encubiertas, y no hay normativa que obligue a retirarlas. El apartado segundo no nos parece que sea ni posible ni necesario abordarlo, al menos lo que sí que nos parece, al menos si no hubiera un plan director de infraestructuras de abastecimiento y saneamiento, que quizás es más interesante en ese aspecto. Lo que sí que nos parece esencial, yo creo que en este Concello ya se ha hecho, es que cada vez que se renueven infraestructuras, aunque y se realicen reurbanizaciones, aunque estuvieran en vida útil, se renueven este tipo de instalaciones o canalizaciones. El tercer punto también nos parece innecesario, porque es que ya es de obligado cumplimiento por imperativo legal del Real Decreto 396/2006. Por esta razón, pues nosotros nos vamos a abstener en este punto. Señor Senduro. Ben, dada que a miña incontinencia verbal pola mañán estropeou o meu dato sobre o fibrocemento, vou non axustar un pouco. En realidade temos 88 kilómetros con 242 metros de tubaxe de fibrocemento nesta cidade, con diámetros compendidos entre os 50 e os 700 milímetros. Por facernos unha idea, un orzamento ao bruto para substituir todas estas tuberías sería de 18,5 millóns de euros. Tendo en conta, aparte do que a tubería, que hai tramos que están dentro do casco histórico, que obriga a reposición de lousa, tramos que pasan por debaixo de muros de vivenda, en definitiva, unha obra que non é acometible dende un mandato. Ata onde o sabemos, e como ben explicaron os distintos grupos da oposición, o seu uso non xera problemas, a súa manipulación sí. E ao que sí que nos comprometemos que na medida que se vayan concentrando puntos de roturas reiteradas destes tramos vellos de fibrocemento, estudaremos a posibilidade de irnos sustituindo por outras máis actuais e máis modernas, sempre asustados ás disponibilidades orzamentarios e tendo en conta que os prazos do tempo serán dilatados. A petición desta Concellería, a Viacua xa está elaborando un plano máis pormenorizado de diámetros, válvulas, tese acometidas da rede de fibrocemento para que nos sirva como guía deste proceso, pero que nos vea de guía neste proceso durante este mandato e dos gobernos que veñan despois, porque, insisto, non será un proceso rápido. Ao respecto de outras instalacións de fibrocementos, é prácticamente imposible elaborar un mapa dos mesmos cunhas mínimas garantías, mas toda a información é benvida e a veciñanza, é certo, é unha fonte primordial. En definitiva, apoiamos esta moción e iremos traballando según teñamos oportunidade. Grazas. Gracias. Rubén, algo que engadir? Só unha cuestión, non? Claro, esta moción en ningún momento plantexaba isto, vamos, nin para un ano, nin para un mandato, nin para dous, nin para tres, non? Nos o que plantexamos é que a parte do perigo potencial que ten esa rede de fibrocemento, normalmente coincide esa perigosidade potencial pola presencia de amianto, pero tamén que é rede bella, non? Bella, en moitos casos con moitas roturas, e como comentaba antes, hai determinadas zonas da cidade onde son recurrentes, que está reventando cada 2x3, que ten que ir á empresa concesionaria cada 2x3 e que ten un sobrecosto que incluso desde unha perspectiva de eficiencia dos recursos públicos ten moito máis sentido levantar por rede nova e aproveitar, non? Entón, nese sentido, non o que plantexamos basicamente era unha planificación plurianual a bastantes altos e simplemente que se tivera eso como outro elemento máis a ter en conta a hora de planificar as actuacións nas vías de Santiago, non? Moitas gracias, Rubén. Algo que engadir, Gonzalo? Algo que engadir, Teresa, Xan? Pasaríamos logo a votación, señor secretario. Votos a favor da proposta da moción. Grazas, 16. Abstencións. Gracias, 9. Pasaríamos a segunda moción, que é a do Partido Socialista, sobre a intervención puntual urxente para arranxar algúns espazos da Alameda que teñen unha emenda do BNG. Quen fai defensa? Gonzalo Moiño. Boas tardes de novo. Primeiro dicir eso, que aceptamos a emenda na súa totalidade, non? Entonces, Santiago de Compostela, cidade verde, conta con numerosos parques e xardíns, pero sen dúbida o máis coñecido e admirado, o máis integrado coa historia da cidade e as súas xentes é o Parque da Alameda, situado entre o casco histórico e o campus sur universitario.
A Alameda ten unha superficie de aproximadamente 80.000 metros cadrados, é un dos principais pulmóns verdes de Santiago, consta de 3 partes ben diferenciadas, o Paseo da Alameda, Carballeira de Santa Susana e o Paseo da Ferradura. Dende o século XIX é a área verde máis visitada polos santiagueses e polos turistas que se achegan á nosa cidade. É un conxunto rico en monumentos históricos e con diversos elementos de interese artístico e nos seus paseos celebramos as festas locais e moitos actos culturais e populares de especial relevancia. Todos sabemos que o mirador máis coñecido e admirado da nosa cidade é o Paseo da Ferradura. Dende ali temos unha espectacular vista frontal da catedral. Esta é a postal máis retratada, a imaxe máis atemporal da nosa cidade, como é tamén a visita ao campus sur universitario no Parque Oeste do Parque. Pois ben, o Grupo Municipal Socialista ven apreciando dende hai máis de 2 anos e así o ten denunciado públicamente en numerosas ocasións que o mantemento e cuidado deste espacio emblemático da nosa cidade non se está a realizar co suficiente esmero e mimo. E máis, nos últimos meses podemos chegar a cualificar que se atopa nun estado lamentable, o que levou a moitos veciños e veciñas, así como a numerosos deportistas, a poñerse en contacto con nós para presentarnos as súas queixas ao respecto. Calquera que hoxe, ademais eso, a día de hoxe, queira dar un paseo pola Alameda, poderá comprobar que o muro derrubado por un temporal antes do Nadal continúa sen arranxar. Tamén se decatarán que percorrer a pé ou correndo os seus paseos resulta certamente dificultoso. Por todo iso, é polo que o Grupo Municipal Socialista presenta ao Pleno da Corporación a seguinte moción: que o Goberno Municipal realice unha intervención puntual e urxente para arranxar algún dos espazos en peor estado, como este muro que comentaba anteriormente, máxime tendo en conta que dentro de uns meses vaise celebrar as festas da Ascensión. E co alcalde e presidente do consorcio impulse dende este organismo a aprobación dun plan integral en todo o perímetro da Alameda. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Rubén Cela. Sí. Moitas gracias, señor alcalde. Desde o BNG compartimos o fondo desta moción do Partido Socialista que require arranxar a Alameda de Santiago de Compostela e consideramos que certamente o Concello ten que velar polo seu valor patrimonial e ademais polo seu valor desde unha perspectiva medioambiental e tamén tendo en conta que a Alameda de Santiago está catalogado como un ben de interese cultural. É certo que son un clamor as queixas, sobre todo no ámbito deportivo, pero non só, tamén de persoas que pasean a diario pola Alameda, tal como comentaba o señor Muñoz, a respecto do estado en xeral de conservación da Alameda e en concreto e en particular do seu firme. Nos creemos que, ademais dese plan integral de todo o perímetro da Alameda, que se propón xa na moción, quixemos facer fincapé especificamente na necesidade de repoñer o firme, que en moitos lugares está gravemente deteriorado e que, como teñen detectado numerosos aficionados e como teñen denunciado, pode incluso chegar a causar lesións a quen adestra a diario nesta zona da cidade. Outro dos aspectos que quixemos incorporar a través desa alegación á moción do Partido Socialista é a necesidade tamén de repor as árbores cortadas ou caídas nos últimos anos. Compre repoñer estes exemplares por outros novos da mesma especie e de características semellantes co fin de que este espazo siga a manter a súa natureza vizosa, xa que hai inventariados alrededor de 1.500 árbores e arbustos nesta Alameda e que constitúe no seu conxunto unha área ambiental moi importante e tamén de lecer no centro da cidade. Por tanto, imos votar favorablemente a esta moción. Moitas gracias. Por parte do Partido Popular, Teresa. Bueno, es curioso que en ocasiones nos toca hacer el papel de la oposición, pero lo cierto es que el Partido Socialista trae al Pleno del Concello asuntos que denotan claramente o bien un olvido claro de su gestión o bien buscar en los cajones asuntos que trae al Pleno sin mucha reflexión. Sin duda, uno de ellos es la Alameda. Este ruego es casi igual a uno presentado en noviembre de 2014. Pero por recordar un poco, en su día, cuando gobernaba el Partido Socialista y la Alameda estaba en un estado lamentable, el Gobierno pidió al consorcio la redacción de un plan director de este parque. El consorcio lo redactó.
Seguramente puso blanco sobre negro algún asunto que no le gustó al gobierno de entonces y el señor Bugallo guardó dicho plan en un cajón, junto con las facturas pendientes. Al igual que ustedes, yo también voy a rescatar algunas de las palabras que preparé para aquel pleno de noviembre de 2014. Cuando llegó al gobierno el Partido Popular, la Alameda estaba en un estado lamentable, totalmente abandonada. Aunque en ella seguían celebrándose multitud de eventos y continuaba siendo el rey de los parques de Compostela, hacía ya mucho tiempo que en el palco de la música no era empleado para el único fin con el que fue levantado, sino que servía de refugio de vagabundos. Hacía demasiados años que no era posible tomar un refresco o unos churros en alguna cafetería de la Alameda, como ocurre en cualquier parque del mundo, y a cambio tenía 2 edificaciones abandonadas. En el estanque del Pilar no había ni agua y hacía muchos años que había sido retirada la vieja pajarera. Los jardines a las fuentes no siempre tuvieron el mejor aspecto posible, mientras que los santos vandálicos llenaban de pintadas las estatuas de las Marías o le arrebataban de vez en cuando las gafas a Valle Inclán. En los años del Gobierno Popular se realizó desde el Ayuntamiento un esfuerzo para devolver a la Alameda al esplendor que había conocido en el pasado y que había perdido hace mucho tiempo. En primer lugar, hubo que resolver el problema de dotar a los jardineros de un lugar adecuado para cambiarse y guardar sus herramientas. Hasta entonces usaban un contenedor metálico de obra, que no sé si lo recuerdan, ya no está, gracias a Dios, un contenedor metálico de obra que por supuesto estaba cubierto de pintadas y que afeaba todo el entorno de la iglesia de Santa Susana. Ahora los trabajadores que cuidan el parque cuentan con la antigua casa parroquial rehabilitada por el ayuntamiento y dotada de aseos y espacios para cambiarse, mientras que el viejo contenedor ha pasado a mejor vida. En el colmo de los despropósitos, un espacio de la herradura fue acotado en la época de los gobiernos de progreso para que sirviera para el ultimísimo fin social del botellódromo. Con lo cual, toda la Alameda se convirtió durante los fines de semana en un estercolero, donde se podían ver miles de botellas, vasos de plástico, bolsas desperdigadas por el suelo, tras los multitudinarios botellones. Bueno, de los multitudinarios botellones también tengo muchas fotos, y de la basura del día siguiente también tengo muchas fotos. Bueno. Por fortuna, en la actualidad, este lugar se ha recuperado de nuevo como jardín, al tiempo que se arregló el parque infantil y se creó una zona biosaludable para los adultos, y el botellódromo también pasó a mejor vida. Con respecto a las antiguas churrerías, teníamos 2 casetas horribles, afeando la subida a Santa Susana, una de las cuales estaba cerrada y llena de pintadas, que además destrozaban completamente la vista de la seta construida en su día para escuchar desde ella los conciertos de la banda municipal en el palco. En la actualidad hay un edificio moderno, para gustos hay opiniones, y las personas que visitan este parque pueden tomarse un café y sentarse a contemplar la Alameda, y las viejas casetas han pasado a mejor vida. Los aseos ubicados en la entrada estaban en pésimas condiciones. Durante años llegaron a estar cerrados con una cadena. En la época del gobierno del PP fueron reparados después de una rehabilitación en profundidad que incluyó obras en su interior y en el ajardinamiento superior. El estanque situado frente a la iglesia del Pilar no tenía agua. En la época del gobierno del PP, después de una inversión de 100.000 euros, este lugar recuperó su encanto original. Se repararon las escaleras de piedra en el Paseo de las Viudas y las escaleras de acceso a la Alameda desde Portafaseira, que si no se acuerdan tenían precisamente un monumento maravilloso, que era una pantalla, que gracias a Dios también pasó a mejor vida. Desde la época del gobierno del PP, 2 nuevos vecinos habitan el parque, los leones esculpidos por Fernando Blanco, que vivían ocultos en Bonaval y que ahora lucen con orgullo sus melenas en la escalinata de la subida a Santa Susana, donde los compostelanos reunían al concello en la época medieval. Y también en la época del PP se empezó el paseo literario con los 2 primeros monolitos situados a los pies de la estatua de Rosalía y junto a la entrada de la cerradura. La fuente de mármol y la espléndida fuente barroca que está frente al Instituto de Rosalía fueron restauradas también en el gobierno del PP. Y para ir rematando estos repasos, se realizaron análisis de todos los árboles que presentaban algún problema. El año pasado aún se acometieron una serie de reparaciones en el paseo central, las canaletas y otros puntos con la indemnización de los daños incautados por la pista de hielo, los daños que había causado al paseo central.
Pero evidentemente, con todo, estamos de acuerdo con que la Alameda debe seguir cuidándose. Los elementos patrimoniales que contiene son muy sensibles y, como ocurrió en Navidad, es sensible a acciones climatológicas y a vandalismo. Habrá que retirar el kiosco, además, si no va a tener utilidad. Este parque el año pasado fue incluido entre los 17 parques idílicos del mundo por la revista Vanity Fair. Es un tesoro que debemos cuidar con mimo y preservar. Pero lo que sí que requiere una reflexión, que no han traído ustedes, son dos asuntos claramente comentados por los ciudadanos. Uno lo han traído y otro no. Para los que habrá que darle solución más tarde o más temprano, que son los dos pavimentos. El pavimento del Paseo de la Herradura, comentado, y el pavimento de la subida a la cuesta de Santa Susana. El pavimento del Paseo de la Herradura, como todos sabemos, se encuentra en un estado bastante deteriorado, con lo cual resulta inadecuado para correr y peligroso para las personas mayores. Sabemos la razón, se estabilizó en su momento con cemento, yo no lo critico eso, es una solución, se prueban soluciones, pueden dar resultado o no. El caso es que el resultado no fue el esperado, el Jabre se ha ido siendo arrastrado y ha quedado un pavimento duro y irregular. Creo que en un momento determinado habrá que estudiar esto y acometerlo. Pero mucho más delicado aún es el asunto del pavimento de la cuesta de Santa Susana, porque trae consigo un debate sobre el uso de la Alameda que algún día habrá que afrontar con valentía. A partir de ahora hablo yo, no habla el Partido Popular, habla Teresa Gutiérrez. Yo me negué concretamente a reparar este pavimento. Me negué porque yo no voy a no voy a promocionar que el Concello se gaste un dinero en reparar un pavimento para que a los 3 meses, a los 6 meses o a los 8 meses permitamos que entren tráilers de 40 toneladas. Eso no es gastar bien el dinero público. Creo sinceramente que la Alameda, y lo creo yo, no es el lugar propio para las atracciones de las ferias. Cuando pregunto a la gente de esta ciudad lo que piensa, la mayoría me dice que en cualquier otro lugar perdería su encanto. Es más, algunos me dicen, ¿cómo se nota que tú no has sido niña en Compostela? Y es verdad, no he sido niña en Compostela. Pero con todo, creo que es un debate que tenemos que preguntarnos. Pienso que se pueden conservar elementos, como pueden ser las pulpeiras, como pueden ser hasta la tómbola, que den vida a ese lugar en las fiestas, pero no es necesario que las atracciones estén allí. Es más, yo creo que si encontramos otro lugar para las atracciones, yo que tengo hijos adolescentes, pues podrían venir atracciones más potentes y la chavalería se iría a otro punto, y ese lugar seguiría siendo el punto de encuentro de las personas mayores que pasean. Creo que este debate sí que es importante, y creo que este debate, como lo vamos a tener que defender en la ciudad, creo que es necesario que este pleno llegase algún día a un acuerdo. Lo dejo encima de la mesa. Por todo lo expuesto, yo votaría por puntos, porque el punto primero estoy de acuerdo y el segundo no. Pero en cualquier caso, con todo, votaremos a favor por el cuidado de la Alameda. Muchas gracias. Xanduro. Sí. Bueno, sin ánimo de polemizar en este cariñoso intercambio de opinións, sí que discrepo nun aspecto desta moción, é que na cualificación de que o Estado é lamentable. Eu creo que o Estado de hoxe en día na Alameda non é lamentable. Hai 3 puntos que efectivamente teñen problemas. Un é o muro derrubado polo temporal de finais do ano pasado, no que asumo a miña responsabilidade na tardanza do arranxo por unha descoordinación entre departamentos e institucións, e asumo, me agradezco as caras de sorpresa, pero de vez en cando asumir un erro é positivo. Que creo que esa descoordinación está corrixida e poñeremos a solucionala en breve. E logo hai outra afección que ninguén comentou aquí, que é na escalinata pequena de subida a Alameda, que por culpa dun accidente de tráfico que afecta a todo o lateral e as lousas que están aí, precisa unha intervención de máis de 6.000 euros que ten que cubrir o seguro do coche accidentado, e estamos pendentes dese tema. Sobre o estado dos camiños, como ben dixo Teresa, hai uns 10 anos fixos esa intervención de xabre mesturado con 6% de cemento branco e compactado. O uso dos barridos para as follas e as máquinas de soplado, xunto co goteo continuo das árbores en inverno, pola humedade, fai que moitas partes desaparecer esa capa de xabre e queda visto o cemento fraguado, dando unha sensación de irregularidade e de dureza no terreo. Intervir nese espazo precisa cando menos picar entre 6 e 12 centímetros de profundidade dese cemento e logo decidir que facemos. Volver botar encima
zahorra o xabre, evitando evidentemente o cemento, o que se xiría no Bran regos con frecuencia para evitar o pó en suspensión, ou facer un proceso de probas con xabre e estabilizantes naturais que permita disminuir as necesidades de mantamento. Por outra parte, nestes días recibiremos, xa me confirmaron, un estudo individualizado de cada unha das árbores da Alameda para poder facer actuacións concretas e individualizadas de conservación. Este estudo incorporarase ao plan de actuación que o Consorcio e o Concello acordamos desenvolver para actuacións, repito, a curto e medio prazo sobre o conxunto deste parque. Actuacións e deseño de actuacións apoiada nos técnicos de ambas as dúas técnicas de ambas as dúas institucións e que iremos dotando orzamentariamente desde ambas as dúas institucións outra vez según se vaya necesitando. Así que, pois, evidentemente, e por xa estar neste proceso, non temos ningún inconvinte tamén en apoiar a moción. Grazas. Gonzalo. Bueno, agradecer pois o apoio dos distintos grupos e solamente recordar que o mandato do Partido Popular pasará a historia da cidade polo goberno que fixo das plantas, dos patos e dos columpios, non? Se o dixera a súa vez, e tamén que me esquecía, porque foi o goberno que se dedicou pois a talar as árbores no campus para favorecer en sí pois a unha escola infantil privada. Por iso sorprende todo o que estuvo a decir aquí a compañeira Tereixa, non? De que realmente todas esas actuacións que se fixeron pois na Alameda, non? Recordar que entre o 2005 e 2009 pois investiu na Alameda máis de 2.800.000 euros pois a través do consorcio, non? E que incluso pois o Concello de Santiago foi que inaugurou no 2009 pois ese parque con máis de 100.000 euros, non? Nada máis, moitas gracias. Algo... No, pero antes Venega algo que decir. Sí, Teresa. Solamente decir que todos los árboles que se talan en el Concello de Santiago tienen un informe de arborista. Es decir, el criterio de la tala de los árboles y de la poda, y como lo conoce todo el mundo que quiera hacer un poco de seguimiento, y además creo que las personas de parques y jardines informan a cualquiera, todos los árboles que se talan en este concello tienen un informe de arborista. Nada más. Algo que decir, Xan? Antes de pasar a votación, sí que quería decir unha cuestión, non? Que un pouco antes Paco Reyes fixo, bueno, deixou constancia das mocións aprobadas, non executadas, e eu falei da cuestión competencial. Agora no debate saiu que este mismo tema foi debatido nun pleno de 2014, pero con fórmula de rogo. No, e eu o explico, non hai ningún problema en que se debata como moción, pero é unha evidente moción onde a competencia non é plenaria, en todo caso instase o goberno. E incluso aquí non se insta só o goberno, instase incluso o consorcio, non? Do cal nós temos o 14%, ainda que teñamos a presidencia, e donde todos os voceiros estamos presentes no consorcio, non? Digo isto para deixar constancia moitas veces de mocións que son competencia plenaria e outra que poden ser instar a actuar e que teñen máis fórmula de rogo, porque por moito que os acordemos non depende de nós nin do alcalde que o consorcio impulse tendo un 14%, é competencia do consorcio, non? Do que nos formamos unha pequena parte. E o mismo tamén no tema das accións, non? Isto quería deixar tamén para que conste en acta, porque, bueno, porque logo non se nos vai a decir que non executamos o plan integral do perímetro da Alameda. Pasamos a votación, eu entendo que por unanimidade, señor secretario. E pasaríamos á terceira das mocións, que de Compostela Aberta, moción presentada para a solución das carencias de prazas educativas na zona sur da cidade. Manolo Dios, se fai defensa. Moitas grazas, señor alcalde, boa tarde a todas e todos. O texto da moción o coñecen, tanto a exposición de motivos como os 3 puntos resolutivos. Polo tanto, non me vou a estender neste aspecto. Quero agradecer moi especialmente a intervención de Antón Barros, e creo, ademais, que coincidimos con carácter xeral nas reflexións e nas propostas que se plantexaron tanto na súa intervención como no documento asinado por diversas asociacións, entre elas as AMPAs de Raiola e de Lamas de Abade. En calquera caso, permítome facer as seguintes reflexións.
Quixera empezar por explicitar que estamos a falar dunha competencia plena da Xunta de Galicia, como é a escolarización do alumnado que remata a educación infantil, neste caso no seu CEIP de referencia, que é o Lamas de Abade. O Concello, esta concellaría que represento, con todo, sabendo que non é da nosa competencia, o día 2 de marzo tivo coñecemento pola AMPA Raiola da posibilidade de que os seus fillos e fillas puderan ser escolarizados noutros lugares, noutros centros distintos do Lamas de Abade, coas consecuencias obvias negativas que significa para as familias e para o alumnado. Iniciamos entón ese mesmo día, o día 2, unha serie de actuacións e contactos realizados por esta concellaría que me gustaría compartir con vostedes. O día 2 de marzo, o mesmo mércores, na reunión coa AMPA de Raiola, comprometímonos a apoiar as súas demandas de escolarización no Lamas de Abade, comprometímonos a mediar e a intervir diante da administración competente, inspección educativa, presidencia da Comisión de Escolarización, xefatura territorial de Educación e traslado ao Concelleiro de Educación destas demandas, cousa que fixemos. O día 3 de marzo, é dicir, o día seguinte desta reunión con Raiola, trasladeimos servizos de inspección educativa, entrevisteime co inspector de zona, con don Celso Currás, co presidente da Comisión de Escolarización, don Manuel Guerra, e tamén din traslado á xefatura territorial, a don Indalecio Cabana, da problemática e das reivindicacións. O 4 de marzo, venres, mantivemos unha reunión en Lamas de Abade co director do centro e co xefe territorial de educación que se trasladou ao propio centro escolar ese día 4 de marzo. Ese mesmo día 4 de marzo, venres, fixemos a solicitude oficial de entrevista do alcalde co conselleiro de Educación e Ordenación Universitaria, unha solicitude de entrevista da que seguimos á espera desde o día 4. O 7 de marzo, luns, reunínme en Coruña co xefe territorial de Educación e acadamos un principio de acordo, de colaboración entre as dúas administracións. O primeiro punto era a decisión sobre un centro novo ou unha ampliación que daría pendente dunha decisión final na reunión solicitada entre o alcalde e o conselleiro. A escolarización dos nenos en primeiro de primaria sería, en todos os casos, no Lamas de Abade, polo tanto non habería ningunha outra alternativa, e o acondicionamento necesario do centro o faríamos en colaboración e iniciaríamos tamén os trámites oportunos legais para reverter a Casa do Conserxe ao espazo público e educativo, asegurando os dereitos xurídicos que ten recoñecidos por sentencia a familia que está no Lamas de Abade. O 9 de marzo, mércores, tivemos unha reunión co alcalde e un mesmo coa AMPA de Raiola. O día 9 de marzo, mércores, volvimos a reunirnos co director do centro e coa AMPA do Lamas de Abade e ali había coincidencia no plantexamento, o acordo en acondicionar unha aula na parte superior ou división desa aula en dúas partes que acometeríase con orzamentos do Concello, e a idea do pabillón prefabricado que se manexou en algún momento quedaba pendente da decisión final dos pais e das nais de que aceptaran que ese espazo sería para facer unhas actividades de karate de carácter extraescolar que organiza a AMPA en ese centro. E entón dependía de se mantiñan ese criterio e o aceptaban, pois que a xefatura territorial estaría en disposición de dotalo. O 10 de marzo, xoves, presentamos esta moción que hoxe sometemos a pleno e que espero que compartan, e despois o 14 de marzo, que é o máis recente, mantivemos unha reunión coa Valedora do Pobo, en donde houbo unha proposta clara de mediación da institución que preside para intentar convencer a familia que habita a Casa do Conserxe por vía de negociación ou de acordo, permuta ou que sexa. Esa base dunha
dunha mediación está aberta e a Valedora do Pobo mostrou a súa completa disponibilidade a facelo. E hoxe, pois, sometemos a votación a moción que teñen, e supoño que teñen en coñecemento desde o pasado día 11, e que eu creo que recolle, digamos, os plantexamentos que son o resultado de todas estas iniciativas e que eu espero que apoyen todos os grupos. Gracias, Manolo. Goretti, a túa sí. Ben, en primeiro lugar, é lóxico parabenizar a defensa que fixo aquí o representante da AMPA de Lamas de Abade, non só por esa defensa, senón por outras dúas cuestións. Primeiro, por seren capaces de xuntar toda unha serie de colectivos, tanto de asociacións de nais e pais como asociacións de veciños de diferentes lugares apoiando esta proposta, como por facer unha proposta totalmente xustificada, argumentada, razoada, e mesmo por ter creado e defendido eses espazos de integración e de crear sinerxias nun mesmo lugar entre diferentes centros educativos de distintas idades e de distintos estudos. Unha maneira de traballar que é a mellor defensa que se pode facer para un ensino que sexa racional, que sexa colaborativo e, ademais, facendo tamén, presentando como é lóxico isto, ás autoridades pertinentes que, como ben acaba de decir o concelleiro de Educación, é a Xunta neste caso. Por tanto, recoller nesta moción, tal e como se fai, recóllense o que son as liñas principais do que eles defenden. O Bloque Nacionalista Galego vai apoiar, por suposto, esta moción, como xa o fixo tamén coas iniciativas correspondentes no Parlamento, para que se tomen medidas para garantir a escolarización, para ampliar, para facer todo o necesario para que realmente se dea resposta positiva ás demandas destas asociacións de nais de pais e destas asociacións de veciños e veciñas que teñen toda a razón do mundo nas súas reclamacións. Así que, sen máis, para non perder máis tempo e repetir cuestións, o noso voto é favorable. Moitas gracias, Goretti. Por parte do Partido Socialista, Gonzalo, a súa quenda. Boa tarde de novo. Despois de distintos contactos, tanto a nivel parlamentario do noso grupo do PSDG como a nivel local coa dirección do Centro de Lamas de Abade, ca Asociación de Pais e Nais da Escola Infantil Raiola, coas AMPAs do CP de Lamas, o noso grupo municipal quere manifestar o seguinte, De entrada, consideramos que a mellor solución, a máis viable tanto administrativa como económicamente e de máis pronta solución é a ampliación do centro público de Lamas de Abade. De feito, así como nos lo ten manifestado toda a comunidade educativa mencionada anteriormente. Este colexio está rodeado de 4 centros educativos de referencia, como é o de Educación Especial As Panais, o Centro de Formación Profesional de Hostelería, a Escola Raiola e o IES Lamas de Abade. Así mesmo, non nos debemos esquecer de que conta xa cunha zona moi ampla dotada de instalacións deportivas, incluindo o pabillón polideportivo adscrito ao colexio e tamén este pabillón coa capacidade para a súa ampliación. Outra cuestión que tampouco debemos esquecer é que os nenos e nenas deste CP xa teñen cuberto o seu servicio diario de comedor a través do Centro de Formación Profesional de Hostelería Compostela, polo que están a recibir unha alimentación da mellor calidade. Respecto á solución provisoria de acoller o alumnado das familias que o demanden, o que non queremos é que esa solución pase pola creación de bungalós ou galpóns, xa que esos sería voltar á década dos 70 e polo tanto dar un paso atrás na educación pública do noso país. Obviamente, xa acabamos a creación do novo centro escolar, non nos vamos a opoñer nin a manifestar cun voto desfavorable. Agora sí, non nos gustaría que esa ubicación fose na zona do Restollal, tal como foi publicado e manifestado por Compostela Aberta en distintos medios de comunicación. Para o Grupo Socialista consideramos que existen outras parcelas onde a súa ubicación sería máis axeitada. Dai que o noso voto vai ser favorable a esta moción, mas deixando constancia estas matizacións. Dentro do noso grupo consideramos prioritario que existe ese compromiso por parte da Consellería de Educación da adopción de medidas urxentes e inmediatas para garantir a escolarización destes 19 nenos nenas da Escola Infantil Raiola e que se poñan en marcha as actuacións necesarias, empezando pola encarga do proxecto de ampliación ou da creación dese novo centro. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, Gonzalo. Señor Agustín Hernández. Doña María Corral. Grazas, alcalde.
o noso voto vai ser favorable. Estamos de acordo co contido da moción, agás nun extremo que explicarei brevemente, pero que responde exclusivamente á idea de conseguir unha maior eficacia na xestión da necesidade da comunidade educativa, e de seguro que o concelleiro comparte plenamente comigo. En primeiro lugar, efectivamente, que a Consellería realice a adaptación de espazos con cara ao curso vindeiro, inmediatamente. Entón, parece, se non estou equivocada, que xa hai unha solución consensuada coas AMPAs, adaptando, adecuando os espazos das aulas de plástica e religión, que este sería, digamos, o punto 2 do seu acordo. A continuación, efectivamente, como solución máis inmediata, que ademais optimiza os espazos existentes no centro, sería a tramitación do xeito que digan os servicios xurídicos, da desafectación da vivenda que está no centro e a súa posterior afectación a fins educativos. Nos últimos meses do noso goberno tramitouse a desafectación da vivenda do CEI BIT1 e foi relativamente rápido e respondeuse enseguida ás necesidades e demandas do centro. Este sería o punto 3 do seu acordo. E, finalmente, se nada desto puidese acontecer, cunha cronoloxía máis lóxica e eficiente, a planificación educativa que vostedes establecen no seu punto 1. Máis nada, grazas. Moitas gracias. Algo que engadir? E se é, que sexa breve, porque estades todos de acordo, Manolo, sí. A ver, me interesa comentar dúas cousas que calquera das dúas alternativas, é dicir, construir un centro novo, nós non temos decidido que seña no Restollal en absoluto, é dicir, será en espazos que ceda o Concello e buscaremos a mellor opción en caso de que se optara por eso, non? Ou a alternativa da ampliación, me interesa resaltar que se entende que é unha ampliación que inclúe infantil e primaria, é dicir, o lóxico é que abarque a 9 aulas, as 3 de infantil e as 6 de primaria. Eso é, digamos, o obxectivo de calquera das dúas opcións, que en definitiva a decisión se tome por acordo entre a Consellería e a Alcaldía deste Concello. A situación anómala da casa, do conserxe, que efectivamente é moi problemática e que levanta moita contrariedade na comunidade educativa, temos que recoñecer que conta cunha apoiatura xurídica, legal, que é unha sentencia que nos pode gustar máis ou menos, a mí non me gusta nada, pero é unha realidade coa que temos que contar e, polo tanto, temos que buscar solucións que non nos plantexen problemas xurídicos engadidos e, polo tanto, a vía do valedor me parece que é unha vía correcta. E unha reflexión final, aceptando que ambas solucións, construir novo ou ampliar, resolverían o problema e serían no ano 2017, é dicir, que eso sería así, está acordado, eu quero decir que desde a perspectiva do Concello e da cidade, a mellor solución para a cidade e para o Concello sería construir un centro novo, porque nos daría máis perspectiva de futuro, nos resolvería o problema da zona sur e outros problemas que se poderían suscitar no futuro. A alternativa da ampliación para min ten dous problemas e comprendo que a comunidade educativa defenda eso en primeiro lugar, é lóxico porque é o seu centro e o queren ampliar e dotalo e enmarcalo no contexto xeral, pero ten, desde o meu punto, dous problemas. Primeiro problema, abriríamos unha terceira liña nun centro que está masificado, significaría crear un macrocentro en aquela zona, sempre defendimos centros humanos, digamos, de dimensión humanizada e non ir a grandes, e despois habría outro problema moi importante, que é que unha obra de unha ampliación en 9 aulas nos levaría moitos meses de obras no centro cos rapaces dentro. Recordade que o centro de Villestro, a ampliación de Villestro, que foron 6 aulas, nos levou 6 meses, e era fora do espazo educativo. Polo tanto, ten pros e contras. Ahora, eu non desvoto ningunha das dúas opcións. Creo que hai que ir a que seña máis posible, máis viable e que o asumamos todos. Que me paso moito. Tes a sorte de que desconectaron sin querer o sistema de minutaxe, Manolo. Entón está cargando os dispositivos. Alguén quere facer uso de segunda quenda ou algunha cuestión que se quera plantexar? Está fixada a posición. Entendemos que por unanimidade, señor secretario.
Moitas grazas. E pasaríamos ao punto número 4 das mocións presentadas por esta vía, que é do PSOE, para que se inicie o procedimento de elaboración dunha ordenanza municipal de Vados. Se fan defensa, señor Correlles. Gracias, señor alcalde. Boa noite xa a todas e todos. Nas últimas semanas, o Grupo Municipal Socialista recibiu moitas denuncias de particulares respecto ao estado lamentable no que se atopan moitas das beirarrúas da cidade á altura das pasaxes de vehículos autorizadas. Así mesmo, representantes das comunidades de propietarios dos inmobles tamén se puxeron en contacto con o noso grupo para manifestar que son coñecedores de que deben facerse cargo dos traballos de mantemento dese espazo de acordo coa ordenanza de actividades, instalacións e ocupación de vía pública, artigo 90, letra C, alegando que coa regulación actual prodúcese un agravio claro entre as diferentes comunidades de veciños dependendo da ubicación dos inmobles. Os propietarios non teñen responsabilidade alguna respecto da decisión da dureza do pavimento utilizado na urbanización da súa rúa e iso ten como resultado que nos atopamos con pavimentos de pizarra delicada e moi cara fronte a baldosas dunha dureza extraordinaria. Seguindo este procedimento, os accesos aos garaxes permanecerán en mal estado unha media de algo máis de 6 meses. O tempo necesario para que a Administración inspeccione, informe e valore os danos, que se lles notifique ás comunidades, estas se reúnan, presenten as alegacións correspondentes, se resolva o procedimento e se execute a obra, e mentres as lousas levantadas, as aceras deterioradas. Quen se responsabiliza se un transeúnte se lesiona como consecuencia do mal estado desa acera? É evidente que este procedimento non resulta áxil nin operativo e que require sen demora unha nova regulación. A vista, por tanto, dos problemas que está a ocasionar esta obriga tanto os transeúntes como as comunidades de propietarios dos inmobles, e tendo en conta que Santiago é unha cidade monumental de gran afluencia de turistas, da que a imaxe que se transmite resulta fundamental, é prioritario dispor de políticas e unha normativa áxil que solucione de forma inmediata os problemas de mantemento das nosas rúas e beirarrúas. Xa estudadas e supervisadas as ordenanzas de uso do dominio público de outras administracións locais, atomamos que existen ordenanzas máis avanzadas e específicas para regular o uso da vía pública e, concretamente, os vados que establecen modelos de xestión máis eficaces. É por iso que o noso grupo, o Grupo Municipal Socialista do Concello, propón que o Goberno Municipal inicie o procedimento de elaboración dunha ordenanza municipal de vados que regule e estude de forma máis detallada e concreta a casuística e a realidade da nosa cidade. Moitas grazas. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, o noso grupo tamén recibiu queixas da veciñanza por este motivo e tamén na propia Comisión de Queixas e Suxestión temos visto e debatido sobre queixas a este respecto. Non en tanto, desde o noso punto de vista, a solución ao tema dos vados non pasa tanto por elaborar unha nova ordenanza como propón o Grupo Socialista, como aplicar o sentido común. Antes de enviar un requerimento a unha comunidade de propietarios ou titulares de pasaxes, haberá que se asegurar de quen é a responsabilidade do mal estado do pavimento. Porque a ordenanza de actividades, instalacións e ocupacións da vía pública do Concello de Santiago, no artigo 90C, di: os titulares, as titulares das pasaxes de vehículos estarán suxeitos a manter o bo estado de conservación dos pavimentos e a limpeza dos accesos ao inmoble de graxa, aceites ou outros elementos que puderan depositarse como consecuencia da entrada e saída de vehículos. E isto último é o que o Concello debe xustificar, se o mal estado de conservación dos pavimentos é consecuencia desa entrada e saída de vehículos ou non. Mais cremos que se a flexibilidade ou non da norma está na interpretación, porén, o que non ten interpretación posible é a ordenanza fiscal que obriga o pagamento dunha taxa por ser titular da pasaxe permanente, é dicir, do vado. Se anunciou a Concelleira de Facenda a semana pasada que o Plan de Control Tributario loitará contra a fraude no pagamento de impostos municipais, e iso é o que agardamos. É moi fácil, ou relativamente fácil, facer seguimento do pagamento das pasaxes, e desexamos que con esa recaudación se poda contribuir tamén a facer fronte aos arranxos de beirarrúas, sexa ou non entradas de garaxes. As ordenanzas sempre se poden mellorar, e co paso do tempo e coa súa aplicación imos comprobando o eficaces e útiles que poden ser,
e así poder tamén correxir erros. É por iso que non nos opoñemos á creación dunha nova ordenanza, mas se cadra nestes intres, pois, o que é posible poder mellorar o xa existente. Noutra orde de cousas, cremos que tamén desde o Concello se debería abordar desde unha perspectiva tributaria. É certo que existe unha diferenciación na tipoloxía de vados, de vivendas unifamiliares, de edificios comuns, pero eu creo que tamén habría que facer unha reflexión de fondo sobre o modelo de tributación. Si é lóxico facelo polos metros dos propios portas do garaxe, co que eso coleva, por exemplo, en zonas como no caso do polígono do Tambre, e si o tipo de imposición que se fai pois está ben compensada, a respecto dun garaxe dunha vivenda unifamiliar a un garaxe que poida ter unha grande ocupación con 200, 300 plazas de garaxe, incluso no que ten que ver co propio motivo desta iniciativa do Partido Socialista, que é o propio desgaste por uso da beirarrúa pola entrada e saída de vehículos. Entón, aínda que xa sabemos que eso está contemplado, eu creo que un motivo de reflexión cando se volve a falar de ordenanzas fiscais incluso é a posibilidade de revisar iso, aparte de, por suposto, ter un maior control de evasión fiscal neste sentido. É moi fácil pagar o vado unha vez, ter o sinal diante do garaxe, que ninguén che aparque e non volver a pagar nunca máis. E todos e todas sabemos que en Santiago hai moitísimos vados que non cumplen cas súas obrigas tributarias, e iso, aparte de ser absolutamente insolidario, eu creo que tamén é algo que hai que vixiar e evitar desde o propio Concello. Moitas grazas, Sanduro. Señor Brunete. Moitas grazas, señor alcalde. Ao rematar eu a miña anterior intervención, fixo vostede un comentario irónico, simpático, dicindo que a votaba de menos. Agardo que cando dentro de 2 minutos remate esta intervención non diga que a vota de máis. Hai unha emenda presentada, non fixo alusión a ela, pero hai unha emenda presentada que non sei se aceptará ou non o señor Reyes. Como xa é público, non poucas familias e cidadáns composteláns están sendo vítimas do que poderíamos cualificar como un acoso patrimonial sorpresivo executado polo seu goberno, señor Noriega. Refírome á levosa exigencia que o Concello dirixe a non poucos contribuintes a fin de que arranxen as beiras rúas nos tramos de pasaxe que dan acceso aos garaxes. Nas últimas semanas esta gravosa imposición económica de dubidosa xustificación, cando menos polas formas e polos tempos, ben podería ser considerada como unha incursión recaudatoria, como unha especie de racia dun alcalde que o galope dun goberno fiscalmente desbocado expolia a comunidades de veciños, a comunidades de veciños de rúas como Manuel Vázquez Cacharrón, Xosé Chaorrego, Ferro Rosendo Salvado, San Pedro el Mezonzo, General Pardiña, República del Salvador. Todos eles están recibindo estes días apremiantes exigencias económicas. Estamos ante unha voraz batida económica que causa un prexuicio inesperado a numerosas familias e comunidades. Durou pouco o alivio que os cidadáns sentiron hai uns meses ao coñecer que a oposición, e particularmente o Partido Popular, impedía unha suba fiscal de Compostela Aberta. Polo que vemos, a venganza de Compostela Aberta por aquel aplauso cidadán á contención fiscal defendida polo Partido Popular non se fixo esperar. E tal a voracidade fiscal deste goberno que calqueira día nos cobrarán por respirar. Quero lembrar que este grupo popular na súa etapa de goberno non responsabilizou nunca as comunidades de propietarios polos desperfectos nas beiras rúas. Non é xusto imputar indiscriminadamente aos titulares das pasaxes os desperfectos. Primeiro, porque conforme a un criterio de imputación obxectiva, eses desperfectos non poden entenderse causados únicamente polos automóviles. Os desperfectos, en non poucos casos, se derivan dun deficiente, dun inadecuado proceso de urbanización no tramo de rúa onde se sitúa a pasaxe. Que lle pregunten, por exemplo, os veciños de Alfredo Brañas. E non hai que esquecer tampouco que en moitos casos hai coches alleos ás comunidades que montan nas beiras rúas aproveitando a existencia dunha pasaxe. Estes gravosos requerimentos do goberno pretenden ampararse nunha previsión legal que, por certo, en contra do que ten sinalado públicamente o Grupo Socialista, está vixente dende hai 20 anos. Pero, en todo caso, se trata dunha previsión legal que debería interpretarse dun xeito moi contido, moi prudente e excepcional. Pois, ademais da dificultade de imputar, como decía antes, obxectivamente os desperfectos ás comunidades de veciños, o requerimento ás comunidades xera unha situación de inequidade, tendo en conta que a igual número e igual peso de vehículos
protocolos por pasaxe, a resistencia e os costes de pavimento non son os mesmos no caso de todas as comunidades, como consecuencia de procesos de urbanización de diferente calidad ou de diferente solidez. Antes de reclamarlle nada aos contribuintes, compre mellorar a normativa, garantir a súa equidade no que atinxe, por exemplo, a imputación obxectiva dos danos, no que atinxe a determinación das causas concurrentes na da produción do desperfecto, no que atinxe o aseguramento dun factor de corrección na ordenanza 324 que teña en conta o número e o peso dos vehículos que supoñen unha carga para cada pasaxe, no que atinxe a limitación de número de reparacións que tería que afrontar unha comunidade nun período corto de tempo e no que atinxe a evitación dunha dobre imposición ao cobrar unha taxa de pasaxe ou exixir ao mesmo tempo unha reparación. Compre, pois, que se traballe nunha posible revisión da normativa integrando o parecer dos técnicos de Facenda, dos técnicos de tráfico e tamén dos técnicos de urbanismo a fin de regular cunha maior equidade fiscal a autorización das pasaxes e a prontitude do seu mantemento. Socializar determinados gastos non é algo sempre bo, obviamente, pero tampouco é bo que paguen xustos por pecadores. E pagarán veciños xustos por pecadores se non hai un factor de corrección no cobro da taxa, se non se imputan obxectivamente os desperfectos e se hai dobres imposicións. Conteña, pois, o Goberno de Compostela Aberta a voracidade recaudatoria, sexe o Goberno de Compostela Aberta considerado coas comunidades de veciños e busque o Goberno a equidade fiscal. E a tal fin, como apuntaba ao principio, nos presentamos unha emenda que o que fai, é redactar e propor, plantexar unha proposta de resolución que oriente mellor a reformulación das ordenanzas, que non sería somente a ordenanza de vado, senón tamén a ordenanza fiscal, e que as orienten cara á equidade fiscal, que é, ao final, a sustancia da cuestión. Nada máis, grazas. Sí que é certo que non preguntei aos ponentes se aceptaban a emenda ou non aceptaban a emenda. Non, digo simplemente, se queres decir si ou non, o digo, ou se non na segunda quenda. Moi ben. Xan Duro. Ben, é certo que a situación das beirarrúas da cidade é mala en moitos dos vaos da zona urbana, especialmente nos predios con maior número de habitantes e prazas de garaxe. Sobre a imputación ou non de si é causa deso ou causa de outro elemento, eu xa sei que a obesidade se está estendendo a marchas forzadas, pero non creo que haxa suficientes persoas pesadas como para afectar as beirarrúas. Sempre son os vehículos os que as afectan. Entón, o seu mantemento e conservación corresponde ás comunidades de propietarios. Isto non é un capricho noso, nin do Partido Popular, cando en outubro de 2012 aprobou con maioría absoluta a ordenanza vixente. Quizáis o compañeiro Alejandro, en vez de atender nada ao florido verbo que emprega nas súas respostas, podía ter reído esa ordenanza. E esta ordenanza obriga aos propietarios, o que é normal en todos os concellos, como por exemplo no de Ourense, cuxa ordenanza aprobada no ano 2010 sendo alcalde Francisco Rodríguez do Partido Socialista Obreiro Español, di así: o deterioro ocasionado nas beirarrúas con motivo do uso especial que comporta entrada e saída de vehículos con ocasión do vao concedido serán responsabilidade dos titulares de licenza, que están obrigados a reparalos por requerimento da autoridade competente dentro do prazo que se outorgue. Nos, dende Compostela Aberta, creemos que é un deber cívico de todas as persoas contribuir ao cuidado da cidade, de todos os espazos públicos. Joder. Perdón. Está robando, entrenándose. Isto como se califica autoboicot ou algo? Non sei moi ben, autoboicot. Ben, ahora que estaba tentando... Ben, dicía que creemos que é un deber cívico de todas as persoas contribuir ao cuidado da cidade e dos seus elementos e de todos os espacios públicos, pero particularmente, de forma indiscutible, esta máxima debese aplicar a que unha emprega de xeito exclusivo un espacio público financiado por toda a cidadanía, sendo evidente a relación causa-efecto no seu deterioro por parte deses usuarios directos. Non creemos aceptable que sexan outras persoas ou o Concello que sufrague este mantemento. Realmente rexeitamos a utilización demagóxica do mal estado dos vaos para suxerir que a cidade se estropeou de repente no último ano. O Goberno Municipal xa notificou a todas as comunidades de propietarios o seu deber de manter o bo estado as beirarrúas. Se agora se acumula ou se degudiza o deterioro dos elementos de espazo público é pola inacción e o abandono regulador e sancionador do anterior Goberno, que non aplicou a súa normativa, así como a carencia estrutural de mantemento dos anteriores gobernos durante unha época na que se dedicou todo o mundo a construir sin ter en conta os custos de mantelo posteriormente.
A intención deste goberno, efectivamente, proceder a unha revisión das taxas municipais no presente exercicio, facendo unha revisión global do sistema. Como os partidos da oposición saben, pois así se lles comunicou no debate das ordenanzas fiscais do outono pasado, moitos dos servizos municipais carecen a día de hoxe de estudos económicos. Esa é a razón de que se acometeran separadamente impostos e taxas durante os debates das ordenanzas fiscais. Para Compostela Aberta resulte inadmisible que nesta cidade moitas taxas e prezos públicos se estiveran cobrando durante os últimos anos sen contar cos necesarios estudos económicos, documentos imprescindibles, si o que se persigue de verdade é elaborar un sistema fiscal xusto, equitativo e sustentable. Ese o que se quere, cobrarlle a veciñanza da cidade exactamente o custo do servicio que se lle ofrece. Neste sentido, parecenos moi ben mellorar a equidade fiscal na taxa dos vaus, como propuxo o Bloque Nacionalista Galego. Actualmente a tarifa dos vaus do noso Concello é todo o contrario a equitativa. A taxa cobras en función da superficie lineal ocupada polo vau e en función do seu tipo, ordinario ou con valos. En cambio, non ten en conta nin a intensidade de uso, nin o tipo de garaxe, unifamiliar ou de comunidade de propietario, nin tampouco a localización da rúa onde se atopa. Nese sentido, como é algo que como indico, temos asumido e a pesar de non estar totalmente de acordo co enfoque que fai esta proposta do PSOE, imos a votar a favor porque é unha proposta que xa plantexamos diante deste pleno. Grazas. Gracias, Anduro. Segunda quenda, Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Bueno, con respecto á emenda que propón o Grupo Municipal do Partido Popular, nos, como emenda de sustitución, non a asumiríamos, porque nos entendemos que é necesaria unha elaboración dunha ordenanza municipal de vados. O que si engadiríamos sería non soamente iniciar o procedimento de elaboración dunha ordenanza municipal de vados que regule isto de forma máis detallada e concreta a casuística e a realidade da nosa cidade, e a revisión da normativa municipal vencellada a fin de regular con maior equidade fiscal a autorización dos pasaxes aos garaxes e a prontitude no seu mantemento. Se o Partido Popular está de acordo con esta incorporación, non aceptamos como unha emenda de sustitución, sino como engadir. O final da nosa proposta de resolución, engadir o seguinte: e a revisión da normativa municipal vencellada a fin de regular con maior equidade fiscal a autorización dos pasaxes aos garaxes e a prontitude no seu mantemento. Se están de acordo, nos aceptaríamos esa proposta. Simplemente decir que todas as intervencións que se fixeron neste punto, a verdade é que para nós poñen de relieve o interese precisamente de iniciar este procedimento dunha nova ordenanza. Comentaba o concelleiro Xanduro un exemplo que era Ourense. Un dos meus compañeros decíame que por Ourense pasou Miño, por Santiago pasou Sarre ou Sarela. O certo é que hai moitas outras ordenanzas que aportan unha serie de cuestións que deberían ser avaliadas. Por exemplo, a ordenanza de Madrid non incorpora a obriga das comunidades de veciños de facer o mantemento, somente o pago das tasas. Outras ordenanzas establecen que a tasa incorpore parte do custe de mantemento. Outras ordenanzas establecen que se diference, como decía antes o voceiro do BNG, a ubicación dependendo das rúas e dependendo, polo tanto, do valor catastral dos inmobles. Outras ordenanzas plantexan que se teña en conta o número de prazas do garaxe. Polo tanto, todo isto o que fai, evidentemente, é sumar, non no sentido de que é necesario facer esa revisión, polo tanto, iniciar ese proceso para unha nova ordenanza, neste caso, unha ordenanza concreta de vados. Solamente gustaríame facer dúas puntualizacións á intervención do concelleiro do Partido Popular. A primeira é unha puntualización, é dicir, quen fixo a proposta ao pleno de ordenanzas de que se baixara a carga fiscal do imposto de bens inmobles foi o Partido Socialista. A proposta do Partido Popular foi manter a carga fiscal, pero a última hora vostedes apoiaron a proposta do Partido Socialista, o que nos lle dimos obviamente a benvida. Efectivamente, o resultado foi unha baixada necesaria neste momento nesta cidade para os veciños e as veciñas da carga fiscal, concretamente do que fai referencia ao imposto de bens inmobles. E despois, outro pequeno comentario
que ten que ver, algo que tamén dixo o concelleiro, pero que o leva dicindo o Partido Popular ao longo de todo este pleno e tamén de algún dos plenos anteriores, é que é curioso o doble criterio que teñan vostedes con respecto ao tema de mirar atrás. É dicir, a vostedes non lles parece axeitado que se mire cara atrás dos últimos 4 anos, os anos dos 3 alcaldes, os anos dos 6 procesos de investigación judicial abertos, porque entenden que o 24 de maio de 2015 xa se avaliou eso, pero non teñen inconveniente, nalgún dos casos en ter máis da mitade do tempo que lles corresponde para fixar a súa postura en falar do que aconteceu hai 10, 15 ou 20 anos. Eu entendo que o criterio debería ser o mesmo, pero bueno, esa é cosa vosa. Moitas gracias. Señor Rubecela, algo que engadir? Señor Brunete. Gracias, señor alcalde. Señor Reyes, a previsión legal está aí dende 1998. Simplemente o que quería decir é que, por lo tanto, non se pode decir que esa previsión legal que sirve de apoio actualmente ao Grupo de Goberno para facer unha reclamación ás comunidades de propietarios trae causa dunha innovación do Grupo Popular. Non é así. Está dende 1998. Que sucede, señor Duro? Que as normas hai que interpretalas, non se aplican automáticamente, sobre todo pois cando se aplica esa previsión legal, hai que estar certos, hai que estar seguros de que se pode facer unha imputación obxectiva do dano causado nas beiras rúas. E non é tan doado. Non é tan doado porque, hai exemplos, eu vía esta mesma mañana, por exemplo, na rúa Entre Ríos, hai unha pasaxe e hai coches que non pertencen á comunidade que acceden por esa pasaxe e acceden, por exemplo, ao edificio de servicios sociais. É dicir, polo tanto, non hai unha evidencia e despois non se pode facer tan doadamente unha imputación obxectiva porque o tipo de beira rúa é distinta, hai beiras rúas que teñen ao mellor unha plataforma de hormigón e outras non a teñen e polo tanto non se pode responsabilizar do mesmo xeito as comunidades de propietarios. É evidente que hai que mellorar a taxa, está vostede confundido porque a actual taxa si recolle unha relativa diferenciación que o factor H en función do tipo de garaxe, pero tamén é certo que probablemente non sexa a diferenciación máis a caída e que sexa necesario avanzar pois na proporcionalidade ou na equidade fiscal dese factor H, distinguindo o número de vehículos que acceden a cada unha das pasaxes. E, sobre todo, isto tamén é unha cuestión de formas. Non é moi considerado cos veciños e cos contribuintes enviarlles requerimentos apremiantes aplicando unha norma que nunca se aplicara porque nunca se fixera unha interpretación tan favorable á voracidade fiscal da administración. Nada máis, grazas. Queres algo engadir, Xanduro? Bueno, eu simplemente por alusións, porque como a culpa dos vados é miña e non tiven... Non, digo polo que saía hoxe na prensa, non? Por facer terapia de grupo, porque evidentemente na tramitación non tiven nada que ver. Sí que me gustaría, e como o señor Brunete tamén me interpelou pola cuestión de se me divertía tamén esta intervención, pois tamén me divirte moito. Entón, simplemente decirlle que home, sería todo moito máis fácil a hora de basear todo nunha cuestión interpretativa, que as ordenanzas estiveran ben claras, non? E que este tipo de cuestións que vostede está interpretando, e tamén fixo alusión Rubén, pois hubiera quedado de alguna maneira meridianamente claro na ordenanza que aprobaron de ocupación de vía pública a finais do 2012 que hoxe tiven a ben revisar e eu, a verdade é que despois deste debate sí que me queda claro unha cousa, que é necesario a redacción dun novo texto, porque decir que había que interpretar en un outro sentido con ese texto eu tampouco teño moi claro, eu tampouco teño moi claro dentro do punto de vista legal. Entón, non sei que estamos de acordo en que hai que facer outra interpretación, pero sí que eu agradecería que tamén recoñeceran a súa paternidade nos textos e, se non, que fixeran tamén un libriño de usos destos e como interpretalos, por lo menos os que aprobaron vostedes, porque bueno, xa que hai que compartir a paternidade, por lo menos compartir a todos e todas dunha maneira pois intelixente, non? E bueno, sí que nos estamos de acordo en que hai que redactar un novo texto e valorar con todos estos matices que aquí saíron no debate e que deben servir tamén para enriquecer ou polo menos para que non quede o marxen a interpretación, porque moito texto normativo e logo parece que non hai que cumplilo, non? Entón, bueno, non imos a votar a favor, simplemente era por alusións o texto. Creo que por unanimidade que a aceptación desa transaccional, se lle pode pasar o texto ao secretario logo de como é o definitivo para que se aceptou o Partido Popular. E pasearíamos a unha moción do Partido Popular sobre a adhesión ao acordo do Parlamento galego para a inclusión do Códice Calistino na memoria do mundo da UNESCO. Hola, boas tardes.
de novo. O Pleno do Consello Xacobeo, órgano composto polo Estado das Comunidades Autónomas por onde discurre o Camiño de Santiago, acordou na súa xuntanza celebrada nesta cidade no pasado mes de decembro presentar a candidatura do Códice Calistino a UNESCO para a súa inclusión no Rexistro da Memoria do Mundo, unha iniciativa posta en marcha en 1992 que procura incentivar a protección e a concienciación sobre o patrimonio documental da humanidade. Neste mesmo senso, o Parlamento de Galicia aprobou por unanimidade na sesión plenaria do 24 de febreiro pasado unha proposta presentada polo Grupo Popular para instar a Xunta de Galicia a traballar nesa dirección. Como sabemos, os códices son libros manuscritos anteriores á invención da imprenta, ilustrados con debuxos didácticos que tratan de axudar a comprensión de textos sagrados, máis que co paso do tempo e na actualidade teñen un importante valor cultural, histórico, artístico e de transmisión das orixes da nosa cultura. A nosa cidade ten a fortuna de contar con importantes vínculos cunha desas obras, en concreto o noso Códice Calistino, que ten por título o nome da nosa cidade, o que se sinala no seu primeiro folio, Ex Res Signatur Iacubus Liberis te Vocatur. Este libro titúlase simplemente Santiago. Esta compilación foi ordenada a un grupo de teólogos e ilustradores no entorno do ano 1120 polo arcebispo Gelmírez. Coñécese polo nome Calistino porque os seus autores quixeron facer creer que fora o Papa Calisto quen o fixera porque era un bon benefactor de Santiago de Compostela. Elevado a categoría de símbolo da catedral e da propia Compostela, foi conservado durante 8 séculos nesta última e marcou a pauta do culto e foi a primeira guía do peregrino medieval. Compostela, con esta xoia única que é fonte de investigación nacional e internacional, conta cun brillante conxunto para a celebración da Tiluxia que ningún outro santo obtuvo na Idade Media. Antes de que o mestre Mateo alzara no pórtico da gloria os anciáns do Apocalipse cos variados instrumentos, xa estaba recollida na códice a presenza actuante dos músicos naquelas vigilias da catedral. Trátase, por tanto, dun dos máis importantes testimonios da cultura europea deste período. Cumpre agora, polo tanto, que desde o Concello de Santiago de Compostela, ao igual que se fixo desde a Cámara de Representantes do Pobo Galego, haxa un apoio explícito ao inicio de trámites para acadar que a UNESCO inclúa o Códice Calistino no seu rexistro de memoria do mundo, onde se atopan obras similares como poden ser os beatos medievais de España e Portugal e os vocabularios indígenas do Novo Mundo. Acadar esta consideración lle otorgaría ao Códice unha protección moi especial e un recoñecemento non só por seu alto valor histórico nos contextos culturais de orixe, senón tamén pola súa importancia para a historia da humanidade. Con independencia a parte dos pasos que tanto a Xunta como o Ministerio de Cultura, competente nesta materia, poidan iniciar neste proceso, este grupo municipal considera unha obriga para a cidade onde radica e se conserva esta prezada obra que a Corporación Municipal sume seu apoio e seu respaldo a unha iniciativa que redundará en beneficio dun maior conhecemento e difusión da nosa cidade, da cultura e do patrimonio cultural de Galicia e tamén da potenciación das peregrinacións a Santiago de Compostela. Por todo isto, este grupo presenta esta moción que se concreta no seguinte acordo. O Concello de Santiago de Compostela adírese ao acordo unánime adoptado polo Parlamento de Galicia en data 24 de febreiro de 2016 e insta a Xunta de Galicia a propiciar contactos con institucións e organizacións políticas, sociais e culturais que apoien e reforcen os trámites a realizar para acadar a inclusión do Códice Calistino no Rexistro de Memoria do Mundo da UNESCO. Moitas gracias. Moitas gracias, Pepa. Goretti. Ben, o Grupo do Bloque Nacionalista Galego vai apoiar esta proposta unha vez que xa foi tamén referendada por unanimidade no Parlamento Galego.
o único que quería aproveitar para salientar xa que se fai é algún outro aspecto que tamén se debería de incluir e que desde logo que nos debería de preocupar ao conxunto de cidadáns e cidadás deste país, concretamente, moi concretamente as persoas que habitamos en Santiago de Compostela, non? É que o feito de como a Xunta foi deixando de todo a custodia á Igrexa, non? De cuestións de libros, absolutamente, e así pasou o que pasou e así pasa o que pasa, non? Realmente isto debería de vir acompañado tamén dunha serie de medidas para, polo menos, que todo aquel patrimonio bibliográfico que está custodiado pola Igrexa Católica realmente que se garanta por parte da Xunta que teñen toda a vigilancia e a seguranza absolutamente necesaria, que teñan todos os libros que requiran esa catalogación que se xan declarados BIC e que, ademais, que poidan ser expostos ao público, porque moitas veces o que pasa tamén é que todo este valor absolutamente incalculable, este patrimonio cultural galego, pois está inaccesible non para o conxunto da poboación, non? Entón, nese sentido, pois polo menos quede constancia que a beira de medidas como estas debería de desenvolverse moito máis a Lei de Patrimonio Cultural de Galiza e intentar, polo menos, que todos os bens que teñan un valor singular o lóxico e que estivesen custodiados por institucións públicas galegas, non? Eso sería o normal, non? Moitas gracias, Goretti. María. Moitas grazas. Bueno, este Grupo Municipal Socialista apoia decididamente a candidatura do Códice Calixtino para a súa inclusión no rexistro da Memoria do Mundo da UNESCO. Pola estreita relación entre esta obra e a nosa cidade e polo especial valor bibliográfico do Códice, esta iniciativa debería recibir, desde o noso punto de vista, un respaldo unánime do pleno desta corporación. Os beneficios que suporía dito recoñecemento internacional son evidentes, tanto para a difusión do noso patrimonio cultural como para potenciar aínda máis o atractivo turístico de Santiago. Daquela, esta proposta conta con noso voto a favor. Nada máis. Moitas gracias, Marta. Tamén o Grupo de Compostela Aberta vai a apoiar esta proposta. Nada máis. Sí. Epa. Perdón. Non. Simplemente dar as gracias aos compañeiros polo vosso apoio. Moitas gracias. Enténdese logo, señor secretario, aprobada por unanimidade. E entraríamos no debate das dúas últimas mocións que tratan a mesma temática, co cal, ainda que se van a votar de maneira diferenciada, vaise facer un debate único, según se acordou. Eu pensei que eran tres, pero non son dúas, porque o BNG o que presentou foi unha emenda, hoxe cando falábamos en unha emenda á moción de Compostela Aberta. Co cal, si inicia o debate por orden, Concha, respecto a... Unha cuestión de orden. Sí. Non tiven, vamos, non me quedou claro na Xunta de Portavoces, a declaración institucional non anula o debate e a votación destas mocións. Iso foi o que acordamos hoxe en Xunta de Portavoces. Acordamos de manter as mocións e debatilas e votalas. Eu entendí noutra cousa. Eu entendí que asinábamos a declaración institucional e que logo únicamente centramos no debate e nas accións que desenvolvería o Concello para, de algún xeito, visibilizar esta cuestión. Paco Reyes, non sei se estás escoitando, quero dicir que o que eu hoxe entendín é que a declaración institucional non eliminaba o debate das mocións e a votación, non? Incluso falouse dun debate único, é dicir, na propia Xunta de Portavoces, dun debate único para logo someter a votación. De feito, eu preguntei explícitamente sobre esta cuestión. Eu así o entendín, quero dicir, non sei o resto dos grupos. Ti, Rubén, entendixes así? A ver, eu entendín o tema de debatir precisamente como manifestar o rexeitamento por parte do Concello, porque o certo é que as propostas de resolución agás da última, a que fai referencia ao símbolo, a verdade é que non son moi diferentes as de Compostela Aberta e as do PSDG. A lo menos entendemos nós por a lectura, polo tanto, nós non temos inconveniente nin en debatir conxuntamente as mocións completas ou exclusivamente o punto dos símbolos. Ou deixamos a decisión da presidencia da corporación. A estas alturas do día... Sí, Concha. Eu como
boa tarde, de novo. Eu, como antes de entrar me correspondía este apartado, preguntei ao alcalde e entendín que facíamos un debate conxunto, pero que o que iba incorporado na declaración institucional e nas mocións, pois que o dábamos por recollido. De feito, eu tiña feito unha presentación global que non sei se vale, e despois íbame centrar en... Na cuestión simbólica. Sí, pero... A cuestión é que a declaración institucional non recolle ninguna actuación en relación coas bandeiras. Eso sí que aparece nas mocións. Claro. Pero correcto, bueno, pues entonces facemos un único debate de cada un dos portavoz. Vale. Sí. Eso foi o que entendera eu hoxe na xunta de portavoz. Por non seguir interpretando, Concha, vamos, e porque son as 9:15, imos a Eso, bueno, eu entendo que... Si empregas ca túa quenda... É rápido, eu entendo que efectivamente que a declaración institucional acordada e que as mocións presentadas, pois únicamente vimos a sumarnos aos millóns de cidadáns e cidadás europeas que, como en Santiago, o pasado sábado, onte e agora mesmo que están en vixilia na praza do Obradoiro, sumámonos a quen denuncia que este acordo, ou mostra que este acordo é un reflexo de políticas inhumanas, inmorais e ilexítimas que contradín principios fundacionais da Unión Europea. Porque este acordo é contrario á Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea, como se falou aquí na declaración institucional, incumpre a Convención de Xenebra e o Estatuto das Persoas Refuxiadas, refrendado por Nacións Unidas, infrinxe a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que establece no seu artigo 14 o dereito de asilo en calqueira país. Por eso non podemos aceptar este acordo e non podemos compartir nunha idea ou un proxecto europeo que vulnera os principios e os dereitos humanos máis elementais. Traballamos logo para construir outra Europa máis xusta, social, solidaria e humanitaria que garanta a acollida e os dereitos das persoas refuxiadas que foxen da guerra e da tortura, e así o manifestamos na declaración institucional que acordamos. Propoñemos a este pleno que se adopten os acordos que viñan na moción e que entendo que todos quedan recollidos na declaración institucional, a excepto do manexo dos símbolos. Entón, en este sentido, Compostela Aberta mantén o acordo proposto no punto 5 que di que como expresión de rexeitamento do tratado e de solidaridade cas persoas desplazadas e solicitantes de asilo, así como de dó polas que faleceron na súa fuxida, a bandeira europea situada no Pazo de Raxoi ondeará a media asta durante o próximo mes. Por que propoñemos que a bandeira europea ondee a media asta? Sencillamente porque é a manifestación simbólica institucional de luto e dor. Luto e dor polo que está ocurrindo en Europa, ás portas de Europa. E neste sentido non aceptamos a emenda que propoñía o BNG de retirala. Tamén decir que si se visibiliza a bandeira europea a media asta, preguntarémonos que pasa. Si non hai bandeira, pois mira, pudo leválo ao aire, pudo nunca estar nese lugar e naide reparar na situación. Entón, por eso nos creemos que institucionalmente é máis correspondente á manifestación de loito que habitualmente facemos cando acontece un suceso humanamente doloroso para o noso concello ou para a nosa institución. E sumámonos así pois a todas as outras manifestacións cívicas de solidaridade e dolor. Moitas gracias, Concha. Señor Paco Reyes, tamén o digo porque hai outra moción como ponentes e logo seguimos ca quenda. Grazas, señor alcalde. Compañeras e compañeros de corporación, a Europa na que cremos os e as socialistas ten nos valores compartidos e especificamente na solidariedade e na xenerosidade un dos seus piares fundamentais. A unidade da cidadanía de Europa ou se fundamenta sobre o que nos é común ou simplemente non será. Por iso, dende o PSDG-PSOE, nos opoñemos firme e frontalmente ao proxecto de convenio que se pretende asinar con Turquía sobre a cuestión da devolución das persoas refuxiadas. Unha posición fundamentada non só en que o texto incumpre os convenios internacionais asinados sobre esta cuestión específica, senón e sobre todo porque os preacordos acadados violan radicalmente os convenios mundiais sobre dereitos humanos.
uns dereitos humanos base imprescindible da xustiza, da igualdade e da democracia. Por iso firmamos a declaración institucional a que hoxe o secretario deu lectura hai un momento. Dende este posicionamento rotundo, tamén dicimos que non compartimos a retirada da bandeira da Unión Europea das institucións democráticas. O concepto de Europa unitaria vai máis alá deste feito puntual. Queremos a Unión Europea en o que representa. Por iso rexeitamos decisións que debilitan o concepto de Europa humanitaria que defendemos, pero non rexeitamos a unión dos países que procuran, a través do camiño e o esforzo común, acadar un espazo de convivencia social, económico e político que faga desa Europa que queremos un referente no mundo. Mellorar e avanzar no modelo común, pero sen desbotar o construído nin o que está por construir. Porén, incidindo nesa solidaridade, a nosa proposta é non a retirada da bandeira da Unión Europea, senón que estea a media asta para, en sinal de dolo, amosar o noso compromiso con o que ACNUR, o Alto Comisariado das Nacións Unidas para os Refuxiados, plantexou que dende o ano 2000 máis de 26.000 persoas perderon a vida tentando de chegar a Europa. Só en 2015 perderon a vida 3.770. ACNUR chegou a calificar o Mediterráneo como a extensión de auga máis mortal para refuxiados e migrantes. Iso é o que xustifica para nós poñer a bandeira da Unión Europea a media asta. Pero nós entendemos que a nosa cidade é unha cidade claramente singular. Santiago de Compostela é a capital de Galicia. Santiago de Compostela é unha capital europea. Por lo tanto, Santiago ten unha responsabilidade de amosar un símbolo que precisamente convoque as conciencias de todos e todas os europeos. Por lo tanto, nos entendemos que é necesaria unha actividade singular, porque singular é a nosa cidade. Por lo tanto, eu entendo que en xunta de voceiros pois se poda acadar unha proposta dun acto ou dunha actividade que poda proxectar e que poda promocionar precisamente esta chamada ás conciencias de todas e de todos e que sea singular de Santiago de Compostela. Mais nada, moitas. Moitas gracias, señor Paco Reyes. Rubén. Vou facer o comentario eu. É evidente que hai vontade por parte do conxunto da corporación nesa declaración institucional que recolle cuestións que nos unen a todas as persoas que estamos aquí. Aínda así, eu quero centrarme nalgúnha cuestión que, desde logo, desde a perspectiva do que defende o Bloque Nacionalista Galego, non está recollido. Non está recollido nesa declaración institucional, nin está recollido en ningunha das dúas mocións que presentan aquí, tanto Compostela Aberta como o Partido Socialista. Unha delas é, todo o mundo estaremos de acordo no terrible que supón, na violación de dereitos básicos, no que significa este acordo entre a Unión Europea e Turquía, eso estamos de acordo por completo, e no que significa a crise para as persoas refuxiadas, a dor, o loito, é certo, a tristura que ocasiona. Mas hai un elemento que desde a nosa perspectiva falta, e é ir ás causas estruturais de que pasa e onde está a orixe destas cuestións, porque realmente o que debemos aspirar é que a todas as persoas poidan viaxar polo mundo, mas poidan vivir nos seus territorios, e a orixe está nunha guerra, e nunha guerra que tamén ten uns causantes. Os causantes son as políticas imperialistas dos Estados Unidos, dos seus aliados. Realmente hai unha cuestión que aí non se recolle, que a nosa emenda recollía perfectamente para incluir xunto, rexeitar as políticas imperialistas da propia Unión Europea dos Estados Unidos, que o que fan é organizar, fomentar, armar mesmo determinados grupos para logo xustificar intervencións e despois provocar estes dramas humanos. Non negar esa realidade significa quedar nun apartado concreto e non ir ao fondo das cuestións. En ese sentido, nos entendemos tamén para homoxeneizar con outros concellos. O que están a facer outros concellos e outras institucións é mostrar non tanto loito, tristura e dor que sí, senón rabia, indignación e vergoña. E para iso, o significado máis forte neste caso, desde a nosa perspectiva, é a retirada da bandeira nestes momentos. Por iso nos defendemos esa inclusión destas dúas cuestións para homoxeneizar co que están a facer outros concellos. Parécenos que é o lóxico que se faga así, porque iso significa ir un pouco ás causas e incluir máis que a cuestión simbólica é o que significa o que está detrás de rexeitamento das orixes desa política absolutamente imperialista e destructiva de guerra, de fomento de guerra. Nese sentido, nos, polo menos, quixéramos
esperamos que houvese unha reflexión a este respecto e por iso incluímos este punto que, xa digo, non está na declaración institucional nin nas mocións que se presentaron. Señor Agustín Hernández. Sí, moi brevemente, ben, deixando claro que estamos de acordo e compartimos o 100% e por iso asinamos esa declaración institucional na busca, lóxicamente, de tentar atopar o máximo consenso nun drama humano, que é do que estamos a falar, un drama humano alleo ás competencias deste pleno, pero un drama humano que non pode deixar pois frío a ninguén. Nos creemos que o peor que se pode facer ante un drama humano é facer uso demagóxico do mesmo. Entendemos que, tal e como marca o regulamento, non aceptarse a emenda, o que imos a votar é a moción do Partido Socialista e a moción de Compostela Aberta. Estamos de acordo no contido das dúas e, por tanto, imos votar a favor. Penso que ninguén dubida de que Santiago de Compostela é diferente a Lugo, con un goberno socialista en minoría que, pois, eliminou a bandeira de Europa, é diferente a Vigo, donde un goberno socialista en maioría dixo que non tiña que facer eso e, polo tanto, deixou a bandeira de Europa. Nos creemos que é un erro xogar nesa, entre comillas, guerra das bandeiras. Nos creemos que sí que deberíamos tentar atopar algo diferente. Santiago é cuna do europeísmo, ten múltiples premios ligados á súa vocación europea. Alguén dixo que Europa foi feita ao longo do camiño de Santiago, probablemente sexa certo. Santiago é solidario, Santiago é a capital de Galicia, Galicia é terra de emigrantes, o dice un madrileño, pero pois penso que teño interiorizado a condición de galego, posto que vivo tributo en Galicia, non? E, polo tanto, sinceramente, pois, utilizando, é un tema dramático, é un tema sobrecogedor, non parece igual a caído utilizar isto que vou utilizar, pero como o señor Rubén Cela neste pleno non dixo esta típica brincadeira que utiliza en todos os plenos, vou utilizarla eu. Si poidéramos arranxar calquera de nós o problema dos refuxiados, esas imágenes abrallantes, tremendas, pois, quitando unha bandeira, estou seguro que calquera de nós, tamén deste grupo, subiría o tellado deste concello sin necesidade de dos bombeiros e quitaría, incluso do Partido Popular quitaría a bandeira de España, por suposto, non cabe ninguna dúbida, pero penso que o tema é bastante máis serio, sinceramente. Creo sinceramente que este concello debería facer algo diferente, algo especial, algo que marcara pois unha referencia e que é certo visibilizara e amosara o drama que se está a vivir nas nosas portas. Creo que ese esforzo deberíamos de facer como corporación e incorporar o resto das administracións da nosa cidade e, por que non, de Galicia inteira. Penso que ese é un traballo que temos diante e iso é o verdadeiramente importante. Arriar a bandeira sería, na miña opinión, un erro. Bueno, situar a bandeira a media asta é certo que pode ser, por desgraza, un recoñecemento, un recordo dos mortos que son incontables, por desgraza, e, polo tanto, pois, nós, insisto, imos votar a favor das dúas mocións e asinamos ese acordo. Moitas gracias. Moitas gracias, Agustín. Alguén quere facer? Eu, de todas maneiras, antes de seguir, porque vexo que hai unha vontade, sí que recollo as propostas xeralizadas de acordar a maiores de cuestións simbólicas co que ten que ver os símbolos a través da denuncia que está a acontecer, bueno, pois coordinar conxuntamente en xunta de portavoces outro tipo de iniciativas, non só a nivel institucional, sino que tamén conecten con todas as iniciativas cidadáns que está habendo na cidade, non? Porque ahora mesmo na Praza do Obradoiro hai unha vixilia, houve onte unha concentración no Toural, e tamén un pouco para conectar pues, un pouco con ese sentir cidadán, non? E o mellor tamén darlle voz a ese sentir cidadán para ver que tipo de acto podemos facer como cidade, non? Non estaría de máis, o sea que si mañán queren incluso podemos facer unha xunta de portavoces e comenzar a falalas, se o teñen a ver. Concha. Imos pechados a pechar e a intentar chegados a este punto solo, concordar co do alcalde e decirlle que
temos prevista en proceso de execución unha actividade singular en Compostela, eu creo, non é coordinada, é unha iniciativa da Concellería de Políticas Sociais da área de inmigración e que terá a súa presentación a que estarán convidados o 3 de abril e é unha exposición en grande formato situada no Obradoiro do fotoxornalista galego Gabriel Tizón, que agora mesmo está en Grecia xustamente para documentar e ensinar ao mundo, e que mellor marco que a Praza do Obradoiro, unha cidade de acollida, ensinar ao mundo coa súa sensibilidade social e artística o drama que está ocorrendo nas fronteiras europeas. Eso está previsto, terán coñecemento da inauguración e o acto e verán durante o mes de abril a exposición na Praza do Obradoiro, durante o mes de maio na Dársena de Xoán 23 e durante o mes de xuño, na Praza Roxa. Son unhas fotografías en formato de 2 metros por 1,5 metros e creemos que, de impacto. Eso, obviamente, non suple en absoluto o que acaba de recoller o alcalde e que é vontade deste pleno municipal. Máis nada. Bueno, respecto Goretti, sí, por... Queres... Non sei se queren facer... Sí, segunda cuestión. Si non lle importa... Non, é unha pregunta que lle quería facer ao secretario porque a verdade é que esquecín de facela na miña primeira intervención. Bueno, en realidad son dúas preguntas. A primeira é que a declaración do dolo, se eu non lembro mal, terían que ser as 3 bandeiras, non? As que estiveran na media asta. A europea, a española e a galega. Penso. E despois, quen resolve, se non lembro mal, a declaración do dolo é decreto da alcaldía, non? Non empecemos a menear as bandeiras, non empecemos a menear as bandeiras. Eu pregunto. Non, eu entendo que que estás a falar da bandeira europea en este caso, como cuestión simbólica. Creo que cando é dolo é únicamente a bandeira española. Creo, pero bueno. Por favor, no. Sí, Goretti. Non. Sí. Mini, que aínda sen recoller a totalidade das nosas posicións que quería deixar claras, nos imos votar a favor das dúas mocións, por tanto, non hai nada. Pues agradecese e enténdese entonces un voto por unanimidade en ese sentido e con isto pechamos a sesión e vos agradecemos a todos o voso tempo.